Bueno, pois, boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comenzo a este pleno, o pleno ordinario de 4 de marzo de 2021, con 16 puntos na orde do día. Sí, parece que funciona. Entón, damos comenzo ao pleno. Punto primeiro, aprobación se procede das actas da sesión ordinaria do 7 de xaneiro de 2021, da sesión extraordinaria urxente do 2 de febreiro de 2021 e da sesión ordinaria do 4 de febreiro de 2021. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos entón ao punto número 2, dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 118/2021 a 232/2021. Non sei se algunha intervención. Pasamos, pois, ao punto número 3, dación de conta do período medio de pago e morosidade correspondente ao cuarto trimestre do exercicio 2020. Doulle a palabra ao concelleiro de Facenda. Boa tarde. Bueno, xa se deu conta tamén na comisión informativa e o máis relevante que destacar que no informe de Tesorería se ve que o cuarto trimestre foi de 9,24 días, que a evolución no ano foi positiva desde o punto de vista que empezamos con 62 días no primeiro trimestre, 69 no segundo, 32 no terceiro e 9 días no cuarto, e además que, bueno, se pagaron 2.700.000 euros redondeando, non? Entón, bueno, un balance positivo, pero, bueno, nunca o suficientemente breve o período, porque se vivemos o conxunto do ano, o Concello foi relativamente lento pagando, non? Pero, bueno, o último trimestre foi positivo. Se hai algunha palabra? Nada. Pues pasamos ao punto número 4, dación de conta da execución orzamentaria trimestral correspondente ao cuarto trimestre do exercicio 2020. Doulle a palabra ao concelleiro de Facenda. Bueno, esta dación de conta tamén foi a comisión anterior, está toda a documentación todos os concelleiros tiveron acceso á documentación e eu creo que é importante, bueno, ver que ao final de ano se executou unha parte importante do orzamento, non? E en relación a anos anteriores, pois, non os importes moi similares. Algúna intervención? Sí, moi boa tarde a todos. Bueno, primeiro deixar claro que, evidentemente, que a documentación estiveron accesos os concelleiros, en concreto en estes puntos, en outro máis adiante, pois xa faremos unha intervención ao respecto, porque realmente os asuntos que se traen a ditaminar ao pleno pois pasan, en xeral, na maioría dos casos, por ditámenes nas diferentes comisións, non sería esta unha excepción. Pero centrándonos neste punto, na execución trimestral, sí que nos chama poderosamente a atención que exista esa necesidade dese axuste, se non lo pode explicar o concelleiro de Facenda, de menos 526.098,74 euros. Se nos pode dar unha explicación ao respecto. Despois tamén nos gustaría intervir en función do que nos explique o concelleiro de Facenda. Moitas gracias. Algúna outra intervención? Nada? Concelleiro de Facenda? Sí, sabe que o capítulo de investimentos non hai que axustalo sempre a final de ano, porque o orzamento prorrogado dun ano para outro, os investimentos do ano 19 no ano 20 xa non se prorrogan. Entón, os axustes veñen de aí. Algúna outra intervención? Bueno, usted o acaba de decir, nos gusta que veña este terreo. Ten usted un orzamento prorrogado do ano 19, un orzamento prorrogado dun goberno feito cando era alcalde o señor Gumersindo Galego e aprobado o 7 de xaneiro de comenzos de ano. Vostedes levan aquí, decía antes, levamos uns meses, levamos 3, ora xa levan un ano. Estiveron gobernando este concello con un orzamento prorrogado do anterior goberno. Entonces,
porque vostedes non fixeron os seus deberes, non trouxeron un orzamento a este Concello, pois se ven obrigados a este tema. E dito isto, voulle a decir e a aproveitar este punto, non sei que pensa vostede das bonificacións que aparecen nesta execución trimestral, que se recollen aí todas. Todas as bonificacións en tema de impostos, en temas de tasas, que aparecen reflexadas en esta execución orzamentaria, foron creadas tamén baixo o goberno de Gumersindo Galego. Dende aquí, levamos pedindo en diversas ocasións, e máis nestes tempos de crise sanitaria, que van facer, que vexan este reflexo na execución orzamentaria do ano 2020 con esas bonificacións e solicitarlle se van a ter pensado facer algunha modificación en canto a impostos, en canto a tasas, e realmente, como ve vostede, esas bonificacións están a beneficiar a moitísimas persoas, pero realmente tampouco están perxudicando a inversión do noso Concello, non? Ou usted pensa que sí que lle están perxudicando? Non sei que ten que ver eso coa execución trimestral. Na execución trimestral, dase conta das bonificacións. Estou falando eu. Era unha pregunta a mí mismo, ao aire, unha pregunta retórica que se chama. Vamos a ver. No informe veñen as bonificacións, as tasadas pola lei e as que son potestativas polo Concello. Veñen aí refletidas. Ben, son parte do documento. Nos eso non o vamos a discutir. Vostedes preguntaron, levan preguntando se van facer modificacións. Se fixo unha modificación xa o ano pasado en relación ao tema das terrazas e se van seguir facendo modificacións. Xa o contestamos varias veces, pero se vamos facer modificacións das ordenanzas que me estou salindo do punto do orden do día, cando corresponda e como corresponda e ben feitas. O que hai que decir que o seu orzamento de 2019 deixou un lastre no 2020 de 1 millón de euros. E hai que decir que o seu orzamento de 2019 prorrogado no 2020 non deixou ese lastre. Non o deixou. Houve que pagar todo o que vostedes deixaron mangado, que foi moito, que o saben, porque se fixeron moitísimas modificacións de crédito nos meses de abril, de maio, de xuño, de setembro, moitas, chegando a 1 millón de euros. Digo números redondos, podemos ir ao concreto, tantos proveedores sin cobrar, pero foron vostedes, os que deixaron todo eso faturado e tal, e hoxe neste pleno hai un extrajudicial de 165.000, donde a mitade, 85.000, xa están perfectamente cargo presuposto e tal, pero como era final de ano foi imposible pagalo, 85.000, o seu, hombre. Podemos falar de como se xestionou un outro e podemos estar aquí dándolle voltas. De todas formas, isto é unha dación de conta de un informe técnico. Podemos sacar todas as conclusións que queiramos dese informe técnico, pero son números que se volcan despois da xestión dun ano e se pode comparar. Está aí para comparar. Non sei se hai alguna outra intervención. Do resultado orzamentario do ano 19, pois falaremos en comparación co do ano 20, como di vostede, no seguinte punto orden do día, e de números concretos recollidos en informes técnicos e por informe de intervención. Pero, bueno, dito isto, vostede me está falando dunha execución orzamentaria que trae vostede aquí ao pleno. Vostede non é quen, e xa yo dixen en diversas circunstancias, de decir que ou que se debe de falar en cada punto. Vostede pode rebatirme, pero usted o que non me vai a dirixir a miña intervención. Vale, eu lle estou falando que na execución orzamentaria é unha execución de ingresos de recaudación por parte do noso Concello e lle estou preguntando a usted, que xa me acaba de explicar polos cerros de Úbeda, que lle parece a usted as bonificacións, tanto para os veciños, para as familias, como para os negocios. E xa me acaba de contestar. Pois moi ben, eu podolle facer as preguntas que estime convientes sen faltarlle o respeto e sempre dentro do debate político e vostede me contestará o que estime pertinente. E con isto termino a miña intervención. Moi ben. Bueno, voulle recordar á concelleira do Partido Popular que ao mellor o concelleiro non pode, pero o alcalde sí, e o que lle pido é que se ciña a cada punto ao que se trata. Vale, procure ceñirse, porque se me está dicindo que despois vai falar no seguinte punto, e no seguinte punto, e despois hai un apartado, como saben vostedes, que utilizaron continuamente, de rogos e preguntas. Entón, se nos ceñimos a cada punto, se lle agradece. Pasamos, entón, se non hai nada máis, ao punto número 5, dación de conta da aprobación da liquidación do exercicio 2020. Concelleiro de Facenda.
e vese claramente cales son os números. Desde o meu punto de vista, o que temos de positivo, que o remanente de tesourería sigue sendo un remanente importante que nos dá certa tranquilidade á hora de xestionar, pero hai que ser consciente que a liquidación do 20 ten un resultado negativo, pero polo que decía antes, porque era moi difícil na situación do ano 20, cun orzamento prorrogado, e con todas as modificacións de crédito que houve que facer, máis todas as cousas que houve que atender, que non as tiña ninguén no orzamento, pero ninguén no mundo mundial, porque a pandemia pasaba por aquí e houve que facer cambios que ninguén tiña previstos, bueno, pois o resultado do orzamento é o que se recolle no documento, no informe, non? Con isto, que quero decir? Que a situación da liquidación do orzamento, con toda sinceridade, é a que podía ser, non daba para máis. Boa intervención. Partido Popular. Mire, o resultado do orzamento voulle recordar e me vou retomar un poquinho antes, non? Ustedes chegan aquí a primeira semana de febreiro do ano 2020, correcto ou non? Non aprobaron un orzamento, nin o trouxeron aquí, porque non lles deu absolutamente a gana. Os votos lle chegan, son vostedes 10. Non son nin 8 nin 7, son 10. Incluso lle sobra un. Pódese poñer un enfermo, non vir ese día ou non votar, e lle chegan os votos para sacaos adiante. Non nos necesitan a ningún. Vostedes non teñen un orzamento do ano 2020, as consecuencias destas contas son propias dos vostedes, da súa neglixencia, porque no ano 18 tamén houve unha moción de censura. Non en febreiro, foi en abril, e chegamos a gobernar. E se fixo un orzamento, igualmente. Xa non digo co que ustedes están gobernando, que se aprobou en xaneiro do 19. Pero dito isto, cando vostede di ninguén sabía o da COVID, pois sí, é verdad. Aí teñolle que dar a razón, nadie o sabía. Pero vostedes non fixeron absolutamente nada para paliar os efectos da COVID nos veciños deste concello. Con negocio, sin negocio, os que viven a súa casa. E non tomaron ni unha sola medida económica para paliar a situación de crise que tivemos que vivir. Absolutamente ninguna, cero patatero. Entonces, non me diga vostede que isto é o resultado de un exercicio e que vostedes non sabían que pasaba por aquí. No, a neglixencia é súa. E lle vou a decir, en esta ocasión, vostede non empeza a súa intervención dicindo a documentación estaba máis de todos, porque realmente ainda estamos esperando polo informe de intervención da liquidación do orzamento, porque non está, ni sabemos onde está, estará perdido nunha nube, porque nunca o vimos. Temos a proposta, con uns datos técnicos, efectivamente, porque o alcalde non vai inventar os datos, serán os que se recollen no informe de intervención, pero nos gustaría ter acceso a ese informe para ver en que momento se están liquidando cada unha das partidas e cada un dos capítulos, porque eso non o sabemos tampouco, vale? Entón, eso xa me gusta a súa humildade, que non comezou dicindo xa teñen todos os seus documentos na man. Pero dito isto, llevamos a decir, señor concelleiro de Facenda, mira, o seu informe, o seu orzamento, a liquidación do orzamento do ano 20, según o extracto do informe de intervención, porque o resto non coñecemos, non cumpre co obxectivo de estabilidade orzamentaria, arroxando unha necesidade de financiamento o peche do exercicio de 518.687,06. Non cumpre o obxectivo da regla de gasto, arroxando unha diferencia entre o límite de regla de gasto e o gasto computable, o peche do exercicio 270.003 euros. Cumpre co límite de endeudamento, arroxando un volumen de débeda viva que ascende a 1.316.113. Este é a liquidación do seu orzamento, que salvo o mes de xaneiro, o resto xestionaron vostedes. Vale? A base de modificacións e modificacións. Mira que vostedes fixeron modificacións para facer o que querían, para unha cosa, para outra. Ahora, po beneficio dos veciños de Fene, para paliar a crisis do COVID, non fixeron nada, nada de nada. E agora lle vou dicir a usted como foi a liquidación do orzamento de 2019, que tamén firmou o señor Juventino Trigo, aínda que ven da xestión do Partido Popular. Mire, ustedes teñen este ano un remanente de 1.700.000 euros, que falaremos despois de que porque teñen vostede o remanente, que manda traca, donde deixaron de gastar os cartos. Manda traca. No ano 19, o remanente que quedou, cando vostedes chegaron, eran 2.931.143,18. O resultado orzamentario
cumpre co obxectivo de estabilidade orzamentaria, o peche do exercicio de 685.579. Cumpre co obxectivo da regla do gasto, que a súa non, arroxando unha diferencia entre o límite da regla de gasto e o gasto computable ao peche do exercicio de 1.607.041,91. Cumpre co límite de endeudamento, arroxando un volumen de débeda viva, que é a mesma que teñen prácticamente vostedes, un pouco menos, e con un aforro neto positivo ao final de ano. Sí que é certo que existían uns gastos pendentes ao final do 31 de decembro de 800.000 euros. Pero aí está o remanente de tesorería, que come o seu. E teñamos un orzamento positivo ao final de ano de 1.122.677. Se ainda tes, aparte do remanente de casi 3 millóns de euros, se tes 1.121.000 euros e debes 800.000, pois realmente a xestión económica foi bastante boa. Outra cosa que a vostede non lle guste, vale? E sabe por que non foi mellor? Sabes por que non foi mellor? Porque no mes de novembro, o Partido Popular en minoría, novembro do 19, o Partido Popular en minoría trouxo aquí tamén unha modificación de crédito, pero todos vostedes, o Bloque e o Partido Socialista, votaron en contra desa modificación de crédito para que non cobraran os proveedores deste Concello. E por eso se estuvo que pagar este ano, porque senón no 19 había cartos de sobras. E vostedes, por facer política aquí sentados, que eso xa máis o fixo o Partido Popular, tiveron os santos bemoles de votar en contra. Incluso, eu quero compadecelo nun sentido, o tempo que tuvo que invertir en explicarlle ao Partido Socialista en que consiste unha modificación de crédito, con todas as que leva traendo vostede, porque eu tuve que explicalo, e o Grupo Popular 3, 4 días, 5 días, e foi porque non o entendían, votaron en contra. Castigaron os proveedores sin cobrar, que por iso tuveron que cobrar no ano 20. E a hemeroteca me refiro, no pleno ordinario do mes de novembro. E votaron en contra. E por iso se tuveron que pagar este ano, porque aí había cartos de abondo. Digo, dime vostede de que presume? Dun orzamento prorrogado? Aprobara usted un. Tiña 9 votos máis. Aprobaras tú un, presentaron. Pero sabe que hai que facer para aprobar un orzamento? Hai que facelo. Hai que facelo primeiro. Despois contar cos votos. Usted o tiña todo na man e non fixo nada. E podía facer medidas concretas para paliar o COVID. O que me trae vostede aquí, con esta liquidación do orzamento, usted ven chorando. E mire, lle vou a recordar eu a usted o expediente extrajudicial de crédito que tuvo que aprobar o Goberno de coalición co Somos Fene no ano 18 de facturas de Fenosa, de gas, de liquidación, que rondaba 1.800.000 euros. E se pagaron igual de anos anterior. Sabe por que eso? Porque non temos contrato. Non o tiña o PP, vostedes non o teñen agora, ni cando gobernaron 27 anos. Non o tiña, ni cando gobernou Iván Puentes. Por eso non existe ese control. Vale? Hai algo que horra, que dice vostede? Pois non é algo que este eu totalmente de acordo. Normal que non este de acordo, pero que isto é unha auténtica desfeita. E o máis desfeita de todo isto, o primeiro é que lle bote a culpa aos anteriores, porque as facturas que quedaron sin pagar, por culpa de vostedes e do Partido Socialista. Por culpa de vostedes e do Partido Socialista que non quixeron pagarlle os proveedores. E o segundo que está facendo usted aquí fatal é dicir que isto é consecuencia da crise do COVID. Pois usted, na súa intervención, isto é xa unha pregunta directa que lle fago eu. Dígame vostede que medidas tomou para paliar a situación do COVID. Orzamentariamente. Porque eso sí que me gustaría que me deixara claro, porque non sei onde. E despois, en canto ao remanente, me gustaría que explicara aquí por que ten ese remanente o Concello. En base a que? Por que para chorar? É para chorar que en épocas de crisis unha das partidas que está anulada sexa de 5.000 euros que non se utilizara para darlle unha asociación para que axudara os máis desfavorecidos. Sí, señor. E ainda se ríe vostede, alcalde. Eu non sei por que se ríe. Aí ten vostede 5.000 euros consignados do ano 2019 e preferiu deixalos aí e ahora que pasen a remanente que darllos a unha asociación que está axudando a moitísima xente. Eso é o triste. E como eso, cando levamos as mans coa política de igualdade, había cartos para políticas de igualdade, había cartos aí consignados. Algún dos que acompañan, porque eu sei que vostede o mira, por eso tamén se pon algo colorado, pero a xente que acompaña usted mira os expedientes.
porque había cartos consignados de sobras en políticas de igualdade que pasaron os remanentes sin gastar. Por que non gastaron vostedes esos cartos? Nin en programas para evitar condutas aditivas, que están aí tamén en remanente. E a concelleira de Igualdade lle fai gracia? Pois, filla, eses son cartos que estaban presupostados polo goberno do Partido Popular, que vostedes decían que non se consignaba nada en política de igualdade, e resulta que foron incapaces de gastalo, porque están aí. Entonces, nos gustaría que nos explicara de onde ven o remanente, xa sabemos que moitos son de obras, que pasan o ano seguinte e non se fan, pero realmente con isto. Pero, por favor, contéstenos a esa pregunta. Que medidas económicas se adotaron no ano 20 en relación para paliar a situación de COVID que se estuvo a producir? Porque realmente estos 6 concelleiros nin as vimos por ningún lado, ni nada de nada. Non sei se quere contestar o concelleiro. Alguna apreciacións? É casi imposible, porque as mentiras caen solas. De onde ven o remanente? Pois ven de aforrar. E de onde ven a forrar? E de onde ven a forrar? Pois mire, ven de que no ano 2014 o Concello de Fene foi requerido por incumprir o obxectivo da rega de gasto no exercicio 2013. Gobernaban vostedes. No 13 gobernaban vostedes. No 14 incumprían. A administración incumpridora formulará un plan económico financiero. Vostedes non o fixeron. Non o fixeron no 14, non o fixeron no 15, liquidación do orzamento do 14, volvese a incumprir a rega de gasto, e no 2015 formulará un plan económico financiero. Quen fixo ese plan económico financiero? O Partido Popular? Non. Que é un plan económico financiero? É evitar a intervención por parte, en este caso, da Administración. Estos son comunicados, sí, o exalcalde dalle a man, pero iso é así. E o goberno do BNG, en aquel momento, no ano 2015, tuvo que facer un plan de axuste, un plan económico financiero moi serio, moi riguroso, que lles permitiu a vostedes no 2018, cando fixeron a moción de censura, ter 3 millóns e pico de euros de remanente. Sí. Eso é así. E máis, a norma impedía estar con ese plan económico, impedía gastar. Despois vostedes tuveron as máis libres para gastar. E se ve perfectamente nesta liquidación como vostedes gastaron, xa din aí 800.000 euros, xa o din, máis os 400.000 da sentencia de Viacua que estaba aí para pagar, quer dizer, unha pila de diñeiro que salía do remanente. Ben, eso por deixar claro do remanente. No 2019 vostedes aprobaron un orzamento tan bon, que non contemplaba nin as actividades fixas que tiña o Concello. Dígase a festa mariñeira, dígase deporte na rúa. Actividades que de todos os anos que vostedes non tiñan e pretendían que o resto lles aprobáramos os seus gastos chanchulleiros do 19, cando se gababan de ter un gran orzamento. E esa foi a razón. E vostedes trasladaron a este goberno moitísimos gastos con proveedores que nos acusan a nós de non quererlles pagar. Non, mire, vostedes os contrataron mal. Vostedes os contrataron mal. E, encima, sin partida presupuestaria suficiente. E por eso quedaron tirados. Esa foi a razón. E fomos nós, que é o lóxico, foi o seguinte goberno o que foi asumindo eses pagos, con sucesivas modificacións de crédito. E me digo usted, que fixeron? Pois, hombre, modificamos as bases de execución, é dicir, o documento instrumental que modifica, que xestiona o orzamento. Eso fixémoslo nós. Fixemos modificacións de crédito para poder asumir os seus gastos, mas para facer gastos novos que este goberno entendía necesarios. Eu entendo que non lles guste, que lles fastide estar na oposición, porque o Partido Popular na oposición non sabe estar. Gústelle gobernar e mangonear. Eso seino perfectamente. En todos os sitios está. Xa se lle ve ao señor Aznar celebrando os seus 25 aniversario, mentindo descaradamente en todo o que di. E o Partido Popular, desde ese día que tocou o poder, igual que o señor Feijóo, auténticos mentirosos que só saben facer da propaganda e da mentira o seu argumentario político. Vale. Fixemos modificacións e fixemos
Por exemplo, a modificación do tema das terrazas, pois a fixemos nós. E a inclusión dunha partida nesas modificacións de crédito do PEL Reactiva a fixemos nós. E as modificacións para comprar equipos cando non existían nin máscaras, nin xeles, nin absolutamente nada, a fixemos nós. E a contratación de policías auxiliares para reforzar o plantel de policía a fixemos nós. E todo iso, e o sulfatado de calles e moitísimas cuestións que ninguén, que non é mérito ningún deste goberno, pero que ninguén o tiña previsto en ningún lado. E despois incrementaron as partidas de axuda no fogar. E a Diputación Provincial colaborou tamén co Concello aportando diñeiro que tamén é finalista durante este ano. E vostedes teñen unha teima que fixo o Concello, mira, o que non fixo foi o señor responsable máximo en comercio, hostelería, etcétera, que é o presidente da Xunta de Galicia, que está agora, a finales do 20 e a principios do 21, está agora con ese tema. Pero este é un punto de dar conta, non dá para moito máis. Sí, si quere volver a intervir, moi ben, pois brevedade, por favor, estamos nunha edición de conta. Intentarei ser breve e rogarlle ao señor alcalde, xa que eu non podo como concelleira, nin o concelleiro de Facenda mandar ceñirnos que se promulgue neste pleno a igualdade de trato, porque falar de Aznar, de Feijóo en Fene, no seo, en Fene poden falar de do que queiran, pero no seo dunha liquidación orzamentaria, pois bueno. Pero bueno, o señor Polo xa nos ten acostumbrados nos seus debates, cando non sabe por onde salir, hai que nombrar a Feijóo, hai que nombrar a Aznar, Partido Popular. Bueno, vamos a centrarnos. Señor Polo, lamento moitísimo que non me contestara vostede as miñas preguntas. Que medidas realizaron de COVID? Cero patatero. Mire, sulfatar unha calle é como se me di usted: soy moi buen gestor porque ando barriendo as calles. É a nosa labor, servicios básicos, recolloida de basura. De que me fala vostede? Comprar luvas, guantes, para quen? Para os traballadores do Concello. Solo jorobaría. Seguridade e higiene no traballo, señor Polo. É que as ten que comprar. As teñen que comprar. Porque o pueblo, as súas mascarillas, brillaron pola súa ausencia, máis 4 ou 5 que mandaron e tarde mal e arrastro. Que fixeron vostedes? Que medidas COVID? Que axudas lle fixeron? Que terrazas? Se este Partido Popular lle pediu a exención da ordenanza de terrazas e nos dixeron vostedes que era imposible. A exención da ordenanza de terrazas dixeron que era ilegal, que non se podía facer, que lle perdiu o Partido Popular. Vale, que desaparecera. Vostedes nos falaban dunha bonificación. Vostedes non adoptaron ni unha sola medida COVID. Fixeron unha aportación dos cartos ao PEL, que é un plan da Diputación da Coruña. Bueno, solo jorobaría que o Concello de Fene se quedara fora dese por aportar 33.000 euros. 33.000 euros nun orzamento de 17 millóns de euros. 17 millóns de euros era o orzamento do ano 19. Prorrogado ao ano 20. 17 millóns. Hostia, non mo faga usted así, que xa me ofende, que está aquí no seu informe de intervención. 17 millóns de euros, non 19, 17 millóns. E o Concello, en medidas para os empresarios e para os autónomos, 33.000 euriños. Por favor, que foi o que aportou a Diputación. Se usted fora Mugardos, se usted fora Pontedeumo, se usted fora tal, que hasta un concello como Mugardos, con todos os meus respetos, sacou unhas axudas directas. Ustedes non fixeron ninguna medida COVID. Mira, ustedes o que fixeron é deixarse levar, pagar as facturas, evidentemente, algunhas facturas que iba de outros anos, como os pagaron todos os gobernos, que vostede o decía, e non aforraron absolutamente nada. Porque, mire, se usted considera que o remanente é aforrar, pois non tería usted 1.200.000, contame que fixo as contas. Tería casi 3 millóns que fixo o PP. E dicirlle que estamos xa fartos das súas palabras ofensivas e incitadoras ou insinuadoras de que este equipo, de que estes 6 concelleiros, nos da igual que seña un, que sea outra, son uns chanchulleiros. Estamos fartos deso. Porque, mire, yo dixen un día, primeiro, para decir eso e acusar a alguén de algo, o primeiro que hai que ter son probas. Se usted ten probas, ten que ir á calle Coruña, aos xulgados. Segundo. E terceiro, para decir eso, hai que estar limpo de polvo e paja, sin tener inmaculado. E, sinceramente, creo que vostede non é ese exemplo. A su pasado funcionarán, me remito. Vale? Dito cual, o que está claro que na liquidación do orzamento dos anos 2019 os informes técnicos nos aparaban, tiñamos un orzamento que cumpliu coa liquidación a regla de gasto,
cumplíamos o obxectivo de estabilidade orzamentario e o presuposto era perfecto. Vostedes agora, 10 concelleiros, non sabemos se é pola mala ritmo de traballo polo que seña, teñen unha liquidación orzamentaria que é nefasta. Pero me quedo con unha frase que dixo vostede que fala de responsabilidade e todo eso, e de previsión do gasto, que nos tocará no resto dos puntos da orden do día e se vai a ver a súa xestión en vivo e en directo durante o último trimestre do ano. Supoño que non hai máis intervencións, non? Non vale a pena? Non. Pois pasamos ao punto número 6. Aprobación se procede do expediente de modificación de crédito 3/2021, suplemento de crédito extraordinario 1/2020. Dou a palabra ao concelleiro de Facenda. Ben, foi determinado favorablemente na comisión este asunto. É un expediente de modificación de créditos por valor de 169.000 euros, correspondente a facturas contabilizadas a 31 de decembro. Deste importe, 85.000 corresponden a facturas que conforman o expediente extraordinario de créditos que aprobaremos de seguido e 84.000 restantes corresponden a gastos tramitados no 20 que foron correctamente tramitados, pero materialmente non foi posible porque entraron moi a final de ano. Fundamentalmente son os gastos eléctricos, de suministros, de combustibles, de servizos, de empresas de servizos deportivos, axuda no fogar, etc. Unha intervención? Sí, señor concelleiro, me está falando usted do punto 7º. Estamos no punto 6. Mire, aquí non hai nin de deportes, nin servicios deportivos, nin nada de nada. Se eu me equivoco, aquí pon estudio, informe, consulta do expediente, modificación de crédito 3/2021. 169.000 euros. Aquí o que estamos falando son dunha serie de gastos que se fixeron por este goberno, como é normal, están ustedes gobernando. E cando se goberna hai que facer gastos, porque hai que facer cousas. Pero, curiosamente, nos daba unha lección o señor concelleiro sobre o mal facer do goberno popular nas súas épocas e todo eso. E resulta que estes facturas tampouco se fixeron sen retención de crédito. Estamos falando de poda de árbores, estamos falando de digitalización de fontes e lavadoiros do Concello, estamos falando de seminario, construción e montaxe dun hotel de insectos, estamos falando tamén de suministro de lámparas, que nos gustaría facer unha pregunta. Por que está duplicada ou non unha factura que pon unha por 1.487,74 euros, que é suministro de lámparas para parque interior en San Valentín, e volvemos a tela máis adiante por 5.082,41 lámparas para interior en San Valentín. Nos gustaría que se nos explicase eso. E, bueno, do resto, pois, quero dicir, máis preguntas non hai, pero consejos vendo que para mí non tengo. O sea, quero dicir, se trata dunha serie de facturas, se fixeron sin previsión de gasto algunha e sen retención de crédito. Lo que nos acaba de dicir usted, é que o facían todo sin previsión de gasto. Pois vostedes tamén, mire, aquí teñen un exemplo. Entón, nos gustaría que se nos explicaran esas facturas, si son de dous conceptos distintos ou si son do mismo, e por qué. Concelleiro. Sí, vamos a ver, as facturas que veñen, como vostede ben sabe, o orzamento era seu prorrogado, obviamente non tiña collida todo e menos no último mes do ano. En relación ao tema das facturas, descoñezo das lámparas, descoñezo porque se fixeron dous pedidos diferentes, supoño, pero iso é unha pregunta de Concellería de Servicios, porque son dúas facturas bombillas, eu que sei, non o sei. Pero tampouco é función saber, pois, se hai dúas facturas, entendo que se fixeron dous pedidos, nada máis. Non sei se son diferentes, se son iguais, nin...
Non se escoita, se queredes aclarar. Todas estas facturas que están aquí tienen RC. Entonces, bueno, si hay alguna en concreto que quieras ver, te la mandamos sin ningún tipo de problema. Pero todo esto que está aquí tiene RC y tiene trámite. Tiene reserva de crédito, que é o que di a tiene un proposta. presupuesto y la justificación de una necesidad. Lo siento. Pero todo esto tiene eso. Si quieres alguna en concreto, no hay ningún problema. Nos dices cuál y te la mandamos. En todo caso, as que veñen aquí na proposta son as que teñen o que decía eu antes, son os 84.000 que teñen retención de crédito que non se facturaron antes e entran no ano 21, por iso teñen que facerse. A seguinte, que son as de luz, os suministros que vai no extrajudicial, son as que xa non tiñan partida e son as que se crea o crédito extraordinario para elas no seguinte punto. Non é que eu me equivocara. Aquí se aproban 169.000, que son os dous lotes. Unha parte son as que se incluyen aquí, que son as que viñan ben tramitadas, pero non deu tempo material a pagalas, a aprobalas no exercicio, e o outro punto, que é o seguinte, pero van relacionados, son os 85.000 de luz, gasoil, non sei que quedaron a final de ano que efectivamente acabou a partida. Non sei se hai algunha intervención máis. Sí, mire, non é por nada, pero non é a primeira vez, me remito que están todos presentes nas comisións, que se detecta por parte deste grupo municipal algún erro. En eso somos todos conscientes. Eu non quero ver ninguna factura, simplemente estou facendo unha pregunta. Se vostede considera que non me pode contestar aquí, pois perfecto. Lle estou facendo unha pregunta en concreto, se en relación, se existe algún erro en dúas facturas que teñen o mesmo concepto. Dende logo, que eu podo chegar a entender cal é a función de cada un dos concelleiros. Se vostede considera que non me ten que contestar, señor concelleiro de Facenda, é que eu entendo así. Non lle pasaba a usted comigo cando eu ocupaba ese sitio, que era responsable de todo, pero eu sí que o entendo. Entón, lle pregunto se existe algún erro. Se non me pode contestar aquí ahora mismo, porque podería ser, pois me dá igual. Eu xa nos dará conta de eso. O que lle acabo de decir. Vostede estaba facendo unha afirmación. Non, estou facendo unha pregunta, se existe algún erro. Non fixo primeiro unha pregunta. Perfecto, xa pido por escrito. Gracias. Anunciar o sentido do voto, señor. Algunha, iba a decir eu, algunha intervención máis? O Partido Popular neste punto vaise abster. Este é un compromiso de gasto feito por o actual goberno. Tamén queremos anunciar o que decimos sempre, o goberno non necesita o voto do Partido Popular para sacalo adiante, xamais votamos en contra, en eso estamos libres deso, non o Bloque Nacionalista, non Esquerda Unida, non o Partido Socialista. Nós nunca seremos impedimento para que un proveedor cobre unhas facturas por un traballo que realizou. Entendemos que son obxecto das súas xestións, tampouco vamos a impedir o voto do Partido Popular, vai ser a abstención. Moi ben, pois procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 7. A aprobación se procede do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2021. Doulle a palabra outra vez ao concelleiro de Facenda. Bueno, ben relacionado co anterior, antes aprobamos o diñeiro, a financiación, e agora aprobamos o gasto de recoñecer estas facturas, que son as que decía eu antes, fundamentalmente gas e combustibles, que veñen que non tiñan consignación suficiente ao final de ano e entraron este ano. Alguna intervención? Sí. Bueno, facturas de final do ano, non o sei, xa empezamos coa primeira, que é unha factura que se corresponde co Día da Patria Galega, que hasta onde temos entendido, igual que a Festa Mariñeira, é un efecto que é un acto que se celebra sempre no mesmo día, o 25 de xullo, non? Pois xa comenzamos con esta factura. Vostede antes quería encher a boca coa maneira de xestionar os cartos deste Concello. Resulta que aquí nos encontramos con que existen un montón de facturas, de momento, porque estamos a comenzar o ano,
e máis nos encontraremos que non tiñan nin consignación orzamentaria, nin tiña retención de crédito. Unhas delas, como vostede me vai a decir seguramente, se corresponde con enerxía eléctrica. E xo decía eu na miña intervención. Isto ben provocado porque non existe contrato. Non existía con Pepe Rivera, non existía con Iván Puetes, non existía con Vestino Galego, non existía con Juventino outra vez que gobernou, nin agora tampouco. Pero dito isto, polo medio nos encontramos con unha serie de facturas correspondentes, por exemplo, a privatizacións de consexerías, como son o do Colexio Ramos, que son correspondentes ao mes de outubro, con servicios deportivos, como vostede decía antes, que non sei como non o prevíamos nós, como non o prevían vostedes, que son os máis listos, que fixeron unha moción de censura para gobernar perfectamente este Concello. Pero tamén nos atopamos, en concreto, con unhas facturas que nos chaman a atención. E nos gustaría que se nos explicaran. Hasta onde nós temos entendido, non existiu neste Concello o Festival das Ondas, salvo que nos equivoquemos por falta de publicidade, ese festival non existiu, e nos atopamos con dúas facturas, unha en concreto de 6.878,7 e outra de 1.693,2 referentes ao Festival das Ondas. Queríamos que se nos explicara. Despois, tampouco entendemos por que se reparou o camión da basura de Mugardos. Con isto non estamos, tranquilidade, que non estamos, como se di, fiscalizando negativamente. Si estos señores prestaron estes servicios, é normal que cobren. E que nós eso é un dogma que temos o Partido Popular, que cobre a xente que traballa, eso non nos pasa como o que con PSOE. Entenden? Nós queremos que os que presten servicios que cobren, vale? Pero nos gustaría que se nos explicara, en concreto eso, a reparación do vehículo do lixo de Mugardos, pois que tamén que se nos explique isto. E despois, que por favor, o recoñecemento extrajudicial de crédito ben motivado porque non existía partida para asumir todo isto. E despois, tamén me gustaría explicarlle que cando vostede, ao final de ano, ten unha retención de crédito, hai créditos que se prorrogan ao ano seguinte e se pagan e non teñen por que vir a pleno, non? E cando o goberno do Partido Popular deixou esta alcaldía, tiña retencións de créditos de moitísimos traballos, que quero recordarlle, como, por exemplo, as luces do Nadal se pagaron no mes de maio do ano 2020, deixando o proveedor sin cobrar. Querolle recordar como algún proveedor, que volvemos a ver que está aquí contratado, con retencións de crédito, cobrou tamén no mes de maio do ano 2020, porque a vostedes non lles daba gana de pagarles. Pero dito isto, todas estas facturas, que tamén é certo, veñen informadas co reparo suspensivo de intervención. Entonces, nos gustaría, unha, que se nos expliquen esas facturas, de onde poden vir, e despois que se midan as intervencións, porque resulta que despois nos encontramos con puntos da orden do día provintes do gasto deste goberno de coalición, que non tramitaron as cousas como se teñen que tramitar e por eso veñen a un expediente un reconhecimento extrajudicial de crédito. Porque a partir de agora, señor Manuel Polo, concelleiro de Facenda, xa nos entendemos que ustedes, como ten que entender todo o mundo, gobernaron durante todo un ano, pero que a partir de agora sí que xa non hai máis excusas nin botar valor fora. Todo é consecuencia da súa xestión. Non sei se algunha intervención, e se queredes aclarar as facturas de cada un dos... Sí, eu decir, por recordarlle ao Partido Popular, as luces do Nadal non sabían vostedes quen asinaba a factura. Non sabían vostedes quen asinaba a factura, andaban regateándose, e despois hai moitas facturas que foron no POS aprobado por vostedes, que non se puderon pagar, eu creo que ata xullo, porque ese trámite, é dicir, tiñan a consignación, estaban financiadas, pero hasta que a Diputación aprobou definitivamente o POS, o Concello de Fene non puido pagar. Eso é así. E causou retraso, por suposto, pero cobraron todos. E a esas alturas de maio que di vostede, debíamos de levar 600.000 en modificacións de crédito dos seus pufos. E a cuestión das cuestión concreta das facturas, eu creo que cada área é mellor que contesta as súas, porque perderon a oportunidade de preguntar na comisión. Sí, concelleira de Servicios. Con respecto ao amaño do
do camión da basura de Mugardos é que tuvemos que pedir prestado. Daquela, cando non tiñamos, se rompeu, e arreglamos o que estropeamos antes de devolvelo. Non sei, Concelleiro de Cultura. Ola, boa tarde a todas e todos. Bueno, o tema do Festival das Ondas non houbo festival en sí como tal, pero que se realizaron actividades relacionadas co Festival das Ondas, que viñan vinculados a unha subvención solicitada e que estaba concedida. Entón, as actuacións, para non perder a subvención, non se fixo festival como se quería facer, pero sí que se había un concerto, se vinculou con esa subvención e por eso hai facturas do Festival das Ondas para xustificar a subvención. Non sei se hai algunha intervención máis ou procedemos á votación. Sí, mire, en relación co Festival das Ondas, unha parte do remanente de tesorería que se anula unha partida é en concreto 3.500 euros do Festival das Ondas. Digo eu, se gastou, por que se anulou? Non me gustaría facer esa pregunta. Con independencia que non se fixera, o Festival das Ondas tivo uns gastos e os temos aquí. E, por certo, uns gastos que vostede, Concelleiro de Cultura, non previu, porque non tiña retención de créditos. O sea, non fixo usted un festival que non se fixo sen a correspondiente partida. E ainda arriba, ese remanente de crédito do que falábamos antes, que decía o señor Concelleiro de Facenda, é produto do aforro, ten consignado 3.500 euros da Festival das Ondas, que se anula a partida e se leva para o saco. Bon, por Dios, de verdade, a min explíqueme isto, porque, de verdade, o bebé era malísimo, pero que isto é de escándalo, non sei. E, por certo, para que non me digan que tal, co tema do camión do lixo, hasta que, se non teño entendido mal, nos que temos ahora 2, 3, incluso se comprou un novo que saliu a licitación, así, nos gustaría saber, porque tuvimos que, dicía o Concelleiro de Facenda que as facturas eran todas casi de final de ano. Vemos que non, que algunhas son do medio. Esta factura entendemos que se ven neste límite de final do ano. Nos temos xa un coche novo dende do verán, por aí, porque tivemos que pedir permiso de Mugardos e tamén a cando se corresponden estas facturas. Creo que vostedes saben cantos cambios deixaron e como os deixaron. Estou, ainda non acabei. Eu ainda non acabei. Non se poñan nerviosos, que estou aquí, non marcho. Un alpendre, sí, nunca... Bueno, eu pediría, despois teñen tanto problema, pois vamos a ver se centramos. A verdade que nunca... Eu non faría millón esa definición, porque a nave non se pode meter dentro, porque non sabe se vostede o alpendre que deixounos sin funcionar os portais, co cal, moi ben non está. De todas maneiras, o camión que se comprou non era novo. Se vostede o sabe, seguiu o proceso de contratación, non era novo. Ese non se estropeou, estropeouse outro, que tamén está a punto de tal. Cando se estropeou ese, pideuse prestado o de Mugardos. Non lle podo dicir exactamente as fechas agora, pero estaba aí. Utilizamos o de Mugardos, estropeouse, arreglámolo, e agora devolvémolo, nada máis. Concelleiro de Cultura, non sei se quería aclarar algo máis. Bueno, boa tarde novamente. As facturas que veñen en relación do Festival das Ondas, se vostedes as poden ver, como as teñen aí, son prestación de servicios. Xusto despois desas facturas, hai outra que é prestación de servicios para a actuación de Sonoro Machine, David Zamor. Esta prestación de servicios, evidentemente non está contemplada, porque é unha prestación de servicios extra polo tema do COVID. Tivo que vir unha empresa a realizar unha xestión de control de aforos, de xeles para a entrada, de levar a xente para fora, de todo o control, e evidentemente non estaban os orzamentos, e por iso están estas facturas. Nada máis. Sí, algunha cousa máis? Pero a ver, eu non lle preguntei por David Zamor ni por o Sonoro Machine. Eu non lle preguntei por esa, señor Justo Ardá. Eu lle estou preguntando por 6.878,7 dun Festival das Ondas que non se celebrou. Que vostede me di que non se celebrou. Eu lle digo, si me parece bien, quen trabaje que cobre. Pero que vostede ora me fala dun control de aforo se non se celebrou, dígame vostede. E o que non me está explicando é a miña última intervención. No orzamento do ano 19, que vostedes prorrogaron, había 3.500 euros para un Festival das Ondas. Correcto ou non?
Se eu digo que sí, e usted tamén o ten que saber, porque les quedou orzamentado, porque había un concelleiro que fixe un Festival das Ondas e se consignou eses cartos. Vale, bueno, como vostedes gobernan co orzamento noso, teñen 3.500 euros. E no remanente de tesorería, que falamos antes, no punto 5 da liquidación, hai un remanente de 1 millón. Decía o señor concelleiro de Facenda do seu goberno, isto é porque aforramos. Pero se hai unha partida que se anula, que é do Festival das Ondas, e a máis pon, porque non se realizou, porque non usou os seus cartos para pagar eso, en vez de vir aquí, bueno, non lle chegaban, en vez de vir aquí con estas facturas, unha de 6.700 e outra de 1.693. É unha pregunta moi sinxela. E despois, isto non é un tema COVID. Usted ten un orzamento que se prorroga. E usted, se nós trouxemos a un grupo, usted traerá a outro, que valdrá o mismo, ou máis, ou menos. Eso usted o entende. Entón, terá que facer unha modificación. Non foi polo tema COVID. E, por certo, non sei se usted é consciente da cantidad de modificacións orzamentarias que viñeron a este pleno. Xa non digo a Comisión de Facenda, porque non vamos todos, pero o pleno viñeron como para facer modificacións do COVID, da festa das ondas, da outra e da outra. Pero, bueno, a minha última pregunta era simple e llana. Se usted era consciente, vexo que non, que tiña unha consignación orzamentaria que se anulou, que pasou o remanente, e que agora temos que encontrarnos con estas facturas que nen siquiera estaban previstas. O Partido Popular vaise abster neste punto, son todos gastos, salvo quitando esos de enerxía eléctrica, que poden ser dun ano como de outro, como lle pasou a todos os gobernos, non quero reiterarme outra vez. Son gastos seus, os fixeron sin previsión de gasto do que tanto alardean, tiveron tempo para facelos, teñen os votos para traer modificacións de créditos, non quixeron. Nese sentido, o Partido Popular vai a abster. Moi ben, non sei se quere algunha aclaración máis. Por rematar, e tamén espero que seña a miña última intervención, evidentemente, isto non é o cambio dunha actuación por outra. E estou dicindo que é unha prestación de servicios polo tema COVID, de acomodar a xente e tal. Tal e como se fixo, a ver se o comprende tamén, quixen facer un símil, nunha partida de despois, en actuacións de Sonoro Machín e de David Zamor. O sea, que se fixo o mesmo. Esta empresa tivo que vir a prestar uns servicios en David Zamor tal, e tamén veu ao Festival das Ondas. Vale, veña. Bueno, creo que hai un erro. Sí, houve co Festival das Ondas. Vostedes ao mellor non se enteraron como tal. Creo que lle explicou o concelleiro que o que se fixeron foi cambiar actuacións. Non se fixe un festival de 3 días de Festival das Ondas, senón que se trouxeron 2 actuacións. Eso foi o que entendín eu, pero bueno, eu creo que... Bueno, vale. Non sei, é igual. Cando non queremos... Se lles parece, procedemos á votación. Votos a favor... Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Ben, pasamos ao punto número 8. Entón, a aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Popular en apoio da creación dun fondo de cooperación galego COVID-19. Eu, se me permiten, facer unha pequena introducción antes de pasar a ler a moción, por si queren, non sei se a queren retirar e deixala para o mes seguinte. Bueno, o digo por... Non, solamente supoño que saben vostedes que antonte houve unha reunión de varios concellos, de bastantes concellos, co vicepresidente da Xunta e coa conselleira de Emprego, e se quedou en, bueno, que a partir do día 23 se van a dar unha serie de datos para ver como se pode facer ou ter unha colaboración entre concellos e Xunta para abordar estes temas. Yo digo porque a moción en sí ten, lóxicamente, ahora mismo, pues está este escenario que poñen vostedes aquí está superado,
e queda a moción un pouquiño, bueno, pedindo cousas que xa non son as que a propia Xunta está planteando. Entón, lle digo por si queren retirala ou se non, bueno, supoño que no resto das intervencións. Sendo coñecedores do que está a tramitar a Xunta de Galicia por medios informativos, non por un contacto directo do que estamos a ver e polas intervencións do vicepresidente da Xunta, que realmente a persona encargada desto, creemos que a proposta que se trae aquí dende o Partido Popular pois non difire moito. É simplemente un compromiso de todos os grupos municipais dentro deste Concello. Nos temos pronunciado sobre competencias que non son de aquí, que nós non temos ningunha. Nos parece moi correcto pois que asumamos esta serie de compromisos, incluso podemos engadirlle algo máis. Non a vamos a retirar. Pois, perfectamente. Partido Popular. Bueno, como é moi cortiña, vou a proceder á súa lectura. A hostelería é un dos sectores nos que maior impacto teñen as restriccións sanitarias implantadas para a contención da pandemia da COVID-19. Trátase dun sector que abrangue o preto de 20.700 establecementos en Galicia. A maior parte, pequenas e medianas empresas que son fonte de subsistencia de moitas familias galegas. Esta situación require dunha resposta institucional contundente e integral por parte das distintas administracións públicas, Goberno Central, Xunta de Galicia, Deputacións e Concellos, que contribúan a apoiar a supervivencia dos establecementos. Neste marco, a Xunta de Galicia leva meses mantendo un diálogo constante cos representantes dos hostaleiros e hostaleiras. No seo desas xuntanzas acordáronse medidas como un plan específico de axudas para o ocio nocturno, por ser o sector que se mantivo totalmente pechado por máis tempo, e máis recentemente un plan de rescate a persoas traballadoras autónomas, microempresas e establecementos hosteleiros pechados por mor da pandemia. Este último plan está dotado de 86,2 millóns de euros e contén 3 liñas de axudas ás que poden acceder a hostelería, ademais dunha liña exclusiva para este sector dotada con 17 millóns de euros de crédito. Por outra banda, o Goberno galego habilitou tamén nos últimos meses liñas de préstamos directos para autónomos e pequenas empresas con máis problemas de liquidez por importe de 10 millóns de euros ou axudas para a adaptación das terrazas da hostelería e adquisición de elementos de envasado de comida e bebida para entrega a domicilio ou a recollida no local, 3 millóns de euros. Ademais, avanzouse que as axudas continuarán mentres se prorrogue esta situación. En paralelo, algúns concellos e diputacións habilitaron medidas de apoio, normalmente non específicas para este sector, e o Goberno Central un plan de axudas ao sector Horeca que non incluíu axudas directas. Considerando que as achegas nos vindeiros meses deberán continuarse dada a evolución da situación sanitaria, na xuntanza do pasado 13 de xaneiro, tanto o Goberno galego como os representantes da hostelería propuxeron abrir unha tripla fronte mediante un fondo de cooperación COVID-19 que conte coa participación da Xunta de Galicia, Deputacións e os concellos para salvar o peche ás empresas e autónomos da nosa comunidade, seguindo o modelo da Comunidade Autónoma de Valencia, onde a Generalitat aportará o 50% de dito fondo, ás Deputacións o 30% e os concellos o 20% restante. Por lo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Fene presenta a seguinte. O Concello de Fene, primeira, o Concello de Fene, en coñecemento da situación que atravesa o sector da hostelería na comunidade autónoma, manifesta o seu apoio á demanda dos representantes deste sector, de que todas as administracións públicas, Xunta de Galicia, Deputacións e Concellos contribúan de xeito coordinado e con medidas de contido económico no ámbito das súas competencias a paliar a crisis no sector, co obxectivo de acadar unha resposta integral á mesma. Segundo, o Concello de Fene comprométese a contribuir xunto co resto das administracións públicas de Galicia á creación do Fondo de Cooperación Galego COVID-19, a igual que se aprobou na Comunidade Valenciana, co obxectivo de achegar á hostelería todo o apoio mobilizable desde o conxunto das administracións públicas e galega. A Xunta de Galicia aportará o 50% de dito fondo, as diputacións o 30% e os concellos o 20% restante. O Concello de Fene, o Concello de Fene comprométese a estudiar, e no seu caso, a aplicar as demandas que o sector ten feito ás administracións locais no ámbito das súas competencias e que algunhas teñen desbotado públicamente implementar. A primeira, a redución ou exención das tasas municipais, a instalación de terrazas, a recollida de lixo e a auga para contribuir á supervivencia do sector hostaleiro durante as restriccións máis elevadas.
Segunda, a aplicación dos tipos mínimos legais nos impostos sobre bens inmobles, bonificacións do imposto sobre construcións, instalacións e obras ICIO en relación ás licencias de obra que se soliciten co fin de adaptar os locais ás medidas de seguridade impostas por a situación sanitaria e bonificación do imposto sobre vehículos necesarios para a actividade, no caso do comercio e hostelería. E 4. O Concello de Fene solicita ao Goberno do Estado que aplique unha reducción do IBI turístico ao 4%, que prolongue os ERTEs de xeito consensuado cos axentes sociais e que inclúa axudas directas ao sector da hostelería no plan de rescate aprobado polo Consello de Ministros. Dito, bueno, creo que é unha moción que se bastante clara. Nos comentaba ahora o señor alcalde que mantuveron onte unha reunión coa Xunta de Galicia. Nós desde aquí pedimos o voto unánime de todas as formacións políticas que forman parte do Concello de Fene. Xa son diversas ocasións, vemos arrastrando nas nosas intervencións desde o mes de xuño a aportación, a creación por parte deste Concello dunhas axudas específicas tanto para o sector hostelería como para outros sectores en concreto. Vimoslle pedindo ao Goberno Municipal de Fene dende hai máis de 7 meses que produzca esa modificación das tasas, non solamente da de terrazas, senón do resto de ordenanzas con bonificacións para todos estes sectores, en concreto da hostelería, coas rebaixas dos impostos, pois para paliar esta crise económica que estamos a vivir. Nos consideramos que é un momento en que temos que arrimar o ombro cos máis desfavorecidos. Entendemos que é un sector que está a sufrir pois o que serían as medidas máis restrictivas de todos os sectores que están a funcionar e creemos que os debemos apoiar. Creemos que é unha proposta que está a funcionar, temos o exemplo na Comunidade Valenciana. A proposta da Xunta de Galicia é unha proposta ambiciosa na que os porcentaxes que se propoñen son moi claros, o Concello de Fene pode asumilo. Nos decían en diversos plenos, pleno tras pleno, o concelleiro de Facenda e a concelleira de Promoción Económica que era moi difícil estruturar este tipo de axudas, me remito ás atas do pleno, que tenían que ser desde unha instancia superior. Neste caso, xa é a Xunta de Galicia que dá ese paso. Volvemos a insistir en pedir o apoio de todas as formacións políticas e queremos adiantar que xa está en funcionamento, que xa está casi finiquitado ese programa informático no que os concellos de Fene era unha tamén das trabas que se nos poñía desde o goberno fenés, que non teñamos medios personais para levar a cabo estas axudas e para tramitalas. A Xunta de Galicia pon un sistema no que o Concello de Fene aporta eses cartos e se tramitan xa directamente dende alí, xa non é como o PEL, que tuvo que ser o propio Concello que recibiu esas solicitudes, tramitar os expedientes. En este caso, pois consideramos que sería un apoio económico que dende aquí pedimos o resto dos concelleiros e concelleiras pois conseguir o apoio para esta moción que creemos que carece absolutamente de contido político, nin balón fora ao Goberno do Estado, nin ao Goberno municipal, e que realmente é un momento pois de dar un paso adiante. Non sei, algunha intervención por parte dos restos dos grupos? Partido Socialista, Esquerda Unida, Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego. Ben, bueno, nós estamos de acordo no fondo da moción. Tamén teño que decir que é algo que efectivamente vostedes veñen reclamando neste pleno municipal reiteradamente. Na nosa opinión, tiñen que pedirlle quen ten a competencia e quen agora está tomando medidas, que o Goberno da Xunta de Galiza a fixo, que é quen ten as competencias exclusivas en materia de hostelería, comercio, etc., ten as competencias e ten os recursos e os medios. Para un concello mediano como o noso, estamos lo vendo cos axudas do PEL, que é unha línea de axudas que sacou a Deputación e onde o concello colabora, participa económicamente, pero fundamentalmente participa na xestión administrativa. E para nós, se o temos que facer polos nosos propios medios, é complexísimo, porque non temos nin os medios técnicos, e así, polo menos, si as bases están aí, e con deficiencias non son perfectas. Se as fixéramos nós, probablemente tuveran máis deficiencias. O propio vicepresidente Rueda admitiu que o tema das débedas non é algo que se lle pode imputar como excusa para non dar as axudas, como se fai normalmente
coa lei de subvencións, que quen teña débedas coa administración non pode recibir a axuda, pois eso xa o cambiaron tamén. É dicir, hai unha serie de cuestións que se escapa absolutamente á competencia municipal. Nós estamos de acordo co punto primeiro da moción. Entendemos que o punto segundo está absolutamente superado, porque a Xunta xa propón outra cousa que o que sería aquí, que é esa proposta valenciana. De feito, vos, a Xunta, o Partido Popular na Xunta propoñía o Goberno aí esa proposta valenciana, o Bloque nesa mesma reunión desde os seus representantes o que propoñía era un 1% dos orzamentos de cada administración, pero que entendo que se podría chegar perfectamente a un acordo, pero en todo caso non é que non estemos de acordo nese punto, é que ese punto xa non está no debate político. A Xunta xa sacou unha línea de axudas e xa está negociando cos concellos individualmente, de tal maneira que os concellos se sumen ou non ao seu plan, que é o que tiñan que ter feito desde o principio, porque eles son os que teñen a competencia. Nós non negamos dende este goberno que o Concello de Fene, igual que o resto dos concellos, deban de colaborar co sector, incluso con axudas directas, pero non son, como non é a nosa competencia, quen ten que liderar isto, obviamente, tanto en cantidad como en capacidade administrativa, e o propio goberno galego, incluso facendo esas modificacións legislativas, normativas que fixo agora, de que as débedas non señan un problema para cobrar, porque claro, ao final iso é a pescadilla que se come a si mesma. Entón, nós o que lles pediríamos, coincidimos coa literalidade do punto 1, coincidimos coa introdución do punto 3, non coincidimos en que se expliciten o 3.1 e o 3.2, porque poderíamos ir a un debate profundo do que supoñen, é dicir, nomealas taxativamente, nunhas cousas estamos de acordo e xa o fixemos, como as terrazas, e noutras me explican como se pode facer. Entón, é xa un debate máis de técnico de Comisión de Facenda que de que nós o debatamos aquí no Pleno. Podemos facer o brindis ao sol, decir que o vamos facer todo, pero eu creo que non é serio, e en algúns casos ni siquiera ao sector lle vai beneficiar en nada, porque a afección é absolutamente colateral. E despois, o cuarto punto, igual, nós non coincidimos que a aplicación do IBE do 4% vaya a aportar nada. En todo caso, os ERTES, que aí o piden tamén, xa se prorrogaron, porque esta moción foi elaborada, supoño que a principios de ano, e a finales de xaneiro xa se prorrogaron os ERTES, por tanto, non ten xa obxecto reclamar algo que xa está implementado. E en canto do IBE turístico, a ver, con toda sinceridade, no noso país o turismo non é o IBE no turismo, facer ofertas de turismo barato non é a cuestión. E aparte o IBE é un imposto que paga o consumidor. O hosteleiro, eu entendo que neste momento o que quire é o tipo de axuda directa ao hosteleiro, porque está pechado ou cunha reducción de emprego casi total. Entón, o que é que ir á axuda directa e non a reducir un imposto que nin o usuario vai pagar, nin o hosteleiro, neste caso, o comerciante, vai a repercutir porque non ten traballo. Entón, eu creo que ese punto, desde moitos, nos dous aspectos que toca, un xa está superado e outro, e despois o plan de rescate este que establecen do Consello de Ministros, pois xa están elaborando tamén un plan nese sentido, tamén tarde, e probablemente, como fan con moitas outras cousas, incluso invadindo competencias exclusivas das comunidades autónomas, pero ese é outro debate. Eu creo que a cuestión na que eu creo que coincidimos todos e todas é que no punto primeiro, que recoñecer o problema, e por eso nós o que lles facemos é unha proposta de, na proposta de acordos, manter o punto 1 na súa integridade, e un cabezado do punto 3, co que o Concello de Fene se compromete a estudiar, no seu caso aplicar, as demandas do sector que ten feito as administracións no ámbito local nas súas competencias. E algunhas que se teñen desbotado, non sei se ten sentido, e que algunhas teñen desbotado públicamente implementar. Non sei quen ten desbotado, nin quen non. En todo caso, o punto 1 e o 3, neses aspectos, nós estamos de acordo. O 2,
entendemos que hai que suprimilo por superado pola propia Xunta de Galicia, e o cuarto, porque unha parte xa está implementado, que o tema dos ERTES, o plan de rescate do Consello de Ministros tamén está, entendemos que marcha, ainda que se podría manter aí, e o tema do IBI turístico, nós non o compartimos, non? Pero porque non é operativo neste momento, non favorece en nada o sector. E, aparte, falando do IBE, nós iríamos un debate moito máis extenso, porque paga o 21% o deporte, ou produtos básicos de aseo, ou outras cuestións, non? Se aceptan emenda, nos votamos a favor. Perdón, a pode concretar a emenda? Sería unha emenda de supresión. Nós o que propoñemos é que o punto 1 se manteña tal cual, que o Concello de Fene, en coñecemento da situación que atravesa o sector da hostelería, manifesta o seu apoio á demanda de representantes do sector, que se coordinen cos outras administracións, ese punto íntegramente, e o punto 3, onde di que o Concello de Fene se compromete a estudiar, e no seu caso aplicar as demandas do sector. Eses dous puntos. O punto 2 entendemos que hai que suprimilo, porque a propia Xunta de Galicia xa está noutro nivel, que acaba de aprobar xa unha línea de axudas e que está contando coa colaboración dos concellos. Creo que vos explicaba antes o alcalde que xa tuvo unha reunión con Rueda e con a conselleira. Entón, quero dicir que aí en marcha xa outra estrategia para colaborar co sector, co que nós estamos participando desde o Concello. E o punto 4, porque unha parte está feita, que é o dos ERTES, por eso propoñemos que se suprima, e que a parte e co tema do IBE nós realmente non concordamos co tema este do IBE turístico, que non sei se beneficia aos grandes hoteles ou a hostelería de aquí non lle afecta, non lle beneficia en concreto. Partido Popular. Bueno, antes de falar da supresión de algún punto da moción, pois me gustaría decirlle en canto ao IBE que bueno, como se nota que vostede non se adica a ninguna actividade profesional, porque creo que o IBE pois é algo que repercute, evidentemente, no usuario que o paga, pero tamén na persona que exerce esa actividade, pois que o ten que, bueno, ou desgravalo, ou que somos uns meros recaudatorios. É triste, pero é así, non? Entonces, empezando polo último punto, sí que entendemos, esta moción foi presentada no Concello de Fene o 21 de xaneiro. Non se debateu porque está fora da orde do día, non a quixemos debater no pleno, e ven agora. Os ERTES están prorrogados, evidentemente, que se prorrogaron despois. Entendemos que esa parte se podería sacar. En canto ao que é a reducción do IBE turístico, nos entendemos que estamos a vivir, creo que temos distintas concepcións do que pode ser a economía deste país, o que é o primordial, o sector primario, etcétera, etcétera. Pero sí que nos entendemos que o turismo pois sí que é moi importante. E na nosa comunidade autónoma supón tamén un punto importante no PIB. Nese sentido, pois ainda entendendo que isto sí que é un punto que se debe manter, que realmente perxudica, grava o usuario, pero sí que fai máis atractivo a nosa terra para a nivel turismo, entendemos que o que abunda non daña e se podería manter. Pero nós o que queremos é que esta moción salga adiante e podemos estar dispostos a renunciar a esa baixada do tipo de IBI, que non entendemos por que o Bloque Nacionalista Galego quere, porque podíamos dixar o Concello de Fene solicita ao Goberno do Estado que aplique unha reducción do IBE turístico o 4%, punto, e o resto dos ERTES quitalo. Entendemos que podería ser así. En canto ao punto terceiro, eu creo que é bastante claro. Di que o Concello de Fene se compromete a estudiar, e no caso que seña posible, aplicar esas baixadas. Decía vostede na súa intervención, a mí me gustaría, creo que dixo, eu teño aquí notado, saber como estruturar eso. Aquí fálase dunha reducción ou excepción das tasas municipais, non? Neste Concello xa se fixo na ordenanza de terrazas, estivemos todos de acordo con eles, porque non se vai facer na recollida do lixo na auga. É o mesmo procedimento. Despois, a aplicación dos tipos, na 3.2, dos tipos mínimos sobre o imposto do IBI, o que lle falan aquí o catastro, eso lle explicamos nós. O Partido Popular, cando gobernou no ano 18, fixo unha baixada do IBI neste Concello.
e aplicou uns tipos impositivos máis baixos, evidentemente, dentro dos límites da lei. Eso é traer un acordo, bueno, evidentemente, non é así como sacado tal, que a nós tamén nos costou o noso traballo, pero quero dicir que a baixada do tipo de IBI pódese plantexar. Fálase do imposto sobre construcións de instalacións do ocio. Hasta non é un imposto, creo eu, que non é obligatorio, o ocio, hasta se podría anular. Evidentemente que hai que facer as contas, pero que estamos nunha época de crise e que temos que axudar, e que o mellor temos que recortar en decir facer un camiño novo. Pero que a esta xente hai que axudala, porque temos que sumar. Igual dentro de 2 anos, que ojalá que seña así, que volva todo ben, teremos que volver a un tipo impositivo de antes do IBI, teremos que volver a cobrar as terrazas, incluso actualizalas, pero que hai que estar remando no momento actualizado. Eu considero que o punto 3 pode estar perfectamente aí, é estudio, se compromete a estudiar, era o que lle levamos pedindo tamén moitos plenos, é competencia municipal. Evidentemente non podemos pedir a desaparición do IBI, porque é un imposto que é obligatorio, pero o resto, estudialo e baixar dentro dos tipos que temos, podemos estudialo e podemos incluso leválo a cabo. FENE ten capacidade suficiente de financiación para levar a cabo todas estas medidas. Outra cousa é que exista ou non vontade política. Nós, perdonando, o punto número 3 non o vamos a sacar, porque non é unha imposición, é simplemente un estudio. É o que levamos pedindo pleno tras pleno tras pleno neste Concello. A eso sí que non vamos a renunciar. En canto ao punto número 2, estamos falando de xaneiro e sí que se avanzou máis. E máis, houve como unhas reunións tensas entre a Xunta de Galicia, diputacións, no que a Xunta de Galicia tomou por outro en solitario e seguindo avanzando con estas hostelerías. Non temos máis que remitirnos o que leva abonando a Xunta de Galicia. Xa pagou o segundo plazo a hostelería. A Diputación, víamos esta semana como se anunciaba que acababan a tramitación do PEL. Ainda non han recibido ni un solo euro ás alturas que estamos. O 14 declarouse o estado de emergencia. O 14 a semana que ven. Quero dicir, usted di, a Xunta ten que liderar, a Xunta xa está liderando, non? Eu non quero que isto se convirta nun debate político, porque a mí o que me interesa é FENE, pero a realidade é a que é. Entonces, podemos retirar ese segundo punto, pero sí que o que tenemos que asumir, nos gustaría, entonces, introducir unha emenda tamén, que seña comprometida por todos, por os grupos municipais, nos gustaría, na que se recolla algo así como que nos comprometamos, que o Concello de Fene se comprometa a crear unha partida presupuestaria específica para este sector hosteleiro, no que pagan directamente aos solicitantes destas subvencións, non? Utilizando un programa informático que vai a poñer a disposición, que me imagino que onte se adiantaría, eu leí hoxe en prensa, a todos os concellos, para que as axudas cheguen directamente ao sector vinculado, non? A Xunta facilita eso, nos comprometemos unha partida en concreto que se pode determinar, esa é unha axuda directa a cada un dos solicitantes. Entonces, quitamos o punto 2, nos o punto 3, sinceramente, nos parece que é un estudio, non é unha imposición, é estudiar se é viable ou non, facendo números, porque evidentemente non se vai tirar a casa a ventana cando non podemos ou necesitamos para pagar a luz, para pagar os soldos, eso entendemos todos, aínda que nos creemos que hai marxen, e o sabemos porque estivemos aquí. Que decidamos que o punto 3 é modificar nese sentido o punto 2, a creación dunha partida específica, que o Concello de Fene se compromete a creación dunha partida específica, para que directa para os hosteleiros de Fene, solo de Fene, que non vai a esa bolsa común. Mira, se non te importa, vale, para recoller en acta. O punto segundo quedaría recollido así. O Concello de Fene comprométese a crear unha partida orzamentaria específica para pagar directamente ao sector hosteleiro. Correcto? De Fene. Vale. Eu, para aclarar un pouquiño... Sí.
Vamos a ver, iba a comentar eu. Vamos, en este tema en concreto, isto, ao mellor é que na prensa está salindo e tal, non hai nada aínda pechado. Nada desto está pechado. É dicir, como mínimo, hasta o día 23 deste mes, que son os plazos que marcou a Xunta, non vamos a ter ningunha información máis por parte da Xunta. Nos require que esperemos a que nos poidan facilitar os datos en ese momento. Por eso que, bueno, non sei, eu creo que é adiantar cousas que ao mellor o día 25, cando nos manden os datos e cando nos manden a información da Xunta, xa non se vai facer dese xeito. Entón, bueno, é que me extraña que estén ustedes en contra do que está dicindo a Xunta, xa non acabo de entendelo. Mira, señor alcalde, non estamos en contra do que di a Xunta. O que se trata é de crear esa partida para cando se poña en funcionamento ese sistema informático do que estamos falando xa este a disposición dos solicitantes esas axudas. Se nós non temos creado nada, ni unha partida específica, porque, mire, nós adoptamos este acordo dentro do seo dunha moción. Mañán non vai estar os cartos aí postos, veña unha modificación de crédito, pero empezar a traballar. Isto é un acordo de vontades que se vexan neste pleno. É así. Alguna intervención máis? No, eu, como fixe unha proposta de supresión e me fai unha contraoferta, teño que aceptar ou non, entendo, antes de para saber que votamos. Bueno, entendo entón que o punto cuarto aceptan a supresión del, non? E o terceiro, nos aceptamos que o terceiro vaya íntegro, e aceptamos que no segundo se diga que o Concello de Fene se compromete a crear unha partida para axudas. Se me perdonas un momentiño, a ver se nos fai unha... A ver, mirade, conforme o regulamento orgánico, o propoñente pode aceptar as propostas de emenda. Se non as acepta, quedan rexeitadas automáticamente. Aquí o Partido Popular, o Grupo Popular, entendo que non aceptou as propostas feitas polo grupo do BNG. Aceptamos a supresión do punto segundo, aceptamos a supresión do punto cuarto. Ben, eu o que entendín é que o punto segundo o emendabades. Engadimos un punto segundo desta maneira. Ou, se queres, pasa o terceiro segundo e poñemos un terceiro. Eu entendín. Por iso dixen antes que o punto segundo agora tiña unha nova redacción. É que a nova redacción é o Concello de Fene comprométese a crear unha partida orzamentaria específica para pagar directamente o sector hosteleiro de Fene. Vale, pois está xa engadida, porque vos sodes os propoñentes e vos enmendades. Entón, a proposta agora mesmo en firme sería o punto primeiro igual, o punto segundo con a nova redacción, o punto terceiro queda igual e o punto cuarto desaparece. Vale. Ahora, por favor, Concello. Nós xa temos previsto esa partida no borrador de orzamento, que además para as semanas probablemente xa yo presentarei, que xa sei que levo moitos días dicindo iso, pero un día vai ser. Non un día que para mí non vai ser no verán. Entón, nós sí temos a vontade de crear a partida, vamos a dotar a partida. Creala e dotala son dúas cousas distintas. Entón, a vamos crear e a vamos dotar. Vale? Claro, a Xunta non sabemos se vai ser ela que distribuya o diñeiro co cal teremos que facer nós unha transferencia ou nos fa unha quita se nos entramos no tema, é dicir, nos descoñecemos como vai ser o método. Entón, claro, igual falamos da axuda directa e resulta que é directa da Xunta, non directa do Concello, aínda que parte da financiación sea municipal. Non sei. En todo caso, seña financiación directa do Concello, seña vía colaboración coa Xunta, bueno, obviamente nós vamos a colaborar. Entón, aceptamos que se poña crear a partida, porque unha partida se vai crear. Vale? Pero entonces, por que non esperamos ao pleno que ven, que xa o temos máis claro, e levámola a cabo? Se o compromiso vai ser igual e vámonos ter as ideas máis claras. Pregunto, non sei, é unha proposta. Realmente, polo que da reunión desta semana, É que eu, tal e como estaba redactando, Rocío, estaba comentando, se non me podías como quedaba o punto 2, por favor.
O punto 2 queda redactado. O Concello de Fene comprométese a crear unha partida orzamentaria específica para pagar directamente ao sector hosteleiro de Fene. Claro, é que o detalle é que nós non vamos, se chegamos ao acordo coa Xunta, non vamos a pagar directamente. Isto sería unha axuda distinta á que se está negociando ahora coa Xunta. Por iso vos digo que este é o lío. Non é unha cousa distinta, creo, ou creo que a intención do Partido Popular non é que fagamos unha cousa distinta ao que se está facendo ahora coa Xunta. E con esa redacción, bueno, vale, nosotros son vostedes os que o propoñen. Puedo. Puedo. Centrades. Sí. Sí. Mire, a moción clara e concisa é unha creación dun fondo COVID, neste caso para o sector hosteleiro. So sector hosteleiro, única e exclusivamente. Pero crear un fondo para un sector hosteleiro que estamos pedindo ahora mismo non exime do resto. Nos levamos pedindo para todos. Na hora mismo, neste instante, ás 7:50 da tarde, estamos falando do sector hosteleiro. Vale. E a proposta do Partido Popular, de Fene, que somos os proponentes, é crear un fondo COVID para o sector hosteleiro. Vale. Nós non vamos a retirar esta moción e vamos a propoñer a súa votación. Creemos que goza de que carece de contido político ningún, creemos que é bastante moi coherente, fálase de crear un fondo no que hai unha serie de contribución, o que abunda non daña, este é un acordo plenario no que cada un evidentemente se pronunciará no sentido que quere, e creemos que non exime o que poida pasar coa Xunta dentro de uns meses. Vale? Ou dentro dunha semana. Aquí temos claro que existiron unha serie de axudas directas que tramitou a Xunta de Galicia, que é certo que hubo unhas negociacións coas distintas administracións, pero seguiu tirando para adiante. Tema das segundas axudas que xa abonou, tema dos elementos estes para as comidas de levar e as bebidas, seguindo financiando as líneas de axuda. Pero este é un paso máis. Nós non a vamos a retirar. A día de hoxe, a situación é esta. E o que está claro que se vai a ter que seguir avanzando, pero se trata de ter un compromiso orzamentario que prevea estas axudas directas para os concellos que se adhiran a esta proposta. Nós non a vamos a retirar, creemos que contén uns puntos que para nada perxudican o sector, que o que se trata é favorecer, non perxudican para nada o sector hosteleiro, que o que se pretende e como moito os van a beneficiar. Nese sentido non creemos que seña contradictoria, ten uns puntos que en todo caso o vai a favorecer e nos a vamos a presentar e nos gustaría que nos apoyaran, pero pedimos o voto nese sentido. Algúnha outra intervención? Sí, vamos a ver, si no punto segundo que se di, como concretaban que o Concello de Fene se compromete a crear unha partida para dar axudas directas, nós non temos inconvinte en aprobar eso. Cal é a cuestión? Que nós descoñecemos cal vai ser a xestión da Xunta a día de hoxe. Entón, claro, igual nos comprometemos a isto e depois resulta que hai que facer de outro xeito. Non sei se iso o Partido Popular lles vale. Que hai a vontade de aportar, sí, directamente ou indirectamente porque a propia Xunta o que xestiona. Eu creo que establecer taxativamente que ten que ser unha axuda directa, porque directa quere decir que o Concello orzamenta e o Concello dá. Claro, a mí, se a Xunta me fai o chollo de coller as solicitudes, baremar todo, ou tratar, claro, nós, co traballo feito, facer os pagos non é difícil. O complicado é facer todo ese traballo burocrático e administrativo nós en solitario. O dixemos no pel e é real, está pasando. É dicir, e nos pasa a nós e a todos os concellos. Non temos a estrutura, primeiro que non temos a competencia, e segundo que a estrutura administrativa do concello non está concebida para dar 150, 200 axudas cada 2 ou 3 meses. Non está concebida para eso, non damos. O dixo vostede e ten razón, as axudas de Diputación, porque a Diputación Provincial non deixa de ser unha entidade local sin competencia directa en materia de comercio, hostelería, etc. Entón, o seu engrase non é o mesmo que quen ten a competencia. Entón, nós estamos de acordo, pero con esa matización, que pode ser esa ou outra.
A vontade que ten que ser que o Concello de Fene aporte fondos, esa vontade hai. Outra cousa é un método. Bueno, pode ser con axudas directas, sí, ou non, ou pode ser por outra vía, claro. Quero dicir que despois dentro dun mes non digo que ustedes non dan axudas directas, concho. Non, porque a vía é a outra. Aí o descoñecemos, vale? Como proponente creo que teño a última palabra, non sei, sí, non? Creo que sí, polo ROM. Solamente decir que se prevé esa partida, que xa é un acto de vontade, que a previsión é que os cartos entren aí e sexa unha axuda directa sen teña que tramitar o Concello de Fene, que é o que se está falando ahora mesmo, nin o Concello de Fene, nin o Concello de Boqueixón. Non é unha excepcionalidade para o Concello de Fene. A voluntade é boa, creo que por todas as administracións, e realmente son conscientes, principalmente da falta de medios que teñen os concellos, e por eso están estruturando este tipo de axudas. Bueno, pois, se se entende o sentido do voto, nós votamos a favor. Alguna intervención máis? Pois, se lles parece, con esas aclaracións, creo que quedan sobre a mesa, pois procedemos á votación. Votos a favor da moción? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 9. A aprobación se procede á proposta de convenio de colaboración entre os concellos de Fene, Cabanas e Ares para a xestión compartida do punto limpo de Vilar de Colo. Vamos a ver. Bueno, en este caso, a proposta da alcaldía, o que fai, unha vez máis, volvemos a traer ao pleno, xa se trouxera o 5 de agosto do ano 2020 este convenio de colaboración. O que ocurre que en agosto de 2020 éramos 4 concellos, Fene, Cabanas, Ares e Mugardos. Mugardos, por motivos que sean, finalmente non pode ou non quere, serán motivos que explicarían eles no seu momento, que explicarán, non pode entrar en este punto limpo, polo tanto, temos que traer novamente a pleno este convenio de colaboración, pero esta vez entre os 3 concellos que quedamos, que seríamos Fene, Cabanas e Ares. Non hai ningunha modificación en este convenio máis alá dos porcentaxes, que lóxicamente se prorratean novamente entre os 3 concellos, cando antes eran 4. Xa digo, é o mesmo convenio que se trouxe e que se aprobou en agosto de 2020. Algúnha intervención? Partido Popular? Bueno, creo que este tema do punto limpo xa está moi tratado e moi visto aquí en este pleno, non? Pero simplemente decirlle que cada un debe de asumir as súas responsabilidades e que se nun primeiro momento se tomara a opción do Partido Popular, o punto limpo estaría en funcionamento xa a través da Mancomunidade hai moito tempo. O digo, o repito e o recordo, nada máis. Non sei se hai algunha intervención. Pois, senón, voulle contestar eu porque, mire, señor Galego, yo dixen 1000 veces, non me gusta que se minta neste pleno. E vostede está mentindo, porque vostede sabe que con esa xestión que pretendeu facer, e se non se lembra, ao mellor é que ya hai que poñer os papeles en riba da mesa. Lembra vostede perfectamente que tuvo informes desfavorables da Deputación da Coruña, que de aquela estaba gobernada por o Partido Popular co presidente Diego Calvo, tuvo vostede informe desfavorable do que quería facer, igual que os servicios xurídicos deste Concello, porque a intervención daquel momento da Diputación da Coruña decía que así non se podía xestionar. E tiñamos e seguimos tendo punto limpo por esa cabezonería aí sin abrir. Primeiro tuvemos un problema con Mugardos, ou con Cabanas, despois con Mugardos. Bueno, pois estamos neste punto de que si por fin damos sacado isto para diante, podemos ter punto limpo funcionando. Bueno, eso eu non minto, a papeles me remito, e de feito, eso está moi claro, porque esos atrancos que vostede di só os puxo o Concello de Fene, porque en aquel momento Mugardos do Partido Popular, Ares do Partido Socialista e Cabañas do Partido Popular, Mugardos do Bloque,
Ares do Partido Socialista e Cabañas do Partido Popular, se aprobou o convenio de cesión do punto limpo á Mancomunidade. Aquí, que non quixeran aprobar, foron vostedes. Bueno, volvemos a un debate estéril, pero volvemos. Lembra vostede por qué? Sabe vostede por que non se lembra? Se acorda do 2012, famoso, a lei de estabilidade financiera? O Concello de Ares aprobaron no ano anterior, antes de final de ano, e ao Concello de Fene se trouxo cando xa estaba aprobada esa lei e xa non se podía. Por eso había uns informes o ano anterior favorables e o seu foi desfavorable. Pero, bueno, volvemos ao mesmo, parece que nos olvidamos das cousas, pero é o mesmo, a nosa intención é poñer a funcionar este punto limpo e por eso se traio outra vez este novo convenio aquí. Alguna intervención máis? Pois procedemos á votación. Votos a favor do convenio. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 10. Aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Popular en apoio da transferencia da Xunta de Galicia á Xunta de Galicia da xestión de dominio público marítimo terrestre. Ten a palabra o Partido Popular. Estou en contra da lectura das mocións, pero que esta tamén é moi corta. Galicia conta con 2.091 km de perímetro costeiro insular e peninsular, sendo a comunidade con máis territorio costeiro. Por esa razón, a comunidade galega leva solicitando ao Goberno Central desde 2009 o traspaso das competencias en materia de xestións do dominio público marítimo terrestre. Principalmente reclámase esta xestión porque se trata dun territorio que ten unha especial vinculación con materia que xa son actualmente de competencia autonómica, como son a regulamentación urbanística, a construción de portos ou o control de vertidos nas costas. Ante a existencia de dous niveles administrativos diferentes nesta zona, considerase imprescindible continuar reclamando ao Estado o traspaso a Galicia das competencias para a xestión do dominio público marítimo terrestre. O obxectivo desta reclamación é acadar unha mellor prestación do servizo público, facendo a través dunha xestión de proximidade e con coñecemento máis detallado da nosa realidade costeira, referendada coa aprobación do Plan de Ordenación do Litoral. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Fene presenta a seguinte proposta de acordo: instar ao Goberno Central a proceder ao traspaso de competencias á Xunta de Galicia para a xestión do dominio público marítimo terrestre. Rematada a exposición de motivos desta moción, aquí o que solicitamos ao Goberno Central é que traspase a comunidade autónoma non a propiedade dos terrenos que señan do Estado español, pero sí a súa xestión. Para remitirnos, nós somos un pobo costeiro, o que se trata de aquí é de non duplicar e de axilizar todos aqueles trámites que necesitamos. Somos conscientes a nivel urbanístico, cando unha vivenda se atopa para calquer obra afectada por costas, da solicitude dos informes preceptivos que se precisan. Podemos ir o tema de festa máis banal, como pode ser o Fene Rock, a festa mariñeira. Todos somos conscientes que houve momentos que había que pedir a esas dúas administracións hasta dous permisos totalmente distintos. Nos, fai uns anos, iniciábamos esa solicitude para que a zona de San Valentín fose competencia municipal, e o que se trata aquí é que seña todo o litoral costeiro galego competencia da xestión, non da propiedade da Xunta de Galicia. Alguna palabra, Esquerda Unida? Partido Socialista? Bueno, parece mentira que nesta presentación de solicitud de transferencia, pois despois de 12 anos que leva no goberno aí o señor Feijóo, non se solicitara a transferencia ao Estado, ni se activara o que sería a Comisión Mixta de Transferencia. Entonces, bueno, nos vámonos a abster nesta moción, unha moción que é enlatada e carente de xustificacións e de exposicións de motivos, pouco traballada como as que vostede critica aos demais. Co cual, recordarlle que as comunidades autónomas son as que exercen competencia en materias de ordenación territorial,
pero o señor Feijóo non é capaz de facerse desas e tampouco acelera bastante o que serían as súas tramitacións como para poñerse a solicitar o que sería que se lle otorgue a Lei de Costas do Estado. Bloque Nacionalista Galego. Boa tarde a todos e a todas. Nos imos comezar facendo un pouco de historia. En marzo de 2007, o vicepresidente da Xunta, Anxo Quintana, reuníase con Jordi Sevilla, ministro de Administracións Públicas naquel momento, para negociar un paquete de transferencias que incluían o tráfico e a seguridade viaria e máis a xestión de dominio público marítimo terrestre. Algúnas das competencias negociadas acabaron concretándose naquela legislatura, ata un total de 12. Esa cifra o PP descalificaba como 12 traspasiños. Bueno, según Alfonso Rueda. Pois ben, 12 anos despois, esa petición competencial non experimentou avance ningún, queremos decir 12 anos de goberno de Feijóo, cero competencias, e estando gobernando aquí na Galiza e gobernando en Madrid. Polo tanto, esperamos, a partir de agora, as súas mocións sobre museos, bibliotecas e arquivos estatais, bolsas de estudo e inspeccións de traballo. E digo isto polo compromiso de Feijóo chegar ao poder na primavera do 2007. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego vai a votar a favor para animalos a que sigan pedindo traspasos e competencias. Partido Popular, alguna intervención máis? Sí, non dudaba do apoio do Bloque Nacionalista Galego, pero, bueno, facerlle un pequeno apunte. No 2007, o presidente de Galicia era socialista, o vicepresidente era do Bloque Nacionalista Galego. Feijóo é presidente desde marzo de 2009. Dixo 2007, por iso quería coñecerla. Pois o leva pedindo o señor Feijóo desde o ano 2009, desde que chegou esta transferencia de competencias. Non existe ningún erro. Pero, bueno, eu me imaginaba que a postura do Bloque Nacionalista Galego, incluso coa súa intervención, sería o apoio, porque queren cantas máis transferencias aquí. Aquí non se trata de ter a propiedade do nosa costa ni do noso litoral. Eu creo que a FENE, aparte de ser unha moción enlatada, que ten usted razón, que afirma o PP de Galicia, eu non o niego, nin veño aquí a decir que arredatei eu, tampouco niego eso, pero sí que lle digo que evidentemente nos afectará máis a nós, ter unha duplicidade de xestións con dúas administracións distintas, que somos de FENE, que é un señor do barco de Valdeorras, digo eu. Entonces, dentro das enlatadas, hai que facer unha pequena filtración. A nós, que a Xunta de Galicia teña únicas competencias nesta materia e non hai xa duplicidade, nos vai a favorecer moito. Nos vai a favorecer moito os veciños e as veciñas de FENE. Os do barco de Valdeorras, se a presentáramos ali, igual lles daba igual, neso ten razón, unha moción enlatada. Por iso hai que discriminar e ver as que son importantes no noso Concello, adaptalas. Esta é importante. Agradecer o voto do Partido do Bloque Nacionalista Galego, pola nosa parte, ninguna intervención máis. Hai algunha outra intervención? Non. Entón, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase a moción por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 11. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do BNG en relación coa aprobación definitiva da Lei sobre transferencia da AP9 a Galicia no actual período de sesións expediente... Bueno, aquí hai un erro, me imagino... Despois, no actual período de sesións. En este caso, hai dúas, como poden ver, hai dúas mocións relativas a AP9. Entón, se lles parece, procedemos á lectura das dúas, pero facemos un solo debate, inda que votemos, porque é sobre o mesmo tema, votamos por separado, pero que haya un solo debate para axilizar, lóxicamente, estas dúas mocións. Entón, doulle a palabra ao voceiro do BNG. O Grupo Municipal do BNG presenta a seguinte moción para o seu debate no Pleno. A AP9, a Autoestrada do Atlántico, é a principal arteria de comunicación de Galiza, unha vía de estrategia que cruza o país de norte a sur, articulando un territorio no que asenta máis de 70% da poboación e a meirande parte da actividade económica do país. A pesar da súa importancia estratégica, esta infraestrutura ten tarifas desorbitadas que teñen que soportar a diario arredor de 22.000 galegos e galegas.
Esta peaxe abusiva é un verdadeiro lastre para a economía das persoas e das empresas do noso país. A historia da AP9 é a crónica dunha discriminación con Galicia que nos ten costado miles de millóns de euros en peaxes. Compre lembrar que a concesión desta autostrada remataba en 2013 e que se aínda temos que seguir pagando polo seu uso é porque foi ampliada por parte dos distintos gobernos do Estado. 10 anos polo goberno de Felipe González en 1994 e 25 por parte do goberno de José María Aznar en 2020. A maiores en 2003, o goberno de Aznar vendería con beneplácito da Xunta do que era conselleiro de orientación do territorio o actual presidente Núñez Feixóo, a autostrada por un prezo ridículo. Como consecuencia destas decisións políticas, hoxe Galiza conta non só cunha das autostradas máis caras do Estado, senón tamén coa concesión máis longa posible, 75 anos, até 2048. Así, mentres na Galiza pagamos as peaxes máis caras, a práctica totalidade das autostradas do Estado ou son de balde ou serán en breve, o que supón un forte impacto económico para as arcas de miles de traballadores e traballadoras e un lastre á competitividade das nosas empresas e, a súa vez, un suculento negocio para a empresa concesionaria que en 2019 recaudou 153 millóns de euros, uns 420.000 euros diarios. A loita social e institucional para poñer fin a este abuso ven de lonxe. En abril de 2016, o Parlamento de Galiza aproba por unanimidade a instancias do BNG a lei para a transferencia da AP9 a Galiza, que sería vetada pola Mesa de Congreso o 13 de decembro dese mesmo ano. O mesmo veto tería o novo proxecto de lei impulsado polo BNG a comenzos de 2017 e aprobado polo Parlamento galego en maio de 2017. Quedaba claro que se trataba dun veto político disfrazado de razóns técnicas e orzamentarias e para deixalo máis evidente ao tempo que se vetaba a transferencia e o rescate da AP9, o Goberno do Estado aprobaba a principios de 2018 o rescate de 8 autoestradas e peaxes ruinosas, entre elas as radiais madrileñas. Unha decisión que tería un custo para as arcas do Estado de máis de 4.000 millóns de euros. Non había diñeiro público para rescatar a AP9, mais si o había para salvar as construtoras e a banca que construíron e xestionaron autoestradas ruinosas. Por fin, o 2 de febreiro do presente ano, o Congreso aproba por amplia maioría a toma en consideración da Lei de Transferencia de Titularidade e Competencias de Autoestrada AP9. Dende o BNG consideramos que a transferencia é o primeiro paso para acabar cunha discriminación histórica e é necesario que se realice libre de cargas, que sexa rescatada polo Estado, de igual maneira que se rescataron no seu día as radiais madrileñas. Mentres a tramitación desta lei non conclúa, algo que debería ter lugar no actual período de sesións, é preciso que se efectivice canto antes a rebaixa das peaxes da AP9, comprometidos no acordo de investidura co BNG. Unhas rebaixas históricas só pendentes de efectivizarse e para que o Goberno do Estado dispón de 54,9 millóns de euros nos orzamentos de 2021. Por todo o exposto, o Pleno do Concello de Fene solicitamos os acordos, acorda, instar a Mesa do Congreso e as forzas políticas con representación nesa institución a aprobar definitivamente a Lei de Transferencia da AP9 a Galiza no actual período de sesións. Pois solicitamos o voto favorable deste Pleno, pois de todo ser recoñecido a labor do BNG, tanto social como institucionalmente, para o traspaso da AP9 a Galiza. Polo tanto, pouco máis que engadir. Moi ben. Se lles parece, entón pasamos, ou leemos tamén o punto número 12. En este caso teremos que ratificar a inclusión no Pleno. Entón, se lles parece, votamos primeiro prevé esta ratificación de incluílo ahora no Pleno e pasamos a ler a moción. Votos a favor da inclusión no Pleno desta moción? Apróbase por unanimidade. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Esta é unha moción que vai no mesmo sentido, aínda que discrepamos en algúns puntos da exposición de motivos, para pedir a aplicación inmediata das bonificacións na AP9.
eu vou a remitir directamente a puntos de acordo, sen facer referencia á exposición de motivos, que máis ou menos desde o ano 17, 18, ese acordo que se aprobara no Parlamento Galego. Simplemente facer un pequeno apunte, falase de Aznar, que xa choveu, pero recordar que este proxecto de lei impulsado polo BNG, que foi aprobado no ano 2017, pois foi aprobado co voto do Partido Popular, porque senón o BNG no Parlamento de Galicia non pode facer absolutamente nada, ni siquiera ahora que subiu un pouquiño. Quero dicir que cando se nombra a Aznar a tal, é unha pena que non se nome o señor Feijóo, incluso a Pedro Sánchez cando se fala de que vetou no ano 2018. Quero dicir, Aznar vai bo, nin a Zapatero. Entonces, como esos acordos xa están recollidos de alguma maneira, pasamos o exposto, a exposición. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Fene insta ao Goberno de España, primeiro, o establecemento inmediato dun sistema de bonificación de peaxes na AP9 que rebaixe o custo da autoestrada e o seu impacto nos petos das familias e na competitividade das nosas empresas e do noso territorio. Segundo, deixar sin efecto as novas subas extraordinarias previstas para financiar as obras de ampliación da autoestrada. E terceiro, a convocar a Comisión Conxunta da AP9 para abordar coa Xunta o modelo de bonificacións e para avanzar na transferencia a Galicia da titularidade da autoestrada con todos os recursos necesarios para acometer as obras pendentes e para a súa axeitada xestión. Señor alcalde, aínda que se van a debatir xuntas, a nos gustaría, e que non sei como vai a ser agora, facer unha pequena emenda á moción do Bloque Nacionalista Galego que engadíndolle dúas frases. Entón, non sei como se vai a debatir, se usted non lo pode indicar. Se o facemos agora... Hai un detalle. Ahora pasamos ao debate. Se vostedes queren emendar a que presenta o BNG, presenten a emenda e se acepta. Eu entendo, ahora vaise votar a súa inclusión. A súa inclusión xa está. Nos facemos a exposición e agora, a continuación, pode facer a emenda ou non? Sí, claro. Ahora empezamos o debate. Empezamos o BNG. Se quere facer unha exposición máis amplia da súa moción, lle darei a palabra a todos os grupos e despois, acto seguido, da súa. Entón xa poderán, cando interveña usted, xa pode presentar a emenda, sin ningún problema. Non sei se... Sandra, voceiro do BNG, non sei se quere portar algunha cousa máis sobre a moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Nada. Pois, Partido Popular, para... Sí, por suposto. Se quere presentar unha emenda do BNG, presentes, lóxicamente. Perdón, creo que foi un lío xuntalas, pero bueno. Nos queríamos presentar unha emenda, pero tamén nos gustaría debatir a presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Queremos emendar o acordo, tal e como está, non modificarse, non engadir. A proposta do Bloque Nacionalista Galego é instar a Mesa do Congreso as forzas políticas con representación nesa institución a aprobar definitivamente a Lei de Transferencia da AP9 a Galicia no actual período das sesións. E nos gustaría engadir cos recursos necesarios para acometer as obras pendentes, manter as bonificacións comprometidas e garantir a súa axeitada xestión. Para acometer as obras pendentes, manter as bonificacións comprometidas e garantir a súa axeitada xestión. Vale, non sei, BNG, se acepta... Entendemos entón que retiran a súa moción? Non teríamos por qué. Son modificacións. Unhas non excluen a outra, o que abunda non daña. O noso voto xa yo adianto, non vai a ser en contra, pero non vamos a apoiarla así, nos parece que está un pouco coxa. Ambiciosa. A nos parece que está perfecta, polo tanto non aceptamos a emenda, non?
Alguna intervención máis? Sí, na exposición de motivos. Podemos a debatir. A ver, claro. Bueno, falábamos cando presentábamos a moción do Partido Popular que se van a tramitar en conxunto. Lamentamos moitísimo que o Bloque Nacionalista Galego volvase a quedar ás portas de peticións para a nosa comunidade un pouco coxas. Estamos acostumbrados a súa falta de ambición. Para exemplo, o que acabamos de vivir no Estado, no goberno, perdón, no Parlamento Español, onde o Bloque Nacionalista Galego comprometeu o seu voto na investidura do señor Pedro Sánchez, conseguindo a cambio unha fotografía e varios tweets e varias ocupacións de Facebook, porque realmente foi a cambio de nada, non? O BNG dáballe o goberno ao Partido Socialista e que nos seus orzamentos no 1 de xaneiro establecía a maior suba na AP9 de todas as autoestradas de España, non? E pese a iso, o goberno do Bloque Nacionalista Galego sigue apoiando o goberno de España sen romper as súas negociacións. Na exposición de motivos da moción do Bloque Nacionalista Galego recordaban o señor Aznar e o señor Felipe González, nos olvidábamos do señor Zapatero e, por suposto, nos olvidamos do señor Pedro Sánchez e da gran falcatruada que lle fixo o Bloque que nos fixo a todos os galegos, pero especialmente o Bloque Nacionalista Galego, que quedaron con un palmo de narices cando xa había anunciado pois esa baixada. E tamén obvia pois que a lei foi impulsada polo Bloque Nacionalista Galego, pero realmente sen o voto do señor Feijóo, do noso presidente do Partido Popular, esa lei xamais podería salir adiante debido á maioría que asiste o noso presidente, non? Pero tamén queremos recordar que todos temos un pasado, o Bloque Nacionalista Galego entre eles, no ano 2008, votou en contra no Parlamento Galego, gobernando o bipartito da Xunta de Galicia en España, o señor Zapatero, en contra da reclamación da transferencia da P9 de Galicia. Debía ser que naqueles anos o Bloque Nacionalista Galego non lle interesaba, porque primaban máis os intereses de goberno da Xunta, non? En ese sentido, nos lamentamos profundamente que non se acepte esa emenda, que o único que prevé é complementar realmente o que pertenece a todos os galegos. Tamén recordar que no 2011 o Consello de Galicia determinou que o acordo efectuado polo Bloque Nacionalista Galego, socio en Galicia e en España do Partido Socialista, socio na Diputación da Coruña, socio neste Concello, pois que era un negocio nulo, que con esa concesión que lle fixeron a Audasa e que realmente tiveremos que pagar todos os galegos e as galegas, e que, aínda así, continuaron para adiante. Nos entendemos que o Bloque Nacionalista Galego siga pedindo isto para todos os galegos e as galegas, pero non podemos entender como continúan na súa actitude de apoio a ese goberno de Pedro Sánchez, cando realmente os ninguneou como se non foran absolutamente nadie. E, por certo, sen o voto do Bloque Nacionalista Galego non é un goberno que vai sobrado de votos, non podería facer absolutamente nada. Nada, tanto que non fixeron valer o voto das persoas que os apoiaron, porque sin ese voto non sería nin presidente, nin tería orzamentos tampouco. Entonces, lamentamos moitísimo que sean incapaces de defender unha aportación do Partido Popular, que neste caso remamos xuntos, pero sí que señan capaces de seguir defendendo o señor Pedro Sánchez. O Partido Popular non vai a votar en contra desta moción, porque nós si queremos que se transfira a P9 o noso Concello. Vamos a nosa comunidade, vamos a votar. No. Perdón por o laxus, pero teñan vostedes en conta que son 10 aquí, son moito tempo. Vamos a votar, como xa lle anunciaba, lamentar que non acepten esta emenda,
creo que non están tendo capacidade de entendemento do que realmente está ofertando o Partido Popular. Sí, lamentamos porque non cheguen a entender eso, porque realmente o que se falaba na comunidade, no Parlamento galego, que se estuvo tratando durante estes días. Lamentamos profundamente eso. No Partido Popular non vai a votar en contra desta moción, porque estamos totalmente de acordo. Sí queremos deixar claro que o que non estamos de acordo co acordo, nunca mellor dicho, pero que realmente non podemos compartir esta exposición de motivos caduca, chea de resentimento, e sen ningunha base que está máis que avanzada, porque o último que se fai referencia aquí é do ano 2003 do goberno José María Aznar, que nos parece bastante triste que pasaron moitos anos. O Partido Popular vai a votar a favor deste acordo, pero deixando claro a súa discrepancia coa exposición de motivos, que é totalmente resesa, e lamentar tamén que a unha de falar de política, que se olvidaran ustedes do seu máximo estafador, que foi o señor Pedro Sánchez, que os deixou mangados no camiño. Entón, lamentamos eso. Pero, bueno, o voto vai a ser a favor. Algunha intervención? Partido Socialista... Bueno, Esquerda Unida, perdón. Nada, Partido Socialista. Cabe recordar que dende o PSDG defendemos a rebaixa dos peaxes da AP9, así como a transferencia da mesma á autonomía galega, que foi unha reivindicación histórica xa reclamada por primeira vez por entón presidente Xunta de Galicia Emilio Pérez Touriño no 2005, e que foi esquecida desde a chegada de Feijóo ao goberno do 2009. Tamén queremos señalar que en decembro de 2018 o goberno de Pedro Sánchez acaba co veto do PP de Rajoy a debatir no Congreso a transferencia e a aprobarse no Congreso a toma de consideración da proposta aprobada polo Parlamento galego. A posterior convocatoria electoral parou a actividade parlamentaria e impediu que se desenvolvese no Congreso o trámite completo desa lei orgánica de transferencia, o 2 de febreiro de 2021. A toma en consideración da proposición de lei para a transferencia volve ao Congreso e volve a aprobarse a toma de consideración da lei orgánica de transferencia da AP9 por parte do Congreso do Diputado tras o debate no que interveu o secretario xeral do PSDG, Gonzalo Caballero. Actualmente estáse a seguir os trámites parlamentarios precisos coa tramitación da lei orgánica de transferencia da AP9 no Congreso dos Diputados, para que poida ser finalmente sometida a votación e que esa solicitude de cesión da AP9 faigase unha realidade. Por lo tanto, nos vamos a votar a favor. Si lles parece, seguimos coa do Partido Popular. Si quere vostede comentar algo máis. Nada máis. Vale, perfecto. Si alguén quere facer algún comentario sobre a moción do Partido Popular. A saber o sentido do voto, se van votar, non sei, como usted as quiso, como dice, debatir xuntas. Sí, por suposto. ONG a favor. Non sei, o resto dos grupos, se queren expresar. Non, Sandra xa. Perdón. Nos gustaría saber o sentido do voto da do Partido Popular tamén. Vale. Esquerda Unida a favor. Sí. Partido Socialista, se quere expresar a favor. Vale. Pois entonces, se lles parece, pasamos á votación. En primeiro lugar, ao punto número 11, que é a aprobación da moción do Grupo Municipal Popular en relación coa aprobación definitiva da Lei de Transferencia da AP9. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. E agora votamos tamén a número 12, que é a aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Popular do Partido Popular para pedir a aplicación inmediata das bonificacións da AP9. Votos a favor? Apróbanse por unanimidade tamén. Pasamos ao punto número 13. A aprobación se procede da proposta do manifesto institucional do 8 de marzo de 2021. Paso a palabra á concelleira de Igualdade, Mari Carmen. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Darei paso á declaración institucional do Concello do Fene de 8 de marzo de 2021. O 8 de marzo, o Día Internacional da Muller Traballadora, tamén chamado Día Internacional da Muller, reivindica e visibiliza a loita das mulleres polos seus dereitos, participación e recoñecemento en pé de igualdade cos homes na sociedade e no seu desenvolvemento integral como persoa. Este ano,
A pandemia COVID-19 fixo visible o papel imprescindible das mulleres para o sostemento da vida e daqueles traballos esenciais para a sociedade. Estes empregos están ocupados maioritariamente por mulleres e son, ademais, os máis precarios e invisibilizados, moitos deles mesmos en cobertura legal. Caixeiras, limpadoras, traballadoras domésticas, cuidadoras de diferentes ámbitos, sanitarias e un longo etcétera foron visíveis no comenzo desta crise e aparentemente recoñecidas social e institucionalmente. Porén, un ano despois, as súas condicións laborais, económicas e sociais non melloraron, senón ao contrario. Hoxe, estes sectores sofren un maior impacto pola precariedade das súas condicións, a carencia dun sistema público de servizos básicos forte e a falta de medidas por parte da Xunta de Galicia e dun goberno central que se poñen de perfil aliñándose cun sistema patriarcal e inxusto. A isto súmase a desigual repartición das tarefas de coidados. O 70% destas tarefas son realizadas polas mulleres, as que moitas sumaron o teletraballo, o coidado e sostén das persoas da súa casa. Unha sobrecarga de traballo que non se viu respondida con mecanismos de responsabilidade dende todos os ámbitos, administracións, empresas e fogares. Especialmente afectadas están as familias monoparentais, das que 8 de cada 10 teñen a unha muller á fronte. A permanencia das mulleres no emprego e as súas condicións de traballo aínda están lonxe de producirse en igualdade de condicións. A brecha salarial, por exemplo, supón que as mulleres traballamos sin remunerar 51 días ao ano con respecto aos homes. A longo plazo, esta brecha salarial afecta as súas pensións. Un dos camiños que conducen ao emprego de calidade e ao benestar social son as políticas de conciliación, pero non menos importante é a formación e o coñecemento. E para isto necesítase un consenso institucional, político e social que amose, sen fisuras, o compromiso de todas as institucións coa sociedade para alcanzar os acordos que permitan avanzar na erradicación da desigualdade. O feminismo impulsou no noso país unha resposta social sin precedentes que inzou as rúas o 8 de marzo dos anos anteriores precedidas de históricas movilizacións, dende que no ano 2017 se fixeron as primeiras convocatorias de apoio á folga internacional emanada de Latinoamérica. Este 8 de marzo, o movemento feminista traballa para ocupar o espazo público doutra maneira, debido ás circunstancias sanitarias, pero coa mesma fortaleza e contundencia, xa que entendemos que corresponde ás institucións escoitar e recoñecer os debates que o feminismo galego está a colocar na axenda social e corrixir as desigualdades. A pandemia volveunos a relegar ás mulleres ao fogar, desplazándonos ademais do espacio público. Non podemos permitir retroceder na relevancia de que a perspectiva de xénero impregne a reconstrucción social e que o teletraballo non supoña facernos desaparecer do espacio público e da toma de decisións. Seguimos sendo invisibles na historia, polo que seguiremos potenciando todas as actuacións que recuperen a nosa memoria histórica e sirvan de referentes ás mulleres actuais e futuras. Non podemos permitir que a pandemia sexa coartada para conxelar avances sociais nin para retroceder nos nosos dereitos. Por estas e por moitas máis razóns, é necesario que este Concello se comprometa con potenciar e implantar a perspectiva de xénero nas actuacións que desenvolve e evitar que esta crise aumente as desigualdades e as discriminacións para o que é necesario cambiar os modelos patriarcais e capitalistas por modelos de igualdade, xusticia, paridade, liberdade, diversidade e democracia. Hoxe o feminismo segue sendo imprescindible para reverter a desigualdade, loitar contra a intolerancia e o odio e transformar a sociedade. Acordos. Primeiro, apoiar dende o noso Concello as accións que se desenvolvan na reivindicación do 8 de marzo, facilitando con todos os medios materiais, persoais e de difusión o cumprimento das medidas hixiénico-sanitarias dos actos que convoquen as asociacións de mulleres o 8 de marzo, que neste ano 2021 colocan no centro do debate os coidados e as consecuencias para as mulleres do sistema económico, social e político no que vivimos, agravadas polo impacto da pandemia, que demostrou que a vida non podería sustentarse sen coidados que se desenvolven en moitas ocasións de forma gratuíta ou a costa da precarización de moitas mulleres. Segundo, enarborar a bandeira feminista no Concello como símbolo de apoio á loita das mulleres. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a asumir as súas competencias en materia de atención á dependencia. Mentres tanto, en canto estas competencias sexan exercidas nunha parte fundamental polos concellos galegos, incrementar o financiamento que achega ao sostemento do servicio de axuda no fogar
para cubrir o custe real da prestación do servicio, así como a modificación da actual normativa para que as empresas que vulneren os dereitos laborais e salariais das traballadoras non poidan concorrer aos procesos de licitación. Cuarto, instar ao Goberno central a aprobación dunha lei de igualdade salarial para rematar coa brecha salarial de xénero entre homes e mulleres. Mentras dita lei non sexa aprobada, que se incremente e se dote de recursos suficientes á inspección laboral co fin de perseguir calquera discriminación que por razón de xénero se produza no ámbito laboral. Quinto, instar ao Goberno central á modificación e actualización da Lei de Conciliación e Corresponsabilidade do ano 1999, tendo en conta a nova realidade. 6. Impulsar e reforzar o marco normativo municipal para que se introduza a perspectiva de xénero en todas as políticas levadas a cabo dende o Concello de Fene. 7. Incrementar dende o Concello o número de accións de formación en competencias que posibiliten a participación activa das mulleres nos procesos de toma de decisión, fortalecendo o seu liderazgo para defender as súas necesidades e os seus intereses. 8. Reforzar o compromiso do Concello coa igualdade de xénero e en contra das violencias machistas. 9. Valorar os procedementos e as prácticas utilizadas no Concello para evitar situacións de violencia institucional. E 10. Eliminar a publicidade discriminatoria ou denigrante das mulleres venden dos soportes, publicacións ou transportes públicos, marquesiñas, autobuses, taxis, guías ou información turística, ou ben non contratando a medios privados que a manteñen ou a potencien. Moi ben. Estaba mirando que creo que do que leiche houve algunha modificación con respecto ao que se aprobou na comisión, non? É correcto, hai que fazer a aclaración que foi firmado por todos, correcto. Moi ben, non sei se teñen que algunha intervención, Partido Popular, nada. Esquerda Unida, nada. PSOE, nada. Nada, pois entón, se lles parece, pasamos á votación deste punto número 13. Votos a favor desta proposta de manifesto. Apróbase por unanimidade. Te abro la puerta. Pues abride. Sí, está abierto xa. Bueno, pasamos ao punto número 14. Comparecencia da concelleira María de los Ángeles Coira López para dar conta da súa contratación como formadora no programa de emprego Reinicia 7. Doulle a palabra, en principio, ao Partido Popular para que pida a comparecencia. Sí, boa tarde. Bueno, vou tratar de abreviar porque son as altas, as horas así moi avanzadas da noite, pero aún así hai que dar a importancia que merece o tema. Estamos nunha época na que, bueno, xa dende o ano 2013 aprobouse a Lei de Transparencia a nivel estatal, o finais de 2013, 9 de decembro de 2013, xa no ano 2016 aprobouse o 18 de enero unha Lei de Transparencia de Galicia, neste caso. Entón, bueno, pois desde fai anos a xente está moi sensible co tema do que fan os cargos públicos, máis alá do Código Penal, que obviamente aquí non tocamos nada deso, non vemos que xa ningún delito, nem polo estilo, pero si fíxase moito a xente no tema ético, é dicir, no que debe facer ou non facer un político. Iso é moi importante, que non se dedica a política, ten que ser consciente de que hai cousas que pode facer e outras que non. Por iso, pois a todos nos sorprendeu, a toda a veciñanza, e nós non somos máis que un instrumento da veciñanza que nos trasladaron a súa inquietude polo tema, pois que a finais do ano pasado trascendeu de unha persoa desta corporación, pois empezara, pois fora seleccionada, en fin, e aceptara o traballo nun obradoiro no que o Concello de Fene pois forma parte da súa organización. Eso nos enteramos, os veciños están inquietos, preocupados, e os medios de comunicación, todos sin excepción, eu creo que nas poucas noticias, sí, me gustaría falar en silencio. Gracias. Pois os medios de comunicación, neste caso, todos, sin excepción, os locais, obviamente, e algún de máis alá da bisbarra, pois se fixeren eco desta situación.
Motivo do cal, pois, fixemos unha referencia no pleno na que nin siquiera a persoa afectada respondeu o portavoz, bueno, o que obviamente decide quen responde que non, pero, bueno, como nos quedamos moi satisfeitos, si pedimos unha comparecencia da concelleira afectada que, afortunadamente, con fin, saiu adiante. Entón, por iso, pois, vamos a pasar a facer unha serie de preguntas na que nos gustaría que a cada pregunta houbera unha resposta, por eso é a comparecencia, e paso a facer a primeira. Está vostede agora mesmo xa traballando como docente do emprego Reinicia 7 asinado polos concellos de Ares, Mugarros, Fene, Cabanas e Nera? Mire, se me permiten, antes de que... Eu lle pediría, creo que por axilidade e por... para máis por sentido común, que fagan todas as preguntas e que despois vayan... Pero non ten sentido nunha comparecencia, non sei se viu algunha vez unha comparecencia, pero as comparecencias son así. Pero mire, eu creo que por sentido común, lle estou dicindo, fagas preguntas, que lle contesten e despois calquera aclaración, creo que é moito máis áxil para todos. Vostede o que cree, pero eu non o creo así. Quero dicir, eu creo que as preguntas na calquera comparecencia, a sentido que ten unha comparecencia... Mire, isto lle vou dicir unha cousa, máis que nada, isto non é un xulgado. Entón, o que vostede faga, ou como enfoquen un asunto, calquer letrado nun xulgado, non ten nada que ver con unha comparecencia política destes casos. Piro a opinión da secretaria municipal e se o podo facer así ou non. Se o reglamento me ampara, pido que se pronuncie a secretaria municipal. Pois se o reglamento ampara, perfectamente, non sei se... Non está regulado como se fai a comparecencia. Entón, o que dirixe a sesión é o señor alcalde, así eu teño que dicir. Vale, moi ben, alcalde, me permite facelo así. Perfecto, aclarado. O alcalde me permite facelo así ou me impón facelo como me está dicindo? Sí, prefiero que o faga todo e despois pida usted as aclaracións en cada unha delas. Vale, empezamos ben, vale. Pois nada, pois, entón, que alguén tome nota. Son 15 preguntas. Eu aviso. Vale, perfecto. Primeira pregunta, nada. Está vostede agora mesmo traballando, se o caso, de que non este aínda empezando, pois cando é previsto o inicio. No Reinicia 7, asinado os concellos de Ares, Mugarros, Fene, Cabanas e Nera. Segundo, cando chamaron para entrevista, comunicou a súa condición, para entrevista, obviamente, para tomar parte dese obradoiro, comunicou a súa condición de concelleiro de goberno dun dos concellos organizadores. Como non me vai responder agora, pois, en caso de que así o fixera, se o fixo por escrito. Terceiro, cando tivo lugar a presentación de méritos, comunicou esa condición de concelleiro de goberno dun dos concellos organizadores. Cuarto, nalgún momento da entrevista da selección comunicou esa condición de concelleira de goberno duns dos concellos organizadores. Sí, no momento en que a chamamos para entrevista, porque hai varias fases, cando un toma parte destes procesos de selección, un deles é cando chaman, cando presenta méritos, e logo cando vai a entrevista de selección. A cuarta pregunta é se no momento da entrevista que tivo lugar co tribunal, mas sí, en todos os casos sempre as hai, non creo que este fora a excepción, se comunicou a súa condición de concelleira de goberno duns dos concellos organizadores. 5. Cando a chamaron, para comunicarlle que o tivo a plaza, porque digo que a chamaron, non a notificarían por escrito, primeiro a chamaron, comunicou esa condición tamén de concelleira de goberno duns dos concellos organizadores, para, al menos nese momento, que os souberan. Sexto, se puso en contacto coa Secretaría Municipal do Concello de Fene para preguntar se causaba algún tipo de incompatibilidade ese posto docente coa súa condición de Concello de Goberno dos concellos organizadores e polos efectos da normativa de transparencia que obliga tamén a comunicar ese tipo de situacións. 7. Se puso en contacto tamén, neste caso, coa intervención municipal do Concello de Fene para preguntarlle se tamén causaba incompatibilidade coa súa condición de Concelleira de Goberno dun dos concellos organizadores. Octava, neste caso, é co Concello de Ares, que é o que fai o contrato, se aí tamén se puso en contacto, xa non digo secretario de intervención, porque secretario interventor, o que ocupa o posto, é mixto.
Entón, para preguntarlle... Vale, sí, cambia. Vale, decía eu que no caso do Concello de Ares non hai a figura de secretario interventor, é a mesma figura. Bueno, pois se lle comunicou no caso do Concello de Ares a esa persoa que ostenta a secretaria de intervención, que é a que tiña que fiscalizar o contrato, a súa condición de concelleira de goberno duns dos concellos organizadores. Esa sería a oitava pregunta. Novena. Se puso en contacto con algún ente supramunicipal, léase, pois, coa Diputación, léase coa Xunta de Galicia, ou co SEPE, incluso, para preguntarlle se había algún tipo de incompatibilidade entre aceptar ese posto docente e estar no goberno duns dos concellos organizadores do mesmo. 10ª pregunta. Tentou renunciar ao posto en algún momento da fase, fixo por escrito, ante quen? 11º, coñece algún caso como este, análogo, nalgún concello de España, digo na Bisbarra, se quere. 12º, cree que se traslada unha mensaxe adecuada a xente xoven, nunha concello de goberno, nun concello organizadora, pois, Sí, vou... Eu incluso lle deixo o papel, se quere, cando termine. Sen ningún problema. Non hai ningún problema. O mismo que digo está escrito, non estou engarindo nada. Entón, digo a 12ª, decía que se creía que se trasladaba unha mensaxe adecuada a xente xoven, pois, nunha situación deste tipo, que un está nun concello organizador e a par pois acepta un posto deste tipo, non? En fin. 13º, cree sinceramente que é ético a situación que se produce nesta situación? Ético, non digo legal. A legalidade, pois, supoñemos que se cumple, non vamos por aí, non dubidamos da legalidade da situación. Decimos o tema ético. 14º, esa estou rematando, non cree un pouco a máxima que saben dende fai siglos de que, no caso dos políticos, aparte de ser honrados, debemos parecelo. E, por último, cree que a ciudadanía pode entender que os concellos organicen eventos nas que os propios concelleiros de goberno poderán participar e ser contratados. Esos serían as 15 preguntas. Eu xa digo, se quere o... Sí? Non, levanto eu. Que logo se lle deixa a secretaria. Vamos a ver, se lles parece, lle dou a palabra xa, non sei se alguén máis quere intervir para facer algún tipo de pregunta. Quero meterme na súa forma de levar o debate, pero... Perdona. Xa que non merece facer pregunta tal, pero se ainda encima... Me permite un momento, quero decir, pode haber máis concelleiros de outros grupos que queiran tamén facer preguntas. Joder, pero ainda lle acumula máis chollo xunto, eu non sei lugar, protestaría, pero bueno, sí. Bueno, pois sí, pero ten que contestar, non se preocupe, vai. Non teño problema ningún, Entón, non sei se hai alguén máis, pois pases doulle a palabra a concelleira. Bueno, sí que me sorprende, evidentemente non teño ningún problema en contestar todas estas preguntas, algunhas as poderei contestar todas nunha, pero sí que me gustaría primeiro dar a miña exposición, falar, porque é moi fácil transmitir unha sensación á veciñanza que pon a situación máis complicada, que o mellor a xente ou a veciñanza se altera ou ten unha información distorsionada da realidade. Perdón, ante todo, boas tardes a todas e a todos. Claro, gustaríame aclarar, porque sei que no Grupo Municipal do Partido Popular hai persoas que non lles importa mentir
e, ademais, o fan coa boca ben grande confundindo a veciñanza. Con data 14 de febreiro de 2020, coa resolución da Alcaldía 122/2020, modificáronse as áreas do Goberno local. Dentro da área de dinamización do emprego, seguridade e participación veciñal están as subáreas de persoal, seguridade, participación veciñal e formación e emprego. Esta última, formación e emprego, comprende as políticas municipais que garden relación coa promoción do emprego, inserción laboral, formación ocupacional e escolas obradoiros. Pois ben, por resolución da Alcaldía 145/2020 do 20 de febreiro do 2020, dentro dos acordos que se adotaron no punto 3º, apartado 4º, acordouse conferir a delegación da súa área de formación e emprego a concelleira Cristina García Moroño, que como calquera veciña ou veciño poderá comprobar que non son eu. E que no apartado 9º confires a delegación das subáreas de Xuventude, Deporte e Ensino a concelleira María Ángeles Coira López, que en ese caso sí que son eu. A min sí que me parece moi grave que un integrante da corporación local non saiba quen leva cada área no goberno e, ademais, que poda mentir a través da emisora de radio do Concello a veciñanza, que non ten por que sabelo, aínda que si o poida consultar na páxina web do Concello. Entón, isto sí que afecta ao que vostedes din ao principio de que toda a veciñanza está alterada por esta situación, pola miña actuación ante este obradoiro. Pois ben, dando resposta a todas estas preguntas que vostede me dice, que o seu partido me expón, como indicaban vostedes na súa escrito de comparecencia, a Consellería de Economía, Emprego e Industria publicou no DOGA, número 14, do 22 de xaneiro de 2020, a orde do 27 de decembro de 2019, pola que se establecen as bases reguladoras das axudas e subvencións para os obradoiros duais de emprego da Comunidade Autónoma de Galicia e se procede a súa convocatoria para o ano 2020. O 11 de febreiro de 2020, os concellos de Ares, Cabanas, Fene, Mugardos e Neda asinan un convenio de colaboración no que acordan que actuará como promotor o Concello de Ares e como entidades colaboradoras o resto dos concellos, e que o Concello de Ares, como promotor do obradoiro, cumprirá coas obrigas previstas na dita orde, e, en concreto, no que respecta á parte financiera e técnica. Segundo a dita orde, sobre o procedimento de selección do persoal directivo, docente e administrativo de apoio, corresponderálle á entidade promotora, é dicir, ao Concello de Ares, determinar o perfil, as características e os requisitos que deben cumprir as persoas candidatas, establecer os baremos e, se é o caso, as probas que poidan aplicarse, así como elaborar as convocatorias ou preparar as ofertas de emprego que se tramitarán á Oficina de Emprego. A selección definitiva deberá realizarse entre as persoas preseleccionadas polo Servizo Público de Emprego e terán preferencia as persoas que, en igualdade de condicións de cumprimento do perfil requirido, se atopen en situación de desemprego, que era o meu caso. O 23 de xullo de 2020, o Concello de Ares recibe da Dirección Xeral de Orientación e Promoción Laboral do Consellería de Economía, Emprego e Industria a circular número 53/2020 de instruccións en relación co procedimento de selección do persoal directivo, docente e de apoio, así como do alumnado traballador dos programas de emprego para persoas mozas e obradoiros duais de emprego. O 5 de novembro de 2020, mediante resolución da Xefatura Territorial da Coruña da Consellería de Economía, Emprego e Industria, concédeselle ao Concello de Ares unha subvención ao Concello de Ares con número de expediente 15/009/2020 para financiar os gastos de formación e funcionamento. O 13 de novembro de 2020, o Concello de Ares, coa resolución da Alcaldía 439/2020, aproba as bases que rexerán a convocatoria para a contratación laboral temporal do persoal do Obradoiro de Emprego Reinicia 7, financiado pola Consellería de Economía, Emprego e Industria, e publícase na web o 20 de novembro de 2020. En virtud do artigo 21.g da Lei 7/85, reguladora das bases do réxime local,
o Tribunal Cualificador será designado pola Alcaldía. En virtude diso, as 3 persoas que conforman o Tribunal Cualificador do Obradoiro reinicia 7, unha técnica do Concello de Ares, unha técnica do Concello de Mugardos e un técnico do Concello de Fene, foron asignadas polo alcalde do Concello de Ares. Aínda que dende o seu grupo parece que intentan manchar a integridade do técnico do Concello de Fene asignado polo Concello de Ares, calquera veciño pode comprobar nas distintas publicacións na páxina web municipal como foi o desenrolo e que a asignación do posto foi por méritos e non pola entrevista, 6,5 puntos fronte a 4,5 e 2 das outras aspirantes. Tampouco entro a considerar a ideoloxía política ni religiosa de ninguna das persoas que forman parte do Tribunal Cualificador. Non sei se tamén pensarán que dende o Servicio de Emprego Público de Galicia terían algún interese en especial. Non o sei se o pensarán vostedes. Cando recibo a chamada deste servizo, a persoa me informa que pola miña situación de demandante de emprego e o meu perfil preseleccionáronme como persoal docente do Obradoiro Dual Reinicia 7. Eu transmítolle en todo momento a miña situación e insisto dicindo se é compatible a miña situación como concelleira do Concello de Fene para acceder a ese posto. Me transmiten tamén o feito da situación que vostedes saben de rexeitar o posto e as consecuencias que ten de non aceptalo. E me insisten que non ten nada que ver e que non estou contratada. O 27 de novembro de 2020, coa resolución da Alcaldía número 479/2020 do Concello de Ares, apróbase a lista provisional de persoas admitidas para a contratación laboral temporal do persoal do Obradoiro de Emprego Reinicia 7, publicada na web municipal o 30 de novembro de 2020. O 2 de decembro de 2020, coa resolución da Alcaldía número 485/2020 do Concello de Ares, apróbase a lista definitiva de persoas admitidas para a contratación laboral temporal do persoal do Obradoiro de Emprego Reinicia 7. O 4 de decembro de 2020, faise a entrevista ao persoal docente e o 10 de decembro de 2020 publicase na web municipal o baremo das persoas candidatas a persoal docente. O 15 de decembro de 2020 publícase a acta das persoas candidatas seleccionadas. Unha vez valorados todos os méritos alegados polas persoas aspirantes que reúnan as condicións exixidas e realizada a entrevista, o Tribunal de Selección fará a proposta de contratación, que será elevada ao alcalde de Ares, para que previamente, e de acordo coa circular 53/2020, onde viñan as instruccións en relación co procedimento de selección, entre outros, do persoal docente do Obradoiro Dual de Emprego, unha vez elaborada a proposta de persoal docente a contratar para o proxecto, a entidade promotora, Concello de Ares, deberá remitila á Xefatura Territorial da Coruña, que deberá verificar que cumpre todos os requisitos necesarios para participar no proxecto. Unha vez designada para ser contratada, presentei a documentación precisa para poder formalizar o meu contrato no Concello de Ares. E tras a comunicación da miña alta na Seguridade Social, notifiquei ante a Secretaría do Concello de Fene a miña nova situación laboral. En todos os anos que levo no paro, ao igual que moitas persoas pola situación crítica que presenta a nosa comarca, nunca tiven oportunidade de acceder a un posto de traballo cos condicionantes de conciliación que temos nas nosas vidas. Fai un ano ou ano e medio, cando a miña orientadora da Oficina de Emprego, en base ao meu perfil e ás demandas recibidas, indicoume que tería que modificar, porque teño máis posibilidades no campo docente, incluíndome dita actividade na miña formación. Como vostedes ben saben, vos comentaba antes, rexeitar unha oferta de emprego adecuada, xa sexa ofrecida polo Servicio Público de Emprego ou polas axencias de colocación sen fins lucrativos, é motivo para que o Servicio Público de Emprego de Galicia incluso poida iniciar un procedimento sancionador. O contrato de traballo que asinei e que sí, actualmente estou traballando, é un contrato prestando servizos de mestre de formación empresarial, no taller empresarial Reinicia 7. Un contrato temporal, a tiempo parcial, de 20 horas semanais, durante 9 meses e cun período de proba de 30 días.
un contrato para a xente desempregada do propio Concello, polo que as posibilidades de telo noutro Concello serían mínimas. Un contrato baseado na miña cualificación personal, que oxalá, e grazas a esta oportunidade que tive, grazas ao bo fundamento do Servicio de Orientación que me corresponde no SEPE, poida ter máis oportunidades como esta. A actitude do Grupo Municipal do PP, mentindo á vecindade, faime pensar de se realmente lles importa o acceso aos postos de traballo pola cualificación persoal ou para eles todo funciona a través do enchufismo ou tráfico de influencias. Sí que me informei, sí que preguntei se a miña situación era compatible ou non. Non acudí a órganos superiores ou postos superiores que me poñían por aquí porque considerei que unha persoa que ten uns coñecementos, si me está dicindo que non teño ningún problema, dúas persoas que me están dicindo que non teño ningún problema, pois entendín que non tenía ningún problema. Non estudiei Dereito, pero entendo que unha persoa que ten unha certa responsabilidade dá unha resposta que pode ser correcta. Si estou traballando, sí. Non sei se me quedaron así algunha... Por escrito, sí que non o puxen, non dixen por escrito que era concelleira, sempre foi verbalmente, porque tampouco eu actúo en ningún momento de mala fe ni considero que o meu posto de traballo, que un posto de traballo, despois de tantos anos, onde a orientadora que teño eu directamente ou de contacto na oficina de emprego, non hai ningún posto de traballo, dada a situación, xa sexa pola idade ou porque hai moita xente máis nova que ao mellor entran antes que a min, que ela, se eu rechazo esta oportunidade, evidentemente non creo que me volvan a chamar, porque estou rexeitando despois de tantos anos no paro. Non o creo. Eu estou vindo ao Concello sin unha asignación, porque eu no Concello teño, como calquera de vos, salvo o que é a Xunta de Delegados, non teño unha asignación de vir aquí con un contrato, como decían que eu estaba contratada. Eu non estou contratada, non teño un contrato e dada de alta. Eu teño a miña demanda de emprego no INEM. A ver... Tentou renunciar ao posto. Eu xo comentei. De feito, decía que eu, nestes momentos, como estou concelleira, non sei se realmente eu podo ou non podo. A persoa que me atendeu por teléfono, porque foi unha chamada telefónica do SEPE, insistiu en que non tiña nada que ver porque eu non tiña un contrato, eu non estaba contratada, eu podía desempeñar ese posto. Evidentemente, casos en concellos de España, pois estou vendo aquí precisamente unha concellala do PP gana unha oposición en su ayuntamiento con un 10 de nota. Vale. Una concejala se me preguntaba si coñecía a alguén, una concejala del Partido Popular ha sacado la mejor nota en una oposición de su propio ayuntamiento, el de Casar de Palomero para el puesto de auxiliar administrativo. El PSOE, si queres, penso que non teño que seguir dando a nota, xa especifiquei. Si é ético que fixen? Eu penso que sí, non teño ningún problema non lle estou roubando a ninguén o posto. A mí me han cualificado, eu estou no paro, e me comentan de ir a persoa do INEM me di de esa oferta de traballo, e eu o vexo ético totalmente. Eu sigo facendo as miñas funcións para que dentro do Concello todos os cidadáns teñan as mellores oportunidades. Claro, non estou na rama de formación e emprego, senón igual, evidentemente, xa non o faría.
pero non estou na de formación e emprego. Sí que podo axudar a miña compañeira, se é o caso, ou a calquer veciño que me chame. Meu teléfono está operativo ás 24 horas do día, porque desperto, se fai falla, non teño ningún problema. Sí que tamén aproveito este momento, porque, a ver, non ofende quen quere, senón quen pode. Entón, eu non vou entrar en debates de insultar, nin decir si fulano fai isto ou deixa de facer. Eu fago o que podo, e se entrei no goberno na corporación local, foi por axudar a veciñanza de Fene, por facer algún cambio. De feito, o que me doe moito é chegar aquí e ver o que se fixo antes, que dá pena, dá pena. Dá pena ver os datos, ver cousas que diste, non son abogado, pero eu, se fora abogado, diría, ostras, isto ten unha contestación. Isto ten que facer algo, ten que saltar de alguna maneira. Estou dicindo que cando entro no Concello é por axudar os veciños. Non por ir en contra ni por roubar, porque parece que é ético. É dicir, que pasa? Que non debería, porque lle estou quitando o posto a alguén. Por que di o que de si é ético ou non é ético? Si rematou todas as preguntas ou se queda algunha que vostede tomara nota. Como están mezcladas e repetí, o sea, me preguntaba se falaba con algún, se lle preguntaba a outro superior ou outro máis, xa lle dixen que falei con que falei, non falei con ninguén máis superior. Partido Popular. Bueno, vamos a ver, é que isto é o anti... A ver, quero dicir, cando se ideou nas democracias occidentais o sistema da comparecencia parlamentaria, porque a transparencia é básica nunha democracia. Isto é o contrario, quero dicir, vamos a ver, o que non pode ser é que eu fago unhas preguntas e con independencia das preguntas lea algo que está completamente preparado. Quero dicir, o sentido que ten todo isto é que cada unha das preguntas ten unha resposta. Aquí se den unha serie de datos que a nos, primeiro, xa o sabemos, porque o proceso de como se falla, pois sí, o sabemos. Eu particularmente o sei por varios motivos que non veñen a conto. Porque estiven na área de formación deste Concello, co cal conezco perfectísimamente como funcionan esos obradoiros, perfectísimamente. Vale, tiven a honra de axudar a recuperar o tema dos obradoiros, que cando chegamos noso goberno estaban deixados na mano de ellos, directamente non se pedían. Pero, bueno, é outra historia. Co cal, fixo o meu granito de arena, porque levaba eu esa área, de conseguir que Fene volver a ter obradoiros. Non digo que os inventara eu, xa sei que na época no bloque, antes de chegar o, digamos, a alcaldía que houve cando chegamos nós, si había moitos obradoiros, pero xusto nesos 4 anos non houve. Entón, eu fixen todo o que puiden para recuperarlos, sí, chegamos a ter varios nun ano, quer dicir, queremos que o traballo fora. Entón, me coñezo moi ben o proceso de como funcionan os obradoiros. Entón, claro, que da súa intervención, resposta a 15 preguntas, utilice o 90% do tempo a relatarme como é a parte legal, me parece un pouco, a ver, perdoa se me parece mal, pero me parece unha tomada de pelo. É unha tomada de pelo. Poro falar, non sei, porque a alcaldesa, non sei, vale. Vamos a ver, isto non funciona así. A parte legal ninguén a cuestionou. Se nós tiveras dúbidas ou directamente pensásemos que o proceso da súa contratación foi ilegal, pois quizáis a petición de comparecencia non era instrumento. Xa sabemos que é legal, eso temos claro. Vale? E sabemos perfectamente que se pasou os filtros da secretaria interventor de Ares e que é legal. En ningún momento cuestionamos a legalidade. En ningún momento lle dixen que vostede era o que levaba a formación. Xa era o que faltaba. Xa era... Bueno, pero aquí estamos... Sí, pero estamos no pleno de hoxe. No pleno de hoxe. Cando queran falar en xeral... Por favor, deixemos que... Deixa de rematar. A ver. Vamos a ver. Claro, ben, pues se equivocou, xa está. En fin, no... A ver, o anterior alcalde, a diferencia de... Por favor,
ten a costumbre, se rematades equivoca, pedir perdón, e non Sí, todo o mundo sí. fai o mesmo neste pleno. Entón, xa sei que vostede non leva esa área. Home, xa era o que faltaba. Xa era o que faltaba. Pero vostede está nun goberno no que asinou o seu representante máximo un convenio no que presta axuda de todo tipo ao Concello de Fene. Co cal, non é nada exagerado decir que Fene é coorganizador. Nas reunións que se fan cando se piden os obradoiros, se decide, pois por cuestións, eu estive en varias reunións, que un deles calquera, Ares non é porque teña unha especial capacitación, non, simplemente se decide que un deles lidere, nada máis, pero o resto son copartícipes de todas as decisións. Por eso se firma un convenio. Co cal, Ares jamás vai facer nada ajeno aos intereses dos outros concellos. E menos de Fene, que o que máis población pon, o que máis medios pon, e, por suposto, ten unha persona ao tribunal. Tribunal o que en ningún momento cuestionamos. Non sei por que di que si o que técnico, non sei que non cuestionamos. E non sei por que toca o tema político. Non sei por que toca o tema político. Porque mire que é que non o vou tocar a afiliación política de ningún membro. E mire que xa roza xa a supergenerosidade. Non vamos a rozar porque non teño... Por favor, perdona un momentiño. Deixades que se hai moito, se todo o mundo fala, non se escoita. Gracias, alcalde. Ya agradezco que me respete o meu turno. Entón, o tribunal non o tocamos. Nos parece... Nada temos que decir ao tribunal. Nada temos que decir da labor do SEPE aí. Nada. Da Xunta de Galicia tampouco. Se a tiveramos o diríamos. Nos dá igual que cesar o PP. Non a primeira vez que nos daba cara criticamos algo que fixo a Xunta de Galicia. O que vostede cita, por certo, do PP, que me parece mal. Pero eu creo que hai concelleiros, que hai xente do bloque, vostede seguro que coñece algún, que digamos que non pode presumir de como conseguiu a súa praza. Vale? E non vamos a profundizar. Co cal... A ver, que me parece o querido do concelleiro, non sei que do PP? Me da igual. Mal. Profundamente mal. E se fora de Fene tamén me parecería mal. Se un compañeiro se presenta a unha oposición no Concello de Fene e a gana, estándonos no poder, de verdade que me parecería mal. Moi mal, ademais. Quer decir, non blanqueamos por cuestións políticas. Entón, non sei, a mí todo o que dixo, de verdade, respecto ás miñas preguntas, non me aporta prácticamente nada. No, aquí isto funciona así. Xa sei que o diálogo daría moito tal, pero é o formato que elixiu o noso alcalde. Ben. Entón, como non me aportou nada, quero dicir, quérome como estaba. O proceso que se respetou legalmente, hombre, só fastidiaría. Claro, por exemplo, nos, que falo no nome do Grupo Municipal do PP, lle fago un montón de preguntas, de se fixo preguntas a tal, e non me respondeu ninguna. Non sei a quen preguntou, dixo que preguntou, non sei a quen. Alguén do SEPE, que nin sequera sabe quen é, dicir, alguén do SEPE que preguntou e lle dixo, sí, non hai problema. Home, me parece que unha dilixencia un pouco tendendo a pobre. Pero non se lle ocurreu a ninguén, incluído a propio SEPE, que por escrito lle dixeran algo sobre eso se tiña, cumplía cos parámetros. Pero ao marxen deso, está claro que é legal, eso temos claro. Pero nós o que profundizamos é que eso sí correspondido, que lle parece ético, porque en vostede non roubou a ninguén. Home, a palabra roubar é fea, pero é verdade que se contratan a vostede non contratan a outro. Que vostede non pode renunciar, home, a ver. Sei perfectamente como funciona iso. Claro que pode renunciar, eso en primer lugar. En segundo lugar, claro que na entrevista pode decir que tendo en conta que traballa nun concello organizador, por se algún non lle consta ao tribunal, que pode ser, non teñen por que coñecela. Home, un sí, non, pero os outros dous non. Claro que pode decir, home, que preferiría non ser elexida. E vostede cree que elexirían á forza? Vostede cree que o tribunal se di
que non lle parece ético que estando nun concello, a pesar de que sexa legal e todo eso, vostede cree que o tribunal dice, pois se vai fastidiar esta rapaza, me cachen 10 que vai a traballar polos miñas narices? Home, permíteme que o dubide. Entón, que todo o seu relato, pois que a legalidade, pois sí, home, sí, non fai falta saber moito dereito, claro, estas cousas se soen facer ben, home, se houbera alguna regularidade, eu supoño que incluso algúns dos excluídos a denunciarían, que para iso están a vía administrativa e logo a vía judicial. Pero seguimos sen verlle ningún tipo de tinte ético ao asunto. Logo di que querían, eso xa o comentei, manchar ao técnico. Non queremos manchar a nada. É máis, o técnico do que fala, pois, se fon o seu xefe na formación e non teño nada que decir del COCAL, non quero manchar a ninguén. Non é o meu estilo. Bueno, ni nós, ningún de nós quere facer eso. E logo, claro, di que as preselección, pero vamos a ver, vostede cree que no SEPE, en todas estas institucións, incluír en Ares, teñen que saber estas cousas. Se vostede non o comunica, e menos por escrito, non teñen por que sabelas. Con lo cual, bueno, es que pasou os filtros da Xunta, pero vostede cree que a Xunta se preocupa de quen está de político ou non político en cada concello de Galicia. Joder, madre mía, eu creo que teñen máis cousas que facer. Ademais que isto é unha cousa moi técnica. Son xente que non se mete para nada en política. Con lo cal, non ten moito sentido todo isto. E logo, home, si me quedaron dúas cousas claras. Foi o único, tamén que me quedou claro. Unha, que vostede xa está traballando, eso me quedou claro, que oriso, eso foi o único, e que para vostede lle parece ético, e que non roubou a ninguén. Claro, pero ocupa unha plaza que podría optar calquera ademais que non tenga sorte, porque, a ver, permíteme que lle corrisa, pero non exactamente vostede recibe os mesmos emolumentos que todos. Por exemplo, que nós non. Claro, non exactamente... Claro, es que eu, como todo o mundo, cobro o mesmo. Non, permíteme que non. Non cobra o mesmo. Cobra o mesmo que os seus compañeros de goberno, excepto que os que teñen dedicación. Pero, por exemplo, que os da oposición, non. Con lo cual, non é... Claro, vostede dixo, non, eu cobro como todos os concelleiros. Non exactamente. Entón, bueno, pois a nosa comparecencia era moi ben para que un pouco dixera se lle parecía todo isto normal, se asesorara. As conclusións que sacamos, que asesorar non nos costa que se asesorara de ninguna forma, polo escrito ninguna, oralmente, di así, bueno, alguén que me chamou por teléfono e como era eu xa me fiei del, bueno, permíteme que lle diga que a súa diligencia foi pobre, que o de que non teña ningún retoque ético, home, é verdade que a ética é persoal, pero sigue sin responderme se cree que dá mala imaxe. Pero mira, lle vou facer a pregunta de outra forma, mire, imagínese que é ao revés. Imagínese que vostede está deste lado, vale? E eu non estou levando formación, estou levando a calquera outra cousa. Facenda, que tamén a levei, urbanismo, bueno, tamén outras áreas. Pero formación non. Formación está levando, pois, non sei, Andrés, por exemplo. En un convenio destos, aquí se está traballando este convenio, se chega a firmar, e Ares, nun convenio, no mesmo Obradoiro, me contrata a min. Como reaccionarían vostedes? Bueno, lle pregunto a vostede que é a comparecencia. Vostede que reaccionaría? Mira, un do PP contratado no Obradoiro, no que tamén está Fene, gobernado polo PP. Como reaccionarías ante esa noticia? Sí, ahora sí. Está claro que vostede a mí non me coñece. Evidentemente non me coñece, porque a mí non me importaría que vostede, o sea, non me afectaría de ninguna maneira, non sei a súa situación persoal, se lle afectaría a poder ou non, pero se estivera na mesma situación que a min evidentemente ni me importaría, é a súa situación. Eu estou falando que levo bastantes anos no paro, fai 1 ano e medio ou 2 anos, a orientadora me di, mira, é mellor que en este traballo, en estas actividades que pos non hai demanda, e a túa formación tes un expediente que ten todos os boletos para que teñas máis oportunidades de que te contraten. Chapó, me chaman, e o primeiro que pensei foi na orientadora. Pensei que dixe, ostras, acertou, atinou coa miña situación, porque de feito a min sorprendeume, pero o primeiro que dixe, mira, agora que estou no Concello, me chaman para traballar, pois vou
O primeiro que pregunto é precisamente se é compatible, se podo ou non podo. Que despois, o primeiro que fago, porque de feito estaba no Concello, foi preguntar no Concello se era compatible ou non era compatible. Entón, que intentei miralo? Sí, claro que intentei miralo. Que non o faría con máis entidades ou máis organismos superiores que me poderan asesorar se cabe mellor, non o sei. Pois non mirei para ninguén máis. Que non teño ningún problema a contestar todas as preguntas que me di aquí. De feito, llas vou contestar. Cando chamaron para a entrevista comunicou a súa condición de... Esa xa contestei, sí. Non o fixen por escrito. Cando tivo lugar a presentación de méritos comunicou a súa condición de concelleira, sí que o estiven falando, cando estaba ali fora, a xente que estaba fora, que estaba outra rapaza que tamén competía, e lle dixen, eu non sei, a mí me dixeron que non tiña nada que ver, eu que fora concelleiro dixera de selo, porque estaba no paro, non tiña ningún contrato, pero non sei se o podría falar. Dentro dixen, olvidouseme, non o comentei. Que o sabían ali? Pois seguramente que sí, porque a xente que está ali me coñece de vista, o sea, me imagino que me coñecen. E despois das publicacións das fotos na prensa, penso que sí. O sea, non sospeitei en ningún momento que non sabían que era concelleira. Pero, bueno, iba con intención de decirlo e non se me esqueceu cando me empezaron a preguntar, me esquecín. Cando chamaron para comunicarlle que obtivera plaza, comunicou a súa condición de concelleira de goberno dos concellos organizadores? Sí. Se puso en contacto coa Secretaría Municipal do Concello de Fene para preguntar se causaba algún tipo de... Sí. Se puso, non directamente, porque foi preguntando yo a través do alcalde. Se puso en contacto coa intervención municipal, porque eu non coincidín, non sei se foi por desto confinamento, que non coincidín no mesmo momento, e foi de ya, o sea, tan pronto me chaman e modín o consulto. Se puso en contacto coa intervención municipal do Concello de Fene para preguntar se causaba algún tipo de incompatibilidade deste posto docente coa súa... Non, coa intervención non pensei que... Non o fixen. Se puso en contacto coa Secretaría Municipal do Concello de Ares? Non, tampouco. Se puso en contacto con algún ente supramunicipal? Non. Tentou renunciar ao posto por escrito? Tentou renunciar ao posto? Yo dixen que me chamou por teléfono, pero insistía que entonces, o que lle dicía que, bueno, as consecuencias despois, tal, e dixo, pois non, entón non me interesa renunciar. Si é compatible, claro que quero seguir. Si non é compatible, pois non. Eso foi o que transmitín a persoa que me chamou por teléfono. Por escrito? Non o fixen por escrito. Estaba no Concello, me foi preguntando e fui contestando o que lle decía. Coñece algún caso como o seu? Bueno, xa miramos. Xa vimos que había casos por aí de outros partidos. Cree que se traslada unha mensaxe adecuada a xente xove cando unha concelleira de goberno dos concellos organizadores dun programa de emprego é contratada para ese programa de emprego? Unha vez visto todas as circunstancias, situacións, falando daqui e dalá, o que si vexo é que hai, o que entendín eu no momento, foi que hai un promotor que é onde realmente se elaboran todo o que se precisa, pero é ese concello, e despois están os colaboradores. Si Fene fora o promotor, evidentemente, non. A ver, por favor, evidentemente non. Ahora, si colaboradores, a ver, eu vivo en Fene, me está falando vostede que entón eu non podo traballar no posto que me di a orientadora, non podo traballar ni en Ares, ni en Bugardos, ni en Fene, ni en Neda, ni en Cabanas. Non podo, porque a opción que teño me colle esos concellos. Porque, evidentemente, esta é unha opción que, según me dice a orientadora, se abre a que poda participar en outra ocasión formándome e presentándome a esas opcións. Cree que é ético? Xa dixen que sí, que non lle vexo nada disto. Non cree que un político non só debe ser honrado, sino parecelo? O sinto, pero son a honrada e penso que o parezo. E se alguén pensa que non o son,
é porque hai por detrás alguén que está mal metendo, como é o caso que saiu, e yo digo, a mí me chegan, igual que a vostede di que lle chegan as conversacións dos veciños, a mí tamén me chegan. E me chegan de xente dolida de ver como unha persoa que hai as grabacións, que podes abrir ahora tranquilamente o arquivo de Radio Fene e ver como esa persona di que son, a mí non me chamou ninguén e ese archivo sigue subido aí, dicindo que eu son a concelleira de formación, aínda encima de que levo os obradoiros, me contratan para os obradoiros. Pode mirar, o arquivo está aí. O arquivo está aí. E a foto miña en grande na prensa, decido que, poñéndome como fixeron, claro, vostedes pensaron tamén, cando o meu fillo vai ao instituto, un compañeiro lle di, mira, es que... Entendes? Non... Creo que a ciudadanía pode entender que os concellos organicen cousas nas que os concelleiros de goberno dos organizadores sexan contratados. Home, eu xa lle dixen que se vostede estivera nas mesmas circunstancias que a min, eu o entendería. Eu o entendería. Sí, gustaríame intervir. Home, eu, sempre, a xente que me coñece sabe que sempre trato de pensar o mellor de todo o mundo. De feito, incluso, compañeros da corporación me chegaron a chamar inocente, cosas así, que decir, son moi insenuas veces, pero permíteme que me parezca sorprendente que se esquecera o día da entrevista de decir que era concelleira, non sei, a ver, un lapsus un pouco, non sei, un pouco raro, non? Permíteme, que decir, o deixo caer, non estou acusando de que me diga que está mintindo, pero que esqueceru decir na entrevista xusto no momento en que debía, non sei, un pouco raro a cousa. Mire, o de traballar non entendí moi ben o que di que non podía traballar nin para Ares, Mugarros, tal, non. O único que todos entendimos dende que chegamos ao Concello, polo menos no Grupo Municipal do PP, é que cando un está aquí, neste sitio, incluso na oposición, pero sobre todo no goberno, pois hai cousas que, se san legais ou non, non pode. Que é verdade que ás veces é unha lástima, dices tú, home, pois mira, xusto me apetecería isto. Pero é que é por iso que se soe decir que a política non vale para todo o mundo. Porque hai cousas que a un lle gustaría hacer, é verdade, hai cousas que me gustaría hacer, tanto cando estive no goberno como agora que estou na oposición, que digo, pois non as pode facer. Por qué? É que teño medo de ir ao xulgado? Non, o que teño medo é que me digan, mira, que alguén lle chega a caer a mínima sospeita de que me estou aproveitando deso, que non digo que estou aproveitando, digo a imaxe. Esa na que agora vou decir que lle doeu a súa foto e tal, por imaxe, é que creo, a ver, sinceramente, pode durar de min, que efectivamente, vostede di que non a coñece, pero tampouco me coñece vostede a min. Pero eu lle digo sinceramente, eu creo que todo isto, quero dicir, a que máis dano lle pode facer é a vostede mesma, quero dicir, que a esa xente que pense, porque nós non estamos dicindo que conseguira de forma ilícita o posto, é máis. En ningún momento temos en dúbida ningún dos 6, ahora estamos 5 porque hai unha concelleira que non pudo vir, pero ningún dos 6 temos ninguna dúbida da súa valía. A legalidade do proceso selectivo non a poñemos en dúbida. A capacidade e idoneidade de vostede tampouco. A forma de proceder do tribunal tampouco a poñemos en dúbida. O que sí consideramos é que unha vez que se cumpliu toda a legalidade, que o tribunal fixo o seu, que vostede os méritos, que quizáis, polo ben da imaxe dos que traballamos en política, pois que quizáis poido vostede renunciar, por non dar esa imaxe, claro, que non é moi halagüeña. Por outra parte, fala do tema de que lle doe moitísimo, repetiu xa por segunda vez, que lle doe moitísimo unha entrevista que o meu compañero era na radio. Bueno, pois foi unha equivocación. Son cousas que... Home, a ver, se vostede se equivoca na entrevista e non ten... Por favor. A ver, sigo no uso da palabra, creo, mentre non me retiro o alcalde. Se vostede tivo lapsus
de non acordarse de que traballaba neste Concello cando vai a entrevista, digo eu que o meu compañeiro que está pendiente nun montón de áreas, que decir, non atinou xusto na área que... Quer decir, foi un lapsus, non había maldade ninguna. E por outra parte, permítame vostede que lle fale da imaxe. O sea, que vostede se sentiu incómoda coa súa foto na que, se falaba de eso, que, por certo, non sei por que se sente incómodo, porque, ao fin e al cabo, se vostede ve que é moi ético, que máis dirá que aparezca no periódico? Que máis dá que aparece a súa foto con ese posto se a vostede lle parece ben? Que máis dá? Pero, de todas formas, aínda admitindo a súa incomodidade coa situación, como cree que vostede que se sentiu o meu compañeiro Andrés cando apareceu nun feito que se demostrou que era completamente de nulidade penal? Como cree que se sentiu cando masacraron todos os partidos e apareceu en prensa por algo que se veu que era completamente infundado? Como cree que se sentiu a súa familia? Que cree que disfrutou? Claro, quer decir... Que están facendo unha... Si ten a palabra vostede, porque así como lle chamo a atención aos demais, tamén lle chamo aos demais. Eu creo que... Pero non me mira a min, que non fale. Non, usted non, pero que ao final non estou escoitando o que di. A ver, todos aquí non somos tontas. Mira, o malo de Fene é que nos conhecemos todos. É que é moi difícil, igual que é moi difícil porque se vostede lle eu ver a foto, tampouco cree que sentimos un gran placer ao ver a nota de prensa que sacou o seu partido cun montón de mentiras. Non cree que disfrutamos dela. Chea de mentiras, chea de tonterías, eso sí que foi mal meter. Porque nos, ao fin e al cabo, detallamos algo obxectivo. Que vostede entrou nun obradoiro no que Fene coorganizador. E o Bloque, que hasta que eu sei o seu partido, polo menos no seu grupo municipal, non sei se está afiliado, non, nin me interesa, pero si está no seu grupo municipal, sacou unha nota chea de mentiras, de auténticas barbaridades, que non veñan a conto, que buscaban ferir, desprestixiar a todo o grupo municipal e a algúns dos meus compañeros en particular. Co cal, a ver, non se sinta tan incómoda cunha foto que, ao fin e al cabo, se di que non fixo nada mal, que máis lle dá? O tema é esa, digo, o meu compañero Andrés que tuvo que soportar toda esa presión mediática por algo que se arquivou e non quero decir, non había dúbida no arquivo do asunto. Esa, digo, na nota de prensa que, en fin, eso está para ver, eso se pode ver en internet, esa nota de prensa plagada de mentiras. E por último, mire, lle vou poñer no seu espello. Sabe o que está? Cree que eu se o faría, calquera dos meus compañeros o fixera? Bueno, de todas formas, eu creo que fala por vostede, non polos seus compañeros, pero bueno. En fin, eu lle dou a beneficio da dúbida porque efectivamente non a coñezo. Dalgúns dos compañeros permíteme que dubide que na situación esa non é que, mira, estarían facendo manifestacións pola rúa. Estarían facendo a vida imposible a todos os presentes, en particular o afectado. Pero, bueno, é outra historia. Pero, mire, xa que sacou o exemplo ese, non sei onde era o concelleiro, que máis dá? O concelleiro, esa que saqueu de internet, pero máis dá, un concelleiro, non? Concelleira, perfecto. Vale, sacou a praza. Vale, moi ben. Que lle parece a vostede? Non, por favor, respóndame a esa pregunta. Dime a valoración de eso. Eu non estou falando de unha situación de unha oposición que se presentou aí unha persoa ou unha oposición. No, a pregunta é directa. Que lle parece esa noticia na que un concelleiro do PP saca unha oposición no concello no que traballa? Primeiro, non me vou a opinar sobre unha noticia que todavía non teño contrastada, porque acabo de ver... Vostede me pregunta así de repente... Me deixa terminar de falar? Sí, está facendo unha pregunta, eu contesto. A mí me presentan un papel que lle diga se coñezo de alguén tal, evidentemente, busco e vexo a noticia. Ahora, eu non me podo entrar a valorar a noticia esa ata que a estudie, mire e me informe. O que está claro que estamos na comparecencia miña. Non estamos na comparecencia de todo o mundo. É moi fácil.
que información cree que pode tener calquera que vexa esa noticia? O mismo que vostede. Entón, por eso eu lle pido que valore esa noticia. Concelleiro do PP saca unha plaza nun... Non vou valorar porque non é o caso de que eu teña que estar valorando aquí noticias. Será cita, co cal será por algún efecto. Porque me pediches... Bueno, mire... Que pasa? Que o malo de ir por un camiño argumental é que un se pode topar cos súas contradicións. Que pasa? Que vostede agora se encontra na tesitura de decir, claro, o que realmente pensa, que supoño é que lle parece mal, que xa lle dixen antes, me parece mal, e os meus compañeros seguramente tamén lles parece moi mal. Pero, claro, que pasa? Que se topa coa súa argumentación, que dixo vostede, claro, que non me conoce, que se teño os medios, o mesmo co concelleiro de PP, que me parece a min fatal, pero seguindo a súa argumentación, se ten os méritos, por que demonios non vai acceder á plaza de funcionario? Claro, isto sae incómodo, verdad? Xa entramos nun sitio incómodo. Non, porque ser o PP, eso case o que están pensando. Eu incómoda non estou. Simplemente o que falou en Radio Fene sabe quen sou. É un membro da corporación. Sabe quen son. Eu esa persoa que sae na noticia non o sei. Eu non traballo no Concello, exerzo o meu dereito fundamental á representación política, teño dereito a traballar e o PP é o menos indicado de falar de ética. Xa está. Pisa. Sí. Bueno, alcalde, como teño dereito a última palabra, vou usala. Sí, por suposto. Vale. Non nos queda máis remedio que manter a nosa perplexidade. Insistimos, a legalidade non nos dúbida de que se cumple, que vostede, persoa idónea do posto, non temos ningunha dúbida de que o sea, non temos datos para cuestionar o semellante cousa, pero permítenos que a súa posicionamento, a súa parte ética non nos parece adecuada. O imaxe que se traslada á ciudadanía e, por lo tanto, merece a nosa reprobación. De todas formas, gustaríame rematar dicindo que me encanta que citara o seu dereito fundamental ao acceder a un posto de traballo. Efectivamente, hai un artículo na Constitución, que é o artículo 23, que no seu apartado 2 permite efectivamente o que vostede fixo, acceder a funciones, cargos públicos, é dicir, bueno, por extensión se soe decir tamén cousas deste tipo. E nos respetamos o exercicio dese dereito. Que lástima, que non vostede, que non estaba, pero os seus compañeiros non respetaran o apartado 1 dese mismo dereito, que ten que ver coa participación política, e como se nos negou, e non unha opinión, son 7 sentencias que nos deron a razón. Non sei se... Non se vota, é unha comparecencia. Mire, non sei se hai algún tipo de declaración, algunha intervención máis. Sí. Sí, bueno, non sei se queren únicamente por alusión. Nada, non... Por alusións quería falar. Por alusión... Sí, alusión sí que fixo vostede. Sí, pois, sí. Vostede fixo alusións a unha nota de prensa na que esta voceira foi a que falou. Quero que me diga onde está a mentira. Ningunha. Mire, vostedes, bueno, vamos a decir, presuntamente, hai unhas fotos que circulan saltándose os peches perimetrais por algunhas persoas do seu grupo. Circulan as fotos, nos as vimos, non las pasaron. Peche perimetral, non se podía salir de Fene. Pois non estaban en Fene. O señor Gumersindo Galego foi condenado por un delito penal por unha alcoholemia. ¿Sí? Entonces, perdón? Como di vostede, non o escoitei, Non? Vale, non, é que...
Por favor, vamos por... Sí, Entón, vamos por orden, por favor. Me pode... Estamos falando... Mire, estamos falando... Perdone un momentiño, por favor. Estamos falando dunha cousa en concreto... Perdón, por favor, Mar. Está no uso da palabra Sandra por alusións. Sí, pero... Mar, por favor. Está en uso da palabra Sandra. Polo tanto, entendo que non hai ningunha mentira nesta nota. Por favor, o digo non entremos. para que non diga que está plagada de mentiras. Non hai ningunha mentira. Ningunha mentira. Polo tanto, en este caso se equivocan e minten. Os que minten son vostedes, porque aquí mentira ningunha. Realidade. A compañeira foi contratada legalmente. Se falamos de ética, cuidado, Cuidado, Non sei se pasamos... Pero, a ver, por favor... A ver... Pero, que amenaza? Home, por Dios... Cuidado co que se fala, jolines. Non estou amenazando a ninguén. Son máis vostedes de amenazar e de cosas desas. A veces parecemos un poquinho... Eu non amenazo, eu estou falando dunha nota de prensa que vostedes din que se minte, que o BNG minte, e o BNG non, ningunha mentira, ningunha. E xa yo acabo de decir, hasta o señor Gumersinto dixo que sí. Así que mire, primeiro mire para él e despois di si é mentira. Creo que xa con isto, non sei se quere volver a rematar usted con outra cousa referida á comparecencia. Hasta os acusados a morte teñen dereito á última palabra. A ver, pois fale pronto, Angue. Bueno, a súa compañeira que non foi aludida lle deixou esplayarse, digo eu que eu como propoñente terei como mínimo o mismo dereito. Xa sei que non son do seu partido, pero vamos. Ben, vamos a ver. O canto aos peches perimetrais, eu non sei se as normas as len ou non as len. Sí, es que estou aludindo, vou aludirlle punto por punto a todo o que vos dixo vostede. Os peches perimetrais. Venga, eu descoñezo quen lle pasa as fotos, eu descoñezo. Pero bueno, se empezamos cos temas das fotos e de quen veu a quen, bueno, igual saen mal parados, nesa fila de bancara, porque, en fin, hai para todos os gustos. De todas formas, informo unha cousa. Mira, varios... que me gustaría que a persoa que me falou me atenda, unha cuestión xa un pouco hasta de cortesía. Vale. Mira, dos peches, repito, a seu grupo municipal, quizás non moi cerca de vostedes, xa nin vou ir por outras vías. Incluso no seu grupo municipal seguramente se saltaron o peche perimetral. Pero bueno, lle vou informar unha cousa, Vale, bueno. Lle vou informar unha cousa. Sabe que pasa? Que varios deste grupo municipal, por sorte ou por desgraza, a todos non gustarían ser funcionarios, esas cousas, eu que sei. Ben, somos autónomos. Os autónomos, por motivos profesionais, podemos sair do noso concello. Eu non fai falta, mire, lle informo, eu non vou falar polos meus compañeros. Eu, persoalmente, este mes non, pero o mes pasado, saín varias veces da miña provincia. Sí, con peche perimetral. Sí, perfectamente. Pero non fui a visitar a ningún familiar, amigo, nin fun de festa. En todos os motivos, tiña perfectamente justificado o motivo. Mais alá dos carnés ou certificados, non, tiña especificado o motivo. Co cal, repito, non se molesta a pedir fotos si salín da provincia. Mira, lle especifico hasta as provincias, provincia de Lugo e provincia de Pontevedra. E varios concellos da provincia de Coruña, sí, varias veces, non unha ni dúas, varias veces. Quero dicir, os peches perimetrais e facer fotos así, que poden publicalas se queren, pero, sí, xa o sei, pero claro que eu, insisto, dos meus compañeiros non podo falar que falen eles se queren, pero eu, persoalmente, salín varias veces do concello. Ben, punto primeiro. Punto... Por favor,
A ver, por favor, Punto un segundo. pouquiño de silencio e, Juanjo, que creo que xa todos entendimos o que queres decir. Si Bueno, podes pero por ser si acaso, rapidiño, si podes ser rápido, vale. A ver, é de formación profesional, explicarlo moi ben as cousas. Ben, segundo tema. A ver, é feo que saque vostede temas delictivos, máis que nada porque a ese xogo podemos xogar todos. Entón, non o facemos. Ese detalle que conta vostede, a persoa afectada pediu perro no seu momento. Non causou dano a ninguén. É unha cousa que incluso fai relativamente pouco que está no Código Penal. Durante décadas foi un tema administrativo. Que está no Código Penal? Ben, pero se fixo por tema dos jóvenes e tal, pero bueno, da igual. É un tema que non tivo ninguna consecuencia para ninguén, para terceiros, cousa que doutras... En fin, que non vamos a entrar por esa vía, porque se entramos por esa vía, sabe, igual... Claro, mellor. Ben, mellor. Logo, no cuestión da ética, vale, non sei que se refire de cuidado. Home, eu non sei, as persoas que fan as preguntas... Home, non sei, non vou enseñar morales, pero estaría ben que me atendera, que decir, máis que nada para saber se de verdade mentían ou non. Vostede, o seu grupo, chegou a poñer nesa nota de prensa, permite que califique de nauseabunda, chegou a poñer que o meu compañeiro dimitiu por eso, o cal é mentira. Vostedes levaban meses a ver argallando como demonios podían votarnos e aproveitaron esa circunstancia para montar unha moción de censura. En ningún momento o alcalde dimitiu ni nada por el estilo, ni ninguén o votou, ni nada por lo estilo. Non houbo nada de eso. Aproveitaron para convencer unha parte do PSOE que seguramente estaba con moitas ganas para facer unha moción de censura. Non houve nin dimisión, non houve nada. No, pero non a perdeu por eso. A perdeu porque había xa xente que estaba disposta a eso, ainda o marzo do seu partido e todo. Logo di que non se incumpliu a lei, pero se levo todo a miña intervención, que non sei canto é, porque estou sen reloxe móvil, que me quere sin batería, menos cuarto, a ver, Juana sempre me avisa. Entón, levo toda a miña intervención de decirlo que a lei non se incumpliu, que non foi ilegal. Senón iríamos, igual pisamos outras instancias. Entón, a ver, eu creo que, en fin, non ten defensa. Eu supoño que, por certo, non sei por que sacan esa nota de prensa, porque se a súa compañeira está moi orgullosa de todo o que fixo, a que demonios sale a nota? Es que non o entendo. Porque sacan a nota de prensa a prensa, digo, vostedes. Bueno, como nota de prensa, como última palabra tiene eu, mentira na nota de prensa. Nosa ninguna, como por certo quero mostrar. Pois creo que xa deu de sí bastante. Pasamos ao seguinte punto. 15, sí, é igual. Mocións urxentes non hai ninguna. Punto 16. Rogos e preguntas. Non sei se Partido Popular. Alcalde, eu consideraba que tiñan que empezar os concelleiros do goberno. Si quere facer algunha pregunta, despois Sí, que lle respondan xa... Sí, pero outro día fixeronse un montón delas, e tal como establece o ROM, Vale, a concelleira Ana Basoa... Prefiere usted que empece... Un inciso. Sin A problema. concelleira Ana Sí, Basoa... sin problema. Que as teñen anotadas, todas? Sí, seguro. E despois seguimos. Sí, pois veña, empezamos xa, se lles parece. Pero podo decir o que dixe a concelleira Ana Basoa, contestou a día seguinte por correo electrónico. Correcto. Pois entón, xa contestou, xa non contesta ahora. Estamos de acordo? Claro, se vostedes dan por contestada... Despois temos máis preguntas para usted. Vale. Veña, pois entón, se lles parece, empezamos con cousas que había. Vamos a ver. Pola miña parte, empezo eu así, xa. Empezamos desde aquí.
Bueno, en primeiro lugar, toda a documentación que teñen pedida por rexistro desde hai meses a teñen contestada. As últimas, teño por aí algunhas, están todas contestadas, ben se lles mandaron ou ben por correo electrónico, pero normalmente... Perdón, Tino, renuncio, empezo, porque son as 10 menos tel e xa empezo a preguntar. Sí, renuncio a outra parte. Renuncia a outra parte. A ver, hai un detalle, Rocío, perdóname. No, por favor. No, porque usted me deu a palabra, entonces renuncio a tal, porque me parece que isto xa é un chiste, son as 10 menos 10. Mire, lle vou a decir unha cousa. Eu fai 10 días pedí unha documentación por escrito e non se me deu, e non vou a preguntar por eso ahora mismo. Eu quero que se me conteste as preguntas. Perdón un momentiño, mire, vamos a ver. Si primeiro dixo que quere que lle respostamos, eu, a calquer cousa que pediron por escrito, polo menos a min, deben de tela ben nos correos electrónicos ou ben incluso en man. Estas preguntas son as do mes pasado, non pedimos ninguna por escrito, ninguna. No, pero non digo esas. Eu lle estou dicindo outro tipo de documentación que solicitan, que teño aquí, pero quero decir, creo que está toda o día. Non lles falta ningunha documentación. Falta a documentación do xulgado de paz que se pediu fai 10 días, falta que se nos conteste por escrito sobre as funcións que está realizando un traballador que ahora mesmo está de baixa e que estaba pero esas son as... Pero vamos a ver. A ver, ao mellor, perdóneme, ao mellor me estou explicando mal. Estou contestando eu, xa empecéi eu para contestar, vale? E o que lle digo é que o que nos presentaron por rexistro, a documentación que piden por rexistro, que habitualmente nos mandan para pedir documentación, está toda no seu poder, a que entra por rexistro. Me vai a contestar as preguntas? Bien, sí. Bueno, pois me vai a dicir usted cal, porque eu, das que pasaron a nós, documentación, solicitude da Xunta de Galicia sobre un requerimento do xulgado de paz, a pedín fai 10 días, solicitude... Pero, a ver, perdone un momento. Déxeme facer as preguntas. Xa me lembro, pero que isto, se non se lle contestou en pleno ese mismo día. No, pero se esta pedín a semana pasada. Como vai contestar usted en pleno? Mira, na anterior comisión non contestaron a ninguna pregunta. Déxeme facelas. Aí sí que non lle vou entrar, porque xa estou farto desta historia. Lle vamos a contestar todas as preguntas. Pero podo facer as preguntas, que son as de menos cuarto. Primeiro lle contestamos como me pide vostede, pero mire, o que non lle vou a consentir ao Partido Popular é que se negue a que lle contesten en comisión, como ocorreu en todas as comisións, e despois veña ao pleno dicir que na comisión non me contestan. Vale, eu na comisión non a nombrei, Eu no acaba de nombralo ahora. Artigo 6. Bueno, acaba de nombrala ahora, entonces, bueno, no pleno. Ahora mismo. Pois o retiro, no pleno, que o dio Rom. Vale, veña, pois mire, primeiro, preguntáronme o mes pasado das cousas que hai pendentes, preguntaban polo punto limpo. Lle dixen que contestaran no anterior pleno, pero, como poden ver, xa estamos hoxe outra vez aprobando este convenio de colaboración. Entón, xa ven a contestación do punto limpo. Sí. Isto preguntou no pleno. Bueno, vamos a ver. Isto preguntou no pleno porque está na acta do pleno e porque teño anotado. Entonces, vale. Entón, eso está o punto limpo, xa o traduxemos hoxe aquí. Polo tanto, esperemos que este sea definitiva e que podamos continuar coa tramitación para chegar á licitación. Me preguntaba tamén outro día, me preguntaban pola Cámara Agraria. Si fixera algunha xestión. Non, desde que estamos este último ano non se fixo ninguna xestión e tampouco se recibiu por parte da Xunta ningún tipo de documento. Por lo tanto, creo, se non me equivoco, que dende hai 4 ou 5 anos, polo menos ou algo máis, a Xunta non volveu a tocar ese tema desde que houbera aquela discrepancia nas valoracións. E nós tampouco fixemos nada. Tamén me comentaban, e comento eu porque estuve falando desto, sobre o centro de saúde, de que había que repoñer a carpa do centro de saúde, non? Bueno, estamos completamente de acordo, que queremos en vez de repoñer a carpa, a ver se se pode ampliar un pouco un tellado estable, porque xa digo, estou completamente de acordo con vostedes, pero isto se falou no Sergas, e no seu momento, pois, da Dirección Xeral do Sergas, nos comentaban que non están pola labor ou non lles gusta moito que se poñan carpas deste estilo diante dos centros de saúde, pois, bueno, para evitar, porque dan unha sensación de... Sí, pero bueno, nos comentaron así, entón vamos a intentar solucionalo ou a ver se podemos ampliar o tella sin repoñer ese tipo de carpas. Despois tamén, polo que me toca, a min solamente me preguntaba que asuntos se trataron na mesa de comercio local. Como eu a presido,
pois, xa é obvio cal é o asunto que se tratou a Mesa de Comercio Local para facer o outlet que se fai este fin de semana. Lóxicamente, non. É dicir, na Mesa de Comercio Local o que se plantexaron hasta 3 datas distintas durante o mes de marzo, incluso a última semana de marzo, porque dependía un pouco de como iba a evolucionar este tema, entón, da pandemia. Entón, visto que se abriron as restriccións a semana pasada, ou que nos abriron parte das restriccións que tiñamos, pois se decidiu que a data que estaba aprobada era, non quero equivocarme, 5, 6 e 7, venres, sábado e domingo, 5, 6 e 7, e iso foi o que se tratou na Mesa de Comercio Local. E do pleno anterior, para o alcalde, non había ninguna outra pregunta, polo menos no pleno anterior. Paso ya a palabra á concelleira de Persoal e de Seguridade. Eu falo das preguntas do pleno do mes pasado porque eu non tiña ningunha sin contestar. Eu teño todo contestado. Que? Quedan as do mes pasado, estou dicindo, pero eu de ningunha máis teño sin contestar. Eu ofrecín contestar na comisión, se me dixo que non, polo tanto, vou contestar aquí. Creo que son máis de 2, polo menos eu teño aquí anotadas máis. Pois, se me dies vostedes que son... máis, eu son as que teño. O mellor é que hai outras que entendo que non son da súa competencia, son... Son, por favor. Pois a pregunta que tiñamos foi o tema desa traballadora que se mandou para a casa, que estuvo máis dun mes e medio na súa casa por unha neglixencia deste goberno. Existe unha concelleira de servicios, existe un concelleira de personal, existe un encargado nomeado percibindo un salario que nos parece moi correcto que este nomeado. E como pode ser que unha señora a manden para a súa casa sen un finiquito. Como poido ser eso? Sen dicirlle, usted ten que vir a firmar un finiquito. E a señora, como se enteraron de que esa señora estaba na casa e seguía estando contratada, se lle inicia un expediente de devolución de ingresos. Eu entendo que a neglixencia absoluta por parte do goberno, absoluta, e me parece que está pagando unha señora que o único que fixo foi o que lle mandou o goberno municipal. Váyase para a casa que lle acabou o contrato, que nos parece de traga tamén. O sea, a xente, antes, cando firmas un contrato, terás que firmar un finiquito, haberá un control. É que digo eu, cada vez son vostedes máis, cada vez teñen encargados nomeados, e isto é un descontrol. A outra pregunta é en relación con unha resolución que víamos no anterior, unha resolución da alcaldía. Era un traballador que leva exercendo funcións de conserxe. Eu, cando entrei no Concello como concelleira da oposición, se non lembro mal, no ano 2007, xa exercía funcións de conserxe, con independencia do posto que ocupe na RPT, e nos atopamos un informe da concelleira de personal na que di que, como este señor está desde marzo de baixa, e ocupa un posto de peón do lixo e hai que cubrir o posto do peón do lixo, que se tire da lista. E o máis grave que nos parece que se lle dé a secretaria municipal doi fe de que isto é así. Home, nos parece moi grave. Moi grave. Isto é legal. Queremos preguntar se é legal. O sea, tirar dunha lista para cubrir a función dun señor que está de baixa que non ocupa a plaza de peón do lixo. Nos parece ser legal. E o segundo, quen estaba antes deste señor? Porque realmente habería alguén recollendo o lixo, que non era este, o conserxe non era. Ou nos últimos tempos, en marzo, esos días os puxeron ustedes a recoller o lixo ou nada, porque nos non damos crédito. Ningún. Nos gustaría que se nos dera algunha explicación. E, por certo, en relación con este tema, a semana pasada solicitamos por escrito que se nos den as funcións que viña realizando este señor. Non as da RPT, as que viña realizando. Son as preguntas que me costan para usted, pero se igual usted me di que ten máis das que fixe. Concelleira, por favor. Con relación á última pregunta sobre o peón que exercía de conserxe, nos cubrimos postos
vostede foi concelleira de personal, eu pensei que o sabía, nós cubrimos postos, o posto que está libre de peón do lixo, polo tanto, cubrimos o posto de peón de lixo. Ese señor estaba ocupando unha plaza de conserxe, que incluso poderíamos cubrir a de peón de lixo e a de conserxe. Ou non, a de conserxe non. Vostedes deixaron caducar as bolsas. Polo tanto, hai un posto que está libre, que é peón de lixo. Pois cubrimos o que necesitamos. Necesitamos peóns de lixo. Fíjate tú que tiñamos aí un. Non hai ningún papel que diga que ese señor estaba de conserxe en ningún momento. En ningún momento. Non hai ningún papel que acredite que ten unha comisión de servicios. Nós sí que o fixemos. Nós as peóns que lles ofrecimos ir de conserxes teñen a súa comisión feita. Teñen aí un papel. Ese señor non, polo tanto, cubrimos o posto de peón de lixo, simple e llanamente. Si se ilegalidades ou non sei, eu penso que non. De feito, a secretaria dixo que non. Porque é agora. Sigo. Bueno, creo que queda contestada. Se cubre un posto, está vacante, pois peón de lixo, pois é o que se necesita, pois peón de lixo. Despois, o tema desa traballadora, si é certo, houbo pois un erro humano que se pode cometer. Hai un erro onde hai unhas persoas que se van a ir de vacacións, outras persoas que cesan, porque as bolsas, pois, xa estábamos comezando a ter as bolsas novas, e en esa reunión, pois, se lle día, estades cesados, bueno, se fala desa maneira, rematades. Non, digo porque antes o concelleiro pedía, pois, o mismo, vale? Ben. Entonces, nada, bueno, pois, sí, foi un erro. Foi un erro. Esta persona tiña que sair de vacacións e se pensaba que era cesada. Pasa un tempo e desde o Departamento de Personal se dá conta que esta traballadora non está vindo ao seu posto de traballo, se pregunta e se dá conta do erro que se comete. Falado coa traballadora, ela recoñece tamén que ve os ingresos e que, bueno, pois que deixou no pasar. Evidentemente, ela non é culpable de nada, por suposto, reintegra os cartos e se piden disculpas e eu penso que non pasou nada máis. Un erro humano. Concelleiro de Facenda. Que asumimos este goberno, por suposto. Concelleiro de Facenda, non sei se ten algunha... Preguntaron varias cousas. Teñen unha obsesión co recheo do polígono, non así coas cousas que teñen nos caixós desde 16, 17, 18, 19, non se sabe os expedientes que están por aí apalancados, que van aparecendo, pero que teñen unha obsesión con un recheo que está iniciado o expediente. Preguntaron en concreto se se abriu un expediente de infracción urbanística nunha parcela, no polígono, o 11 do 20, o interesado presentou alegacións, como está o expediente? Esa foi a pregunta literal do pleno. En relación a este recheo realizado na parcela continua da nave de Guerreiro Somozas, iniciouse un expediente de reposición da legalidade, o que é o 2020 DI 00100018, pola realización dun recheo sen título habilitante por resolución da alcaldía de 21 do 10 do 2020. Presentáronse alegacións o 13 do 11 do 2020 no que tentaban xustificar o motivo da realización do recheo. Pasáronse as alegacións ao enxeñeiro municipal e, posteriormente, o 2 do 2 do 21, o 2 de febreiro, hai un mes, presentaron unha comunicación previa de obra
22U0260014, achegando o proxecto de execución por racheo parcial. Ese mesmo día que entrou por rexistro, se lle pasou ao enxeñeiro municipal e está pendente do seu informe. Preguntaron tamén por ordenanzas, orzamentos e ordenanzas en xeral, orzamentos e ordenanza de terrazas en particular. Esos tres asuntos, xa lles digo, están mans das técnicas municipais, da área económica, se están mirando e, en canto poidamos, traeremos estes asuntos ao pleno cos modificacións e a aprobación do orzamento oportuno que tanto lles preocupa. E eu non tiña máis preguntas. Cristina, non tiñas pendente? Justo? Tampouco. Tampouco. Nada. Peque tampouco. Mari Carmen? Non hai nada. Ana? Marta? Nada, non. Eu aquí teño 5 preguntas, que me corrixan se non é, son preguntas que, bueno, xa foron contestadas, pero como o Partido Popular dixo que non lle iban a costar como respondidas, pois vou a proceder. Preguntáronme en canto á recollida dos voluminosos, xestiónase cada mes mediante autorización de gasto e a realiza a empresa Vázquez Garzón. Tamén me preguntaron sobre a limpeza de praias, levouse a cabo durante 3 meses mediante subvención da Diputación e a realizou Ártabra Xestión Ambiental. Preguntaban tamén se había algún problema coa derratización. Non o hai. Consta dun contrato por 1 ano para derratizar en zonas tanto urbanas como rurais cada 3 meses. A realiza a empresa Arumia cun coste de 1.232 euros. Respecto ao vertido de Barallobre, na rúa Tras do Río, o primeiro informe do que temos coñecemento entrou o día 1/9/2020. Ese día deuse aviso a Viacua e ao día seguinte a Policía Local acudiu aí realizando un informe para localizar a orixe dese vertido. Localizouse que viña dun local próximo de hostelería e deuselle traslado a Augas de Galicia. Augas de Galicia foi ali, trasladouse a información e realizou a inspección. A última inspección que realizou Augas de Galicia traslada no seu informe que consideran que o vertido xa está solucionado. Por outra parte, tamén me preguntaban, respecto da limpeza e mantomento do río Cádabo. Decir que, por desgraza, e inevitablemente, sí que houve morte de certas troitas. Pero, aínda así, non obstante, non foi o número exaxerado que vostedes facían referencia. A proba está que Augas de Galicia arquiva a denuncia realizada polo seu compañeiro. A limpeza consensuouse co gardarríos e foi inspeccionada en todo momento, tal e como se resolve no expediente da denuncia realizada por vostedes, na que se arquivan todos o que vostedes alogaron. Eu creo que xa non teño ningunha máis. Mar, por favor. Vou empezar dicindo que na última comparecencia radiofónica dun membro da oposición minte. Minte encarecidamente. Minte cando di que non se contestaron a ninguna das preguntas, porque contestaronse todas nas comisións ao largo de como as foron preguntando. No obstante, hoxe quero facer mención e quero facer unha redacción de todas as preguntas que di o Partido Popular que ten pendientes. Primeiro, roubo de flores no cementerio. Procedeuse a incrementar a vixilancia no Concello, solamente se tuvo constancia desa queixa. No obstante, o personal do cementerio, en época de confinamento, procedeu á retirada de flores secas dos panteóns e evitar os cheiros e podredumbres das mesmas. Probablemente, esas flores que desapareceron foron por estas circunstancias. Non houbo máis reclamación ni máis queixas con respecto a eso. Substitución dunha papeleira na Isla do Quesito. Esa papeleira retirouse porque estaba rota, non puxemos outra, porque queda un pouco a desmá, realmente tampouco se utilizaba moito, só estaba chea de xeringuillas. Entón, o que fixemos foi falalo ca policía, para que fixera maior vigilancia e deixouse de utilizar.
Desbroce na Brea está realizado. Programa de rebacheo. Vostedes insisten moito nun programa de rebacheo, nosotros vámoslo facendo en consensuación co equipo do goberno, non programamos un rebacheo como tal. De feito, casi non temos que facer, porque, claro, como levamos un mantenimiento máis diario que como que levaban vostedes, pois non é necesario. Con respecto ao rebacheo do polígono de Vilar do Colo, previo a realizar a obra, fixerámoslo con Canarga, cousa que xa consta nunha desas múltiples comisións que tuvemos. Con respecto a Fontes do Camiño, decir que se trataba dun proxecto que vostedes mesmos solicitaron e que realmente chegounos fai ben poucos días o que sería a execución das acometidas da rede de fornecedores. Perdona un momentiño. Sí. Sí, tiene razón, pero é que resulta que cada vez non costaban as miñas preguntas porque as respondín na comisión, con o cual quero que hoxe queden todas contestadas, que vostede déixeme de contestar e déixeme contestar hoxe, porque vostede pregúntame todos os plenos as mismas. Eu contesto as nas comisións, si lee as actas, inicia a persoa que toma nota dicindo que se pasa a contestar as preguntas do pleno, pero non lle vale. O seu compañeiro vai á radio e di que non contesto. Entonces, para que quede constancia hoxe, vou nas contestar todas. Sinto moito. Sigo. Fontes no Camiño. A execución das acometidas á rede de auga, pediuse que se facilitara a localización e que se dotase dunha conexión. En Paseo de San Valentín fixéronse realización de obras de mantenimiento, salvo na parte da rampa, que estes trámites estánse tramitando con costas para proceder á canalización de augas pluviais que veñen do regueiro e a contención dos terreos paralelos ao paseo. Na fervenza do Velelle, a recuperación do camiño de Marraxón da Fermeza inclueuse no Paces. Ten 995 metros de longitude e 1 metro de largo. Entonces, descende por unha ladeira, ben o coñecen, hai un proxecto do 2007, e o que se pretende desde o Pazo é volver a facelo. Estáse traballando nelo, por eso non se fixo obras de mantenimento todavía. Realmente nós temos o uso desa fervenza, pero non é de titularidade municipal. Carrotonda de Santa Ana, para cando? Pois para cando la tienen aí. Como se respondeu no seu día, buscouse unha solución alternativa de execución á rotonda de Santa Ana, que se facilita a vida a veciñanza, como ben se pode comprometer. O aglomerado do final do camiño de Marraxón, por qué? Porque así o decideu este goberno. Este goberno decideu facer ese camiño, incluílo no Agader, que é unha subvención que vostedes tamén coñecen, e que saben que ten unha serie de requisitos e por eso escolleuse ese camiño. Aí teñen o porqué. Empezar as obras pendentes? Pois sí, empezámolas cando o procedimento administrativo se leva a cabo, canto o tempo o deixa, e cando a planificación do goberno, deste equipo de goberno, así o considera. Ampliación do comedor de Centeiras. Volvolle a repetir que no seu momento xa lle contei como estaba o do comedor, pero hoxe quero que quede constancia neste pleno de que estaba pendente no seu día de modificación de crédito, pero hoxe os rapaces gozan dese comedor. A xestión do vidrio, pois é mensual, como deixaron vostedes, e con Ecovidrio exactamente igual, daquela non sei por que tantas preguntas. Con respecto á documentación da adquisición do camión da basura, decirlle que o objeto do contrato foi un suministro dun camión recolector compactador de residuos sólidos urbanos para o Concello de Fene. Decirlle que o valor estimado do contrato era de 40.000 euros, que o presuposto base de licitación eran 48.400, que foi adxudicado por 39.500 euros. E teno todo vostede na páxina da contratación, que tamén yo dixen varias veces, pero esta mesma documentación xa lla entreguei en comisión. Camiño inglés abandonado, como vostedes o deixaron. Nos llevamos aquí un ano e resulta que estaban os camiños intransitables. A día de hoxe pódense circular por eles. Sí que é verdad, estaba abandonado, era unha desas poucas verdades que vostedes dixeron. No goberno, cando chegamos, actuamos no patrimonio. Sí, nese patrimonio. Non se vaya, que logo di na radio, pero que logo di na radio que non llas contesto. Pero logo non diga que non lle contesto, é que non lle interesa. Vale, perfecto. Pois daquela díganlle que non diga que non as conteste.
Por favor. Xa está. Mar, por favor. Faltaría máis, se non lle queridos deixe- espero, eu non teño presa. Espero por el para que quede constancia. Vale, perfecto. Desde que chegamos ao goberno, actuamos no patrimonio, que se atopa ao largo do camiño, desbrozando e potenciando tanto turística como promocionando o proxecto Fene Mar Vivo. A compra de mobiliarios para a súa colocación ao largo do trayecto. Rúa Gerardo Díaz, limpieza de registro, xa está feito. Legalización da antena de Alfa Charlie. Pois sí, isto é algo que me pésame moito, porque eu dinlle moita caña a vostedes e eu agora mesmo estou na mesma situación. Teño que reconocer así, pero tampouco me dá vergonza. Agora mesmo está tanto nos servicios xurídicos como técnicos. Espero que para o próximo pleno estar solucionado. Desafectación das escolas. Pois sí, era necesario realizar un informe, ese informe está ahora mesmo cos técnicos, xa veu aprobado. O que pasa é que hai que facer un informe, ese informe traelo ao pleno. Por outras circunstancias e outras permuras para os nosos veciños, tanto POS como diferentes subvencións que houve que solicitar, pois daquela tardamos un pouco máis, pero tamén o entenden e así o fixemos chegar aos veciños, porque tamén falamos con ele e atendemos o teléfono. Modificación do contrato de limpeza. Por daquela, cando era o COVID, pois resulta que había unha empresa que se chamaba IDMA que tiña un contrato e resulta que por tema de COVID saleu unha orde, unha destas múltiples que sacaron, que se podía modificar. Modificouse porque chegouse un acordo ca empresa para modificar o que eran os horarios e manter as persoas que tiñan adscritas. Barandilla do Caracas, pois sí, foi posta. Foi posta pola mesma empresa que a contrataron vostedes para poñer outro tramo. O que me sorprendeu bastante... Como? No, ten apagada. O que me sorprendeu bastante que desta vez foi un coste bastante menor. Nada máis, aí o deixo. Pois pode ser. Por favor, a ver, Andrés, por Dios. Marc, continúe. Andrés, a ver, volvemos ao... Voulle facer o... É que por unha parte... Vostede hoxe cánsase, porque estas preguntas xa ouiu vostede as contestacións. Pero estas respostas que vostede quere... Continúe, non lle entre só. Reposición das aceras da Patria Galega, realizado. Vaciar as papeleiras da parada de taxis de Perlío. Isto faleino ca súas compañeira Juana, sí, quedaron listas, non houve máis ese problema, ni se repeiteu. Ramas peligrosas no Instituto de Barallobre están reparadas e quitadas. Poda das Cerdeiras en Avenida Naturais está feito. Quen desbroza? Forestal Pazo e Uso 29. Quen limpa? Uso... No, esta xa ven de outro pleno, tena repetida un pouco máis adiante. Forestal de Pazos e Uso 29. Quen limpa? Uso 29. As zonas verdes, sí. E personal municipal interino na actualidade. Limpeza de playas, a fixo, como dixo a miña compañeira, harta para a gestión ambiental. Tratamiento del banco de los paseos de Amarentí, pois está por realizar, pero está valorado e contratado a día de hoy. Reposición de baldosas na avenida de Cooperación, está realizado. Cantas empresas están traballando en servicios? Sorpréndeme escoitar que antes só traballaba unha. Pois agora todos teñen igual de posibilidades. Non o dixen eu, Eu non o dixen. Dixo alguén do seu partido. Quantas empresas trabajan a día de hoy en servicios? A Electro, Autopeixas, Aglomerados do Serre, Artabra Gestión Medioambiental, Agropesca, IPSA, Área Servicios Narón, Área Vilar de Colo, Ascensores Aenor, Arumia, Autorreparaciones Santana, Barefar, Benito, Cabarcos, Camoga, CIE, Cofer, Cofersa, Comasa, Construcciones González y González, Corplama, Enor, Escala, Euromaster, Excavaciones Saavedra, Ferretería SAR, Forestal de Pazos, Francisco Gómez Icía, perdón, preguntáronme quen traballaba, aí o teñen, Héctor Paz, Hidrocarburos. Eso, non se preocupe, aí podelle pedir... Vamos a ver, eu lles pediría un pouquiño de respeto, porque os insultos, como acaba de haber un aquí, creo que a disculpa xa está tardando. Entón, deixen que acabe, lles pode interesar máis, xa está, toma da nota. Creo que
lles pode interesar máis ou menos. É que non pregunte Pero se que? non lle interesa. Vale, Hidrocarburos del Norte, Hijos J. Losada, Hut Spain, Uso 29, ISPA, Intemán, ITMA, Jardinería Arce, Javier García Beceiro, Jardincelas, José No Mantiñán, Quilfor, Lumea, Pinfer, Portomotor, Proife, Recinor, Rentoquil, Rico Cabañas, Rodrigo, Prieto, Juan Ignacio, Sergonsa Servicios, Servicios de Mantenimiento Calórica, Serviconstruye España, Sogama, Sugema, Supervisión y Control, Tecma, Técnica Norte, TQ Ingenieros, Trisquel, Técnica Norte, Movilidad, Eserovial, K3 Seguridad Industrial, Vázquez Garzón, Vestas Supplies, Vilardo Colo Automoción, Inicia. Próximas obras, pues se va a empezar la sustitución de carpinterías exteriores, remodelación de los baños del Ayuntamiento de Fene post-2020, ampliación de la red de saneamiento de aguas residuales en Aspicas, se está acabando, a día de hoy se está haciendo el aglomerado. Pavimentación y mejora de los servicios de la calle Alcalde Gerardo Díaz en el Camino del Infernillo y la calle Travesa. Reurbanización dos bloques segundo e quinto de San Valentín e refuerzo do firme da Avenida Cooperación xa está rematada. Información e señalización de espacios de interés paisajísticos está acabada. A colocación do ascensor está acabada. Rico Cabanas con unha limpeza e configuración de cunetas cerca del cementerio, ejecución de un marco en la zona del Cambón con un marco prefabricado del cual hay que hacer una legalización porque la oposición hizo una denuncia con respecto a una actuación que se hizo en el río, pero se olvida de otras que hizo, que como he observado el expediente no hay nada. ¿Qué pasa con la limpieza de las cunetas? Pues se decidió acometer algunas cunetas que se consideraron necesarias, que se necesitaban sus actuaciones, y en otras se hizo con personal municipal y otras con Rico Cabanas. ¿Cómo van a cubrir? Bueno, ningún adiós vostede, igual te queda su paseo por Fene, seguro que o ven. Expedientes de contratación del POS. Pues Antonio J. Manciñeiras hizo el proyecto de ampliación de redes de saneamiento para el Camino de Loureiro y Catalán, proyecto de obra de reurbanización de Rúa Antonio Montero, proyecto de obra de mejora de los servicios de pavimento del Camino de Hortel, proxecto de obra de dotación de servicios de abastecimiento municipal de A Calzada, Arriba, o Revolto, Copelo, Lagarteiras, na parroquia de Sillobre, e proxecto de dotación de servicios de abastecimiento municipal de Camiño Grande o Cotillón. ¿Por qué un contrato de un taller para la limpieza? No se contrató un taller, se contrató Ártabra Medioambiental por 6 meses. Si se desinfecta por motivos de COVID, ¿quién verte a la red de pluviales? Es una fregadora, con lo cual utiliza agua sin utilizar productos que son contaminantes. ¿Por qué se sustituyó la carpa del...? Sí, lo preguntaba usted. Que no son contaminantes, que son biodegradables. Desinfectan, pero no contaminan. ¿Por qué no se sustituyó la carpa del centro de salud? Contestó antes el señor alcalde. Añadir que realmente lo que se habló con los servicios de mantenimiento allí fue que iban a prolongar lo que sería un acceso fijo. ¿Qué se va a hacer con el Camino del Piñeiro? No sé, es el Camino del Piñeiro, es el Camino del Piñal. Pois vostedes o sabían, porque deixaron feito o proxecto. Deixaron feito vostedes o proxecto. O proxecto no cual nas 16 primeiras follas sigue estando exactamente igual. Con esas fochancas que vostedes deixaron, pero ahora que son o doble. Vostedes, no seu día, puxéronme este proxecto encima da mesa como un do primeiro cando cheguei aquí. E eu dixenlle que este proxecto estaba mal, porque vostedes invertían 20.000 euros en facer un riego asfáltico. Decideuse polo equipo de goberno cambiar ese proxecto e facer e resolver a problemática do Camiño do Piñal, porque é un camiño exactamente igual. E vostede, señor Gumersindo, a meu pai prometeullo diante do portal da súa casa. E hoxe non está aquí pola situación que está, porque é maior e non está aquí. Que senón, isto que lle estou dicindo eu, decíalle ao meu pai. Vale? Entonces, voulle contar o que se vai facer no Camiño do Piñal. Se vai facer un reforzo do pavimento e instalación de redes de saneamento no Camiño do Piñal. El presente proyecto tiene por objeto definir y valorar las obras necesarias para dotar la zona de un estudio de un sistema de vaciado de las aguas residuales.
tanto de las aguas fecales como de la escorrentía superficial de calidad, además de reformar el pavimento de la calzada en parte del Camiño del Piñal y parte del Camiño dos Limoeiros. Dado el servicio deficiente que presenta la red del drenaje, de la cual usted era conocedor, porque esta persona que está aquí le está hablando, se lo dijo, se propone dotar una red más completa que no se colapse ante los episodios intensos de pluviometría. Usted, con su compañera Andrés, estuvieron un día de lluvia comprobando que esto que estoy diciendo es verdad. Esto conlleva la ejecución de un colector en la parte marcada de la siguiente imagen, que cuando quieran y si quieren le podemos pasar el proyecto en PDF sin ningún tipo de problema para que lo pueda analizar. Además, a fin de dotar de saneamiento a una de las viviendas de la zona afectada, que non é a do meu pai, que a día de hoxe non consta de servicio, se ejecutará un colector de 250 en la margen izquierda del Camiño dos Limoeiros. Cabe destacar que la ejecución tanto de la red como del refuerzo del vial se completará con una acera CAZ para recoger el agua que vaya de escorrentía a la margen derecha del Camino del Piñal. El área objeto de este proyecto la conforma un punto de desagüe en un área de la parroquia de Barallobre. Es decir, que todo el agua que recoge el Camino del Piñal viene del cementerio, de la zona del cementerio. Señor alcalde, con todos los respetos. Voy a acabar de contestar todas las preguntas que usted me hizo para que eu creo que consten esta en este pregunta, pleno. que son eu a que formulou, a dou por contestada. Pode continuar, por favor. Pues espero que no se me vuelva a repetir esa misma pregunta ni se digan esas mentiras que se din na radio. En que zonas está previsto limpar as cunetas? Comentei e contesteille anteriormente. Estamos facendo algunha limpeza na zona rural, sobre todo Magalofes e Sillobre. Faltan por desbrozar varias zonas. E que orden se está seguindo? O orden, como comprenderá, decide o equipo de goberno. Estáse desbrozando cada unha das zonas. Decía outro día o señor Gumersindo que non se actuaba de todas maneiras en todas as parroquias por igual. Minte, novamente minte. De feito, cando vamos desbrozar, os veciños o primeiro que nos din é non recordo un camiño por aquí. Hai moito tempo que non se desbrozou por aquí. No obstante, vostede ten algunha queixa dos desbroces? Diga yo do Partido Popular que non sabe ni onde estaba o camiño. Que se hizo con la valla del Pipicán e del Corral? En principio non tiñamos moi claro que era un pipicán, porque poñía animales no. Entón pensamos que era para os nenos, pero os nenos tampouco tiñan nada que facer ali. Daquela decidimos quitala e vamos repoñela en outros parques. Por que se quitou el puente del río Cádavo? Pois estás a perfeccionar. Era un pouco inestable, pensamos que era mellor retiralo, a idea era boa, pero equivocámonos. El camino que se arreglou de Santa Ana entraba en el Pos? No. Fíxose unha reserva de crédito, aproveitouse que as máquinas estaban ali e saliu máis barato. Optimización de recursos. Fíxose con RC, previo, con unha valoración e con unha xustificación da necesidade. Vostede pasouno por alto porque non o viu. Proxecto das obras do Ponte de Sillobre. Repíteme a pregunta outra vez, xa ya contestei, pero si quere, repito yo outra vez. En que consiste a autorización de fomento para un parque canino? Pois eso, que se tramitou unha subvención a fomento para colocar un parque canino. Hai problemas en un alumbrado en Magalofes? Non hai. Bueno, quero que hoxe empecemos con un novo listado e que conste que estes contestáronse unha vez feitas no pleno, contestáronse sempre en comisión. E máis, algún día nesas comisións dinlle documentación ao equipo do PP que vai a esa comisión. Que o recollera un, que o tirara outro, dame igual. Pero non volvan a decir que non contesto as preguntas que se me fan. Conten outras mentiras, que xa as contan. Pero creo, ladrón, que son todos da súa condición. E volvo a dicir o mismo. Eu nunca vou falar mal de vostede. Nunca me vou meter con vostede na súa parte da vida personal. Voume xuzgalo polo que temos aquí políticamente, pero do resto non me importa. Pero vostede, para falar de min, primeiro, pense ben o que tiña que facer. Xa contestamos.
que quede constancia de que creo que as preguntas que había feitas xa están contestadas, polo tanto, faga as novas preguntas, por favor. Esta concelleira non vai a facer ninguna pregunta que xa fixo. Quería empezar con un rogo. Todas as preguntas que se fixeron, que se fan nos plenos, queren que se contesten estes plenos. Agradecemos contestacións da concelleira de Medio Ambiente. Señora, fan máis de 6 meses. Moitas xa supimos a súa contestación. Algúnas dou a contestación na comisión. Estamos falando anterior. O mismo para a concelleira de Servicios. Organización. Empezamos con un rogo. Primeiro, para todos os concelleiros, as preguntas se contestan no pleno. Usted non me fale dunha papeleira do mes de agosto. Contéstenos as preguntas que lle facemos. Se non neste pleno, que ten que ser neste pleno, será no seguinte, pero neste pleno. Despois, retome o seu principio, un rogo, señor alcalde. Entendemos que somos extensivos as súas intervencións, nos puntos da orden do día. Señora concelleira, céntrese no tema. Eu creo que hai que repartir igualdad, que usted é o morador. Un rogo ao señor alcalde tamén, que modere correctamente. Pero principal, conteste no pleno, non 6 meses despois, non un mes despois. Empezamos. Somos coñecedores de que existen determinadas solicitudes por parte de Cintieiras, do Centro Escolar Cintieiras, sobre reparacións ou sobre obras, e queremos saber que teñen pensado facer ao respecto. Incluso a última entraba esta semana, ou a semana pasada, por rexistro. Temos unha pregunta para a concelleira de Servicios Sociales. No seu momento se nos comunicou que existía un peche en servicios sociais polo tema do COVID, por un tema de salud. De eso sí que fomos coñecedores, pero tempo despois, pois en prensa, podemos ler unhas manifestacións das traballadoras nas que din que se produzou ese peche porque lle propuxeron á señora concelleira traballar en grupos burbulla. Queremos preguntar se isto é certo, as declaracións das traballadoras de servicios sociais, e por que non se lle fixo caso, non? Preguntamos unha pregunta para a concelleira de personal. Temos 2 plazas, estánse a sacar sin ser avaladas polos informes xurídicos deste Concello, oposicións da convocatoria de empleo do 18-19, incluso algunha do 17, é porque na plaza, non en cuestión cos arquitectos técnicos, se saca unha bolsa de interinidade. Se temos 2 plazas vacantes, por que non sacan vostedes esa oferta pública? Coa limpeza de cunetas, eu lle vou a facer en concreto, porque as queixas están aí, e nós as vamos a trasladar. Outra cosa que usted non as admita, mire, temos queixas da carretera, usted tamén por escrito, que vai dende a antiga nave de Persanas do Noroeste hasta o lugar do Bullo. Tamén na estrada de Laraxe, na Areosa. Tamén queremos preguntar se solucionaron as queixas da comunidade de propietarios Rúa Tras do Cábadavo 567 sobre filtracións que se produciron nos seus garaxes. Queríamos preguntarlle ao concelleiro de Cultura, vaya por diante, que non temos nada en contra do señor Kiko Cadaval, máis que unha profunda admiración como gran humorista que é. Pero queríamos preguntar por que se lle contratou este ano o testamento do Antroido, non se lle contratou a persona que sempre, ou non se contou, ou non quixo a persona que sempre o facía, o mellor é que tampouco o quixo, nos gustaría que se nos explicara, non? Nada, que se nos dera, vimos que existía ese convenio que nos adiantaba un día o señor alcalde fai 2 meses con Aguas de Galicia de colaborar para condicións de mellora de agua cos concellos de Ares e de Mugardos. Vimos unha serie por resolución da alcaldía que se firmara, pois nos gustaría que nos explicara un pouco en que sentido vai. Tamén vimos que entraba un informe de danos por rexistro referente aos danos ocasionados por desbordamento do río Cádabo. Nos gustaría que se nos explicara un pouco en que consistiron ese desbordamento. Si é certo que houbo, pero tampouco nada... Os que vimos eolados levamos vivindo máis de 40 anos, tampouco vimos nada excepcional, pero o mellor sí que se produciu. Vimos tamén que se adxudicou por un contrato menor o encargo a un enxeñeiro industrial que fixese un peritaxe do vehículo de atestados da Policía Local. Quería que se nos explicaran un pouco, porque ao principio a concelleira de Policía nos dera unhas explicacións de que o coche estaba mal, veu o temo do COVID, se devolveu, se prestou outro coche a policía, iban a facer un amaño, despois o amaño non era posible, nos iban a dar outro mellor. Bueno, que nos explique un pouco en que sentido estamos. Máxime, cando o día de hoxe vemos un vehículo de atestados aí, e pois nos dixo que iba a iniciar unha reclamación, que o coche non se iba a pedir. E vendo este contrato e o coche aí, entendemos que o mismo non sabemos, non? Entón, queríamos saber en que punto estamos. Despois vemos que existe un ofrecemento da Corta da Madeira
a unha empresa madeireira na pista que vai entre o cementerio municipal e o polígono de Vilar do Colo, como é posible que se estruture este tipo de intercambios? Isto é unha administración. Quen avala esos intercambios? Aquí ven un señor e vos di, nada, eu levo isto, a cambio modades. Home, eu hasta que entendo, eso que non é viable. Aquí estamos lo vendo continuamente. E o exemplo é este, máis claro. Como estruturaron ustedes estos que un señor vai a cortar a madeira e se quede con ela? Digo eu, é que non vaya por diante que entendemos que este señor non está facendo nada, porque é o beneplácito do Concello. Tamén queremos saber que pasou, e sabemos que existen diversas queixas, que se chamou incluso a Policía Local, porque os maderistas cortaron con señales propias a vía que vai á estrada, bueno, o camiño asfaltado que vai desde o polígono de Vilar do Colo hasta a Escola Os Casais. O tuveron pechado máis dun día inteiro, sen permitir o acceso aos pais e as nais que iban a buscar os seus nenos á escola. Queremos saber que xestións fixo o Concello frente a eles, se lle deu unha autorización para pechar ese camiño que estuvo pechado todo o día, e de non ser así, se iniciou algunha xestión. Antes lle preguntábamos por a Cámara Agraria, nos decía o señor alcalde que non fixera ninguna xestión durante a súa época de goberno, pero queremos preguntarlle que pasa co IBI. Esa reclamación de devolución, que existe aí. Tamén, o IBI, da Cámara Agraria. Existe unha solicitud de devolución por parte do titular. En canto ao alumeado público, queremos preguntar se fixo a maño do alumeado público en Tabrea, dende o número 30, ata Maniños. Tamén queremos rogar que se amañen o alumeado público de Conces, desde a parada de taxis hasta a Casa da Cultura, que leva moitos días estropeados, se chamou aquí en distintas ocasións, non pasou nadie a solucionalo. Tamén en frente do Mundial, está unha farola estropeada. Tamén queremos preguntar se xa solucionaron o punto de luz no camiño do Valadoiro, que levan reclamando os veciños durante bastante tempo. Queremos tamén preguntar se xa solucionaron o tema da recollida da basura en Limodre, no límite do Concello de Cabañas. Nos tiñamos anotado tamén que existen queixas, continúan as queixas polo posto de Vica e a Rinca, a última entraba o 11 de febreiro de 2021. Queríamos preguntar, queremos saber se son as mesmas queixas de sempre ou se son unhas distintas. Queremos preguntar que pensa o Goberno municipal sobre a inversión en estradas de Ares, Mugardos, Fene, que está a facer a Diputación da Coruña. Son as máis baixas de toda a provincia da Coruña, a inversión que están facendo na nosa zona, se ustedes están de acordo, porque ao fin e ao cabo os mesmos que gobernan aquí son os mesmos que gobernan na Diputación, e se non están de acordo, se llo fixeron chegar. Tamén en relación coa Diputación, e sendo moi coñecedores de que non é competencia municipal, pero sí que somos os que estamos aquí, temos que transmitirlle, creo que vai tempo suficiente desde o verán, que se amañou, en concreto, desde o mes de xullo, a estrada de Magalofe San Marcos. Está sin pintar, previo ás eleccións autonómicas. E a estrada da Armada leva sin pintar máis de 6 meses, por favor. Inicien as xestións coa Deputación da Coruña para que procedan ao seu pintado, porque está moi peligroso, e son moitos os veciños que o están a reclamar, que fan esa xestión. Despois, queríamos preguntar, que estamos recibindo as xuntas de goberno moi diligentemente, vemos as resolucións da alcaldía e temos unha certa preocupación polo tema da facturación. Non existe ninguna relación de facturas aprobadas de principio de ano a día de hoxe, que estamos en marzo, non existe ninguna, e queríamos preguntar que pasa con eso. En relación co PEL, no mes de febreiro, na comisión, se nos daba traslado de que víamos outro día tamén nos comunicados que saca o Concello, que xa estaban todas aprobadas. Queremos saber cando se lle vai a pagar os solicitantes, os que teñen as axudas concedidos. Tamén se nos daba conta nesta comisión, como na anterior, que se iban a incrementar para asumir aqueles solicitantes que quedasen fora.
queríamos preguntar se vamos a esperar a presentación do Pleno ou se se vai a facer unha modificación de crédito ou se ustedes prevén outra maneira para chegar a esa xente que se quedou fora. Queríalle facer un pequeno apunto, señor concelleiro de urbanismo, neste caso, que cando nos preguntamos polas ordenanzas de terrazas para adaptalas a norma a realidade, non preguntábamos porque vostede nos contestou que estaba, sí que lle preguntamos por outras ordenanzas, pero en concreto con esta usted nos contestou que estaban a traballar as técnicas da área económica. Non, nos lle preguntamos desde o punto de vista urbanístico. Aquí existe unha ordenanza urbanística dende o ano 13-14, cando estábamos gobernando, e queríamos lle preguntar se ten pensado, xa lle preguntamos noutra ocasión, e volvemos a preguntar, refacer esa ordenanza de terrazas pois para adaptala á situación que temos a día de hoxe, que o mellor non é a máis axeitada, é a que hai, pero o mellor hai que cambiala. Tamén queríamos preguntar por que existe unha adxudicación de un contrato ou un nomeamento dun abogado para tratar un tema da Rúa dos Muiños. Queríamos preguntarlle isto porque non sabemos se polo tema dun parque, dunha reclamación que existe dun señor que di que un parque se fixo na súa propiedade ou se polo tema dun edificio que está negado. Non sabemos se por unha cousa ou por outra ou por outra distinta. Pois o queremos preguntarlle. Tamén queríamos preguntar por que se retirou o Parque Biosaludable de Maniños da zona do Porto. E queríamos tamén, co tema de facer un último rogo, que por favor se nos contesten as preguntas, reiterar ese rogo, que se nos contesten as preguntas neste pleno, no seguinte xa non ten funcionalidade ninguna, non existe ningún impedimento para que non se nos conteste. Tamén, en relación coas terrazas, insistir que se manteña un criterio unánime sempre dentro da legalidade, evidentemente, sin entorpecer os viandantes, nin producir ningún peligro, que, por favor, se den unhas instruccións claras para que os axentes encargados de vixilar e do cumplimento do ordenamento urbanístico, de cumplimento das normas, pois que señan máis igualitarios para todos. Despois, o último rogo, que por favor repoñan a bandeira de España do Xulgado de Paz, que xa leva moito tempo retirada. Para contestar hoxe? Ou deixan para o seguinte pleno? Como vexan. Tiren. Sí, adiante. Co tema das limpezas de cunetas tomei nota. Co tema da luz que está frente do Mundial hai un problema porque hubo aí un accidente, non hai ese modelo, está pendiente de quitarse da parte última para repoñer esa e poder arreglar a fase que falla. Con respecto da luz de Valadoiro está feito. Co tema de recollida de Limodre, outro día a túa compañeira Tamara mandou un mensaxe e o día seguinte estaba recollido. Con tema do pintado da Diputación, falei hoxe co técnico Eduardo, porque o encargado está malo e non teñen outro no seu sitio, entón é un pouco difícil coordinar o tema deste lado. Con relación dos biosaludables de Maniños, se queres, mando as fotos. Quitamos eses porque o equipo de goberno pensou que era o que tiñamos que facer por seguridade e quitamos tamén os de San Valentín por se os botades en falta. Con respecto ás inundacións, este ano funcionou bastante ben a limpeza, que foi criticada por o Partido Popular, pero as incidencias que houve foron mínimas. Con respecto a esa entrada de auga que hai no tema da rúa de Tralocada, aí hai un problema con as bombas que entran en funcionamento, que de repente colapsan e que de repente cola auga para outro lado. Entón, está mirado, pero non está tratado, porque aí hai unhas bombas que cando chegan a un tope botan a auga, filtra por debaixo da calle e vai a outro lado, pero é un edificio que está sin acabar con outro edificio tal, aí hai un pouco de dúas comunidades. E por outro lado, esta concelleira ten falado coas dúas comunidades. Con respecto ás limpeza de cunetas que vostede decía, hai unha da que sí tiña conocemento, outras diríanlle a vostede, eu agradezco que ya dito aquí, porque así teñen en conta, pero as de Laraxe tal non tiñamos conocemento, polo menos por registro non entrou. Non me queda ninguna máis. Unha nota das luces de Cádabo, verdad? De Conces.
Non sei se... Así que tocará esta semana. A ver. Vale, sí. Ana, por favor. Vale. Pois nada, moi breve, simplemente decir que se van a facer unhas novas bases de convocatoria de axudas, non será preciso volver a presentar a documentación. A tramitación vaise facer toda a xunta, bueno, pois o momento de pagar pois xa non dependerá de nós. Non obstante, está publicado na web municipal. Perdón. Non obstante, está publicada na web municipal a concesión de axudas e o plazo para xustificalas será hasta o 31 de marzo. Simplemente decir que, bueno, antes comentabas que o Concello que dirá 33.000 euros, non foi así, foron 46.191,43. Bueno, pois creo que con isto xa está tamén contestado, non? Mari Carmen, sí. Sí, de todas formas me gustaría que me repetira a pregunta, si pode ser. Sí, a pregunta é a seguinte. Se é certo que as traballadoras sociais lle solicitaron a usted, tal e como ven na prensa, que querían traballar, que esa situación de COVID que afectou a todo o servicio, que fixo que estuvo sin funcionar, foi porque, se é certo que elas lle pediron traballar con grupos burbulla, e usted non aceptou. Por que non aceptou? Cal foi as súas consideracións técnicas ou políticas para non aceptar a proposta das traballadoras sociais? Bueno, primeiramente, non é certo que o departamento estivera sin funcionar ese período que estivemos de cuarentena. Eso non é certo, non sei quen lle dixo a vostede, pero non é certo, porque a xente que deu negativo estiveron todas teletraballando. Polo tanto, o departamento non quedou sin funcionar. Eso primeiro. En segundo lugar, que lle pedín que me repetira a pregunta porque creo que antes lle entendín que dixo que a nota de prensa era das traballadoras. Entón, a mí me gustaría saber... Sí, nunha nota de prensa que salían as traballadoras. A nota de prensa que saiu das traballadoras sociales. Por eso Pois lle pedín que me repetira... Se dixen eso, yo retiro. Pero recollen as manifestacións das traballadoras sociales de FENE. Eso sí que é verdad, non? Pero eso onde o pon? Eu leí unha nota de prensa e en ningún momento leí que viñera das traballadoras sociales. Por eso lle pedín que me repetira a pregunta. Donde pon nesa nota de prensa que son manifestacións das traballadoras sociais do Departamento de Servicios Sociais? Donde o pon? Porque eu non leín eso que vostede di, vale? En todo caso, no momento en que se iniciou a pandemia, e mentras se tomaban as medidas pertinentes para poder resolver o tema da prevención, si se estivo en teletraballo. Cando as medidas estiveron todas instaladas, e isto e vostedes, a súa compañera as conoce perfectamente porque tamén estivo ali, despachos individuais, ventilación particular en cada despacho, amén das ventanas que hai nos pasillos, mamparas, mascarillas, non sei como se chaman estas outras pantallas, luvas no seu momento, desinfección pola mañá, mediodía e á noite. Pois nese momento, ademais, estábamos constatando que o departamento non estaba funcionando a pleno rendimento. Estamos falando de servicios sociais, atención prioritaria a usuarios e usuarias que necesitaban, que se atopaban nunha situación complicada e, polo tanto, se decidiu, desde o propio departamento, que, unha vez tidas todas as medidas de seguridade, a atención de servicios sociais, pois igual que o de obras e servicios, igual que a policía e igual que algún departamento especial, tiña que ser precisamente presencial. Vale? Bueno, a partir de aí se empezou a traballar con normalidade e non volveu a haber ningún problema máis. Por eso, non entendo por que me di vostede, porque me fai a pregunta como me fai. E lle repito, en ningún momento estuvo o departamento desatendido nese período de cuarentena. Se estuvo teletraballando e se estuvo atendendo a xente telefónicamente en todo momento. Unha pregunta que fixeche con respecto ao cole de Centieiras. Vale, o cole de Centieiras tuvemos unha reunión coa directora. Hai cousas que están no listado que por parte tanto de servicios como de educación se está traballando conxuntamente
en atender as súas solicitudes, pero Iria considerou o traer para metelo por rexistro para que constase tanto no Concello como na Xunta as obras que eran inversións para que as fixera o que sería a Xunta e as outras para que se cometeran desde educación, desde a supervisión ou colaboración con servicios. Esta nota sale porque hubo ali un tema de unha fuga de auga, había un atasco nunha baixante dunha obra que se fixo cando vostedes estaban e que conectaron o que sería augas pluviais, sí, con a baixantes. Entón, ali, a abrir, pois mezclouse e saleu ali un desastre total. Entón, bueno, neso estáse. Entón, para que conste que realmente de aquí hai cousas que dase conocimiento, pero tens unha reunión con eles desde os dous departamentos para falar e ver que realmente eso, hai cousas que son de inversión e que van á Xunta e outras cousas que se acometerán desde aquí. Non sei, quen justo, por favor. Bueno, en relación á contratación de Kiko Cadaval, o testamento fixo a mesma persona de sempre, daqui de Fene. Consideramos que lelo nas redes sociais non era o mesmo que facelo aquí no palco despois de facer a presentación, e entre os monologuistas que cancelamos consideramos que o máis significativo era Kiko Cadaval e por eso se contrataba a él, nada máis. Polo? Sí, ben. Pregunta, por denuncia de desbordamento do río Cádabo. Eu tamén me preguntei a mesma cousa. Se tramitou, se deu o traslado ao Departamento de Urbanismo e informarán da cousa. Pero, por resumilo, un peche na zona de policía que se estropea, pero que está na zona de policía. Non hai máis. En todo caso, o Departamento informará o que teña que informar ese respecto. Ora, o tema das facturas que dixeron non lle entendín ben, quería que me repetira a pregunta e, en todo caso, lle contesto no próximo pleno. E despois, a ordenanza de terrazas, si lle entendín, hai unha revisión de fondo, de forma, do contido urbanístico da ordenanza, que iso se fará durante este ano, lóxicamente, e outra cuestión é a extensión, bonificación, que falamos, que se fixo ano pasado e que a intención é que se repita este. En relación ao abogado da Rúa dos Muiños, de que é? Pois aí hai un edificio que está baleiro, que non ten propietario definido neste momento, hai un administrador concursal, creo que se chama, pero non hai ninguén que se faga cargo do bombeo dese soto que está asulagando o edificio colindante que si está habitado con garaxes ocupados, etc. Para poder entrar nese soto, aparte isto debían saber vostedes que xa ven da súa época, era deses expedientes que tiña pouco traballo detrás. Pois hai que ter a nomear a abogado para que leve o caso ao xulgado para pedir autorización xudicial para poder entrar nunha propiedade desafortunadamente privada e abandonada. Entón, é para iso. E despois, no tema da madeira, que decía que como se fan o tema de ofrecerlle a un maderista, cortar, pois mira, expliqueillo, aparte paseille toda a información de unha operación moi semellante en Limodre, que consta en franxas de terreo con un valor ínfimo de madeira que existen, madeira, ademais, neste caso, igual que en Limodre, na beira dunha estrada, donde a 10 metros non pode haber ni pinos, ni eucaliptos, ni acacias, tal como indica a norma, donde hai pinos e eucaliptos de escasísimo valor, donde, pedindo presuposto de unha roza, unha limpeza desa zona, costa cartos, donde se pide un informe técnico de valoración se aquela madeira vale algo, de canto vale e canto vale en relación á limpeza da propia parcela, coincide que hai un maderista que está cortando toda a zona paralela á mesma
E o que se fai é ofrecerlle a ese maderista, visto que a nós cortalo nos costa cartos, vale? Limpar aquilo nos costa cartos, está nunha franxa na que non pode haber pinos e eucaliptos, facemos cumplir a norma e o único que lle pedimos ao maderista é que respete as árbores frondosas que quedan nesa zona. Perdón, pero ni siquiera municipales as parcelas? Totalmente municipales. Son municipales? Claro. Son 19.000 metros cuadrados. O problema é que teñen 9 metros de ancho, de media, hasta o depósito de auga. Despois no depósito de auga hai unha serie de pinos que se caen habitualmente cando hai temporal na estrada, incluso ponen de risco o propio depósito, e despois na baixada hacia o polígono é un pouquiño máis ancho e ten piñeiros de escasísimo valor que costan máis costan máis limpalos do que vale. Entonces se fai esa xestión. Sí, poden ler as bases de execución do orzamento que aprobaron vostedes. O indica así, además, É dicir, o seu orzamento. Perdón, Sandra. Con respecto ao tema das plazas de arquitecto técnico, pois a necesidade de incorporación inmediata foi unha decisión tomada co concelleiro e co alcalde. Vimos a necesidade de facelo desta maneira. Contrato menor, si, bueno, a ver, o tema do coche da policía, recibimos unha chamada do concesionario dicíndonos que o coche estaba amañado, despois de ter toda a historia que vostede xa sabe, que contei en pleno e en comisión, desde o marzo do ano pasado, nos dan unha chamada, nos din que o coche está para entregar, nos sorprendemos porque facía pouco tempo decían que non valía para amañar, bueno, pois se contrata un perito para que nos diga como está ese coche, se realmente está ben ou se pode, tuvo esos cambios que nos aseguraba o concesionario e aparte porque pedíamos unha indemnización que seguimos pedindo polo tempo que estuvemos sin furgón policial. O perito, pois si, di que as pezas están todas cambiadas, que o coche está en perfectas condicións, recollemos o coche, devolvemos o que nos deixaron e xa temos o furgón funcionando. Vamos a seguir pedindo a indemnización polo tempo que estuvemos sin el. E non correu, a garantía sigue este ano, non contou para nada. Vica e a Rinca non houve ningún problema en Vica e a Rinca. Houbera aí atrás 3 persoas que chamaron que foron atendidas ao momento porque había, bueno, pois o tema dos máis peques, os de 3 de infantil, incluso de un 3 para a escola infantil, de 3 a 6, bueno, pois que esos peques que non poden baixar sós e que necesitan que alguén os acompañe. Falando coa policía, falando con estas persoas, chegamos a un acordo, a partir das 9 da mañá poden aparcar ese ratito para poder deixar as crianzas na escola e non houve ningún problema. Isto que vostede fala é dun problema, bueno, dunha actitude de algunha xente que non lle gustaba a esa persona, pero non hai problemas con Vica e a Rinca. No, pero sí, polas queixas para algunha xente. Bueno, eu moi breve, me preguntaban sobre o convenio de augas con Augas de Galicia e con Ares e Mugardos. Xa se explicou no seu momento, creo que xa lle di un anticipo, de todas formas, se queren tamén lles podo, creo que con o convenio poden verlo na resolución. Aquí do que se trata é que, debido aos problemas que hai con Ferrol, co tema da auga, das forcadas, e como están as tuberías na ponte das Pías, entre Mugardos, Ares e Fene, bueno, en varias reunións que tuvemos os alcaldes, decidimos ver ou explorar outras posibilidades de suministro. Entre as posibilidades de suministro que falábamos para os nosos concellos directamente era tomar auga directamente do Eume, do sitio que estimen convinte, lóxicamente, o estudio que faga Augas de Galicia, para coller a auga desde aí e por gravidade traela para os 3 concellos, o que nos simplificaría moitísimo, primeiro, aforrar cartos de consumo eléctrico moitísimo e, por outro lado, bueno, pois podríamos xa ter solucionado o problema da auga en todas as parroquias do noso concello, sempre por gravidade, non? Iso é o que se tratou en Augas de Galicia fai uns meses.
Bueno, pareceulles ben a idea de facer un convenio para facer un estudio de viabilidade. Ese estudio de viabilidade, nosotros queríamos que fixera Augas de Galicia, nos dixo que tiñamos que participar os concellos, así o aceptamos, e iso que está ahora mismo o convenio que se aprobou, que se mandou para Augas de Galicia, me imagino que en breve nos comentarán, farán o estudio, e a ver se é viable poder traer auga dali. Se é viable traer auga dali, pois habrá que seguir con eses trámites, porque aí xa implicaría moitas máis cousas. Implicaría a xestión da auga que hai que facer. Bueno, pois sabemos cal é a situación de Fene que con Viacua, tamén sabemos que Mugar dos Seares tampouco teñen contrato, co cal podríamos optar e poder facer entre os tres. Bueno, pois o que despois nos recomende tamén Augas de Galicia, que entraría a asesorarnos, pero bueno, vamos a ver primeiro que se faga o estudio de viabilidade, lóxicamente, e a partir de aí pois iremos falando. E o que se fixo foi asinar ese convenio, lóxicamente. Por outro lado, o do IBI, a Cámara Agraria, bueno, pois a verdade non me consta a reclamación do IBI, non o vin, non mo pasaron, o mirarei estes días e lles darei contestación. E despois tamén a mí me preguntaba sobre a inversión en Ares, Mugardos e Fene, que son das máis baixas da comarca, non? E decían que, pois sí, non sei como son as dos demais, a verdade é que non mirei como son as dos demais. Me preocupei de mirar a nosa e xa trasladamos a queixa correspondiente á Diputación. Intentaremos xestionar que isto se solucione de algún xeito, lóxicamente. Pero, efectivamente, a inversión en Fene será moi mala. Non, xa lle digo que vimos que era, non sei se é a última, pero mal. Entón, xa se trasladou a queixa á Diputación. E creo que non quedaba nada máis. Se non queda nada máis, están por contestadas tamén as preguntas, creo. Bueno, damos por finalizado o pleno. Vale, 3:12, moi ben. Hasta el lunes, non venga máis que se estoy por carra carallo. De verdade, Sempre poño no presencial despois do pleno. Sempre pongo no presencial despois do pleno. Claro, joder. De que mañán... Es que yo no tengo que coger el teléfono. ¿Qué iba a comentar? Pero nada, ya mañana... Pues levar os teléfonos de mañán. Joder, porque a estas horas... Pensaba venir. Bueno, pero...